Bo día a todos. Comenzamos o pleno ordinario do 26 de xuño de 2018 cos seguintes puntos no orden do día. Primeiro punto. Primeiro, a aprobación se procede da acta da sesión ordinaria do pasado 29 de maio de 2018. Señor secretario, en relación coa acta, eu quería poñer aquí unha serie de circunstancias que, desde logo, non se adaptan ao que se debatiu e se fixo aquí. Concretamente, no relativo na página 19, dícese que neste momento pida a palabra por alusións o diputado non adscrito do Manuel Martínez e despois dice o señor presidente chama a orden o señor Martínez unha vez, o señor presidente chama a orden por segunda vez e o señor presidente chama a orden por terceira vez. Isto non é certo. E como estamos nun espazo pexo libre de manipulación, eu creo que ten que corregir a acta, ou se quere poño o vídeo, donde dice que usted me quita a palabra. E que diferencia hai entre que me quita a palabra e me chame a orden? Pois, basicamente, co artículo, non ten por que sabelo tampouco, co artículo 115 dice que o presidente dirixirá o debate, podendo chamar a cuestión cando os oradores se desvíen notoriamente por digresións extrañas ou volvan sobre o tratado ou resolto, cousa que non ocorría aquí, porque eu referíame a unha alusión clara, como se pode ver na grabación do señor Sotela, e o presidente retirará a palabra ao que por terceira vez o chamase a cuestión. Non hai problema. Usted dixo que me retiraba a palabra, pero, repito, non me chamou a orden. Que diferencia hai? Se algún membro da corporación fose chamado 3 veces á orde, o presidente poderá retirarlle o uso da palabra e concederlle de novo para que se xustifique ou disculpe, cosa que, por certo, non fixo. As 3 chamadas á orde na mesma sesión, coa advertencia da segunda das consecuencias dunha terceira chamada, cousa que non fixo, o presidente poderá ordenarlle que abandone o local no que se estea a celebrar a sesión, adoptando as medidas que considere oportunas para facer a efectiva expulsión, que xa o fixo. Que diferencia hai entre o quitar a palabra? Cando se vulnere o regulamento e se profura, no caso de chamada a orden, se profiran palabras agresivas ou desconsideradas ou se pronuncien frases atentatorias ao prestixio dos organismos provinciales, cousa que aquí non ocorreu. Ca retirada da palabra, usted non me podría haber expulsado. Pero, repito, non ten por que conocer o regulamento e non o sabe. Entón, eu que pido é que se retire esta chamada a orden e que se cambien por retirada da palabra. As veces que usted queira, hasta pode poñer máis. Pero esta acta, nesta páxina, non se axusta á cuestión. Despois tamén, nese mesmo pleno, hubo outra serie de actuacións que, de acordo con este regulamento, sí que terían que chamarse a orden porque se lle falta o respeto, son palabras agresivas, como decirle a algún grupo que se saquea, que eu creo que sí que é un insulto, e, obviamente, como non disa palabra, non a dixo Manolo Martínez, pois, obviamente, ni se lle chamou atención ni dixo nada. Eu pido que corrixan isto, se corrixen isto, eu votarei a favor da acta, e se non, terei que votar en contra. Nada máis e moitas gracias. Ben, queda recollida a súa proposta. Pasamos á votación da acta. Non sei, habrá que revisar o que estaba ali, ver o vídeo. É que antes de manifestar o noso voto, sí que nos gustaría, e bos días a todos, que quedase claro que é o que vamos a votar. A acta tal como está ou engadindo a matización que dixo o deputado non adscrito. Revisarás a acta e se tomará a decisión que sea, que eu creo que está grabado e que non hai problema ningún en recoller todo o que este na acta. O sea, que... Vamos a ver, vais a revisar a acta e verase a conclusión. Pues, entonces sería mellor deixala sobrar. Será mellor deixala sobre a mesa hasta o próximo pleno. Supoño que nos outros puntos poderase aprobar a acta e se revisar.
Que? Cierra ali. Digo que vamos a revisar a acta e ese punto pois pódese revisar, non? Pódese revisar solamente un punto? O tratamento é como unha emenda acta, e se o Pleno considera que se produce ese efeito, incorpórase e cambiase eso, como o Pleno o considere, non hai problema, o sea, pero o que ten que votar o Pleno, claro. Votar a acta con a primeira emenda que se ha proposto. Joder, pero habrá que revisarla, non? Joder. Temos que votar a emenda que fai Manolo a acta. Manolo non emenda nada. Manolo dice que na grabación tanto da televisión, da TIC, como no que gravaron aquí, dice eso, que a mí que se me retira a palabra. O sea, non se me dice que se me chama a orden. Por eso, o presidente retirará a palabra o que por terceira vez chamas a cuestión, sin nada máis. Non me podría expulsar. Que a chamada a orden sí que me pode expulsar. Pero eu teño aquí a grabación, son 2 minutos. Claro? Bueno, sería... Este é un espacio libre de manipulación, don Lino. Traen ustedes aquí. Claro. É a primeira vez que teño que facer en moitos anos aquí e fora alusións a acta que non se adaptan á realidade. Se non estuvera grabado, pois probablemente ni me enteraría. Entende? Pero... é a realidade, así, se lles interesa ben, a parte que o avisei antes, pero bueno, parece ser que estamos sempre esperando nada máis. Incorporas a súa proposta e votamos a atacar a proposta de Manuel Martínez. Sí, que se revise e que se incorpore. Votamos a acta incorporando a proposta do deputado non adscrito. Votos a favor? Unanimidade. Segundo punto. Segundo, proposta relativa á solicitude de cesión de titularidade a favor do Concello de Barreiros dun tramo da estrada provincial LUP 0608. Non sei se hai unanimidade ou queren debate. Non precisamos debate e votamos a favor. Pola nosa banda vamos votar a favor tamén. Quería facer unha pregunta ou aclaración a respecto desta estrada. Tuve vendo a documentación, esta estrada, como a tantas outras que se ceden neses tramos, non leva aparellado ningún arranxo, non? De asfaltado ni nada deso. Entendo. Non leva, non? Digo isto porque no pleno celebrado no 7 de xuño no Concello de Barreiros, onde son concelleiro, por parte do Grupo Municipal do BNG, formulouse unha proposta ao alcalde do Concello de Barreiros para que se dirixira á Diputación, para que, aproveitando que a Diputación estaba asfaltando, e moi ben, por certo, a estrada Trabada-Barreiros, ese tramo de 860 metros que se podía aproveitar e asfaltalo e entregarlo asfaltado ao Concello de Barreiros. Supoñería moi pouquiño coste, que se hai que facer outro proxecto, porque senón nos votamos en 40.000 euros, pero estando ali as máquinas, pois se podía aproveitar esa situación. Non sei se por parte do Concello de Barreiros
lle fixeron esa solicitude, que era o que quería aclarar, é que foi unha ocasión perdida para economizar, desde logo, esforzos, e quedaríanos pois un tramo listo ali. Vamos. Buenos días. Non consta na solicitud que o Concello solicitara que houbese intervención previa por parte da Diputación antes da cesión. Aquí o que se dice nos informes é que a Diputación está de acordo en ceder ese tramo, que é un tramo que dicen que é urbano, e que, a partir de agora, pois, cos trámites previos pasará a ser do Concello de Barreiros. Entendo que hai unanimidade, non? Terceiro punto. Terceiro, proposta relativa á solicitude de cesión de titularidade a favor do Concello de Cervo dun tramo da estrada provincial LUP 1505. Hai debate ou unanimidade? Cuarto punto. Cuarto, proposta en relación co escrito do alcalde do Concello de Chantada solicitando unha modificación de investimentos incluídos no Plan Único de Cooperación cos Concellos 2017. Non sei se hai debate. É un cambio de título máis que outra cousa. Pola nosa parte tampouco necesitamos debate e votámoslo a favor. Unanimidade, entonces. Quinto punto. Quinto, moción do Grupo Provincial Socialista para reclamar liberdade, independencia e pluralidade informativa nos medios públicos galegos da CRTVG, así como o mantemento das desconexións informativas locais ao Diario Cultural Radio Galega. 6 minutos o vocero do Goberno. Moi bons días a todos. Moitas gracias, señor presidente. O Partido Socialista presenta esta moción ante unha realidade que non se pode negar, de todos é coñecida a reivindicación moi de actualidade nestas últimas semanas dos profesionais da información, da radio e da televisión pública de Galicia. E insisto, da radio e da televisión pública de Galicia, non da privada, non de unha entidade que poida responder ou perseguir intereses no ámbito económico, empresarial e demais, senón que é un ente que debe dar unha resposta a todos os cidadáns de Galicia, a todos os que poidan conectar, os que poidan recibir a súa emisión. Pero atopámonos con unha televisión pública con venres negros, onde os traballadores se teñen que vestir de negro, se teñen que vestir de loito, porque non poden exercer o seu traballo con profesionalidade e con rigor e a seriedade que lles gustaría facelo e que saben facelo tamén. Atopámonos cunha televisión pública condenada nada máis e nada menos por vulnerar o dereito á folga do 8M, que ten narices. E atopámonos con unha televisión na que nos últimos días dous presentadores, dous informadores do telexornal serán do máis visto, do máis seguido polos veciños e veciñas de Galicia, presentan a súa dimisión porque non poden exercer o dereito á información con liberdade. E atopámonos con un presidente da Xunta de Galicia que di que el non sabe absolutamente nada desto. Pois será que non ve a televisión de Galicia, porque é o único que sale nela. Se avise, sería capaz de ver como minten incluso sobre o que el di e fai, ou como ocultan o que non fai, o que lle recriminan e non sale na televisión de Galicia. É preocupante que non vexa tan siquiera a súa televisión porque o ten convertido na súa televisión. Dende o ano 78, o artigo 20 da Constitución española recoñece como fundamental o dereito dos cidadáns a recibiren libremente información veraz por calquera medio de difusión, así como o acceso dos grupos sociais e políticos significativos aos diferentes medios de comunicación dependentes das administracións públicas, respetando o pluralismo da sociedade e das diversas linguas de España.
Partindo do disposto no Estatuto de Autonomía para Galicia, que tamén recolle que a comunidade autónoma pode regular, crear e manter a súa propia televisión, radio e prensa, a Lei 9/2011 dos Medios Públicos de Comunicación Audiovisual de Galicia indica no seu artigo 4 que son, entre outros, principios da Corporación Radio e Televisión de Galicia a promoción e difusión da cultura e lingua galegas, así como a defensa da identidade de Galicia, o reflexo do pluralismo ideolóxico, político, cultural e social de Galicia ou a garantía da máxima continuidade na prestación do servicio e a plena cobertura do conxunto do territorio. A partir de aí, tamén sinala que a Corporación Radio Televisión de Galicia deberá contar coa estrutura suficiente necesaria para asegurar o cumprimento da misión de servizo público encomendada e para facilitar a provisión de contidos territoriais na súa programación. E un bo número de apartados da mesma lei suliñan tamén o papel estratéxico que a Radio e Televisión de Galicia teñen na defensa e na promoción da cultura do país. Desde que no ano 85 a Radio Galega e máis a Televisión de Galicia comenzasen as súas emisións, é obvio que cumpliron unha misión importantísima na cobertura informativa de Galicia, así como na promoción da lingua e da cultura do país. Grazas, fundamentalmente, á profesionalidade dos seus traballadores, entre os que se atopan algúns dos profesionais máis recoñecidos tanto no eido xornalístico como técnico. Tamén foron obvios desde o inicio dos gobernos de Manuel Fraga os intentos do Partido Popular por manipular, disfrazar de información a pura propaganda política e reducir o acceso aos medios públicos de Galicia de colectivos non afíns ideolóxicamente. Tras a modernización e a apertura ao pluralismo, a profesionalización e a independencia informativa vividas durante os anos nos que o PSDG, co presidente Emilio Pérez Touriño, estivo á fronte da Xunta de Galicia, a chegada de Feijóo á presidencia do Goberno galego supuxo o inicio do período máis escuro para a nosa radio e televisión públicas. Incrementouse ata a máxima expresión, como teñen denunciado en múltiples ocasións os traballadores e as traballadoras, a manipulación e o sectarismo dos gobernos de Fraga, barrendo xa das ondas dos medios públicos calquera nota ideolóxica discordante e fronte ao feito polos anteriores gobernos dun e doutro signo, iniciando un paulatino pero constante proceso de desmantelamento da Radio Galega e da Televisión de Galicia. Ademais da renuncia case absoluta á produción propia, o que na práctica significa unha privatización encuberta dos medios públicos e dos constantes e irracionais recortes orzamentarios que teñen minorado notablemente a calidade da súa programación e, polo tanto, tamén a audiencia, o Goberno de Feijóo atacou dende un primeiro momento o máis básico da Radio Televisión de Galicia, da Radio Televisión Pública, a información local e cultural, dúas das súas principais razóns de ser, recoñecidas incluso legalmente e por riba dúas das súas principais vantaxes comparativas cos medios privados, ofrecendo un servizo público que outros medios, por rendibilidade, non poden ofrecer. O primeiro ataque foi dirixido en 2010 contra a Televisión de Galicia, cando decidiu pechar a metade das delegacións territoriais da Canle, pechou Pontevedra, Ferrol, Porto e Bruxelas, e na provincia de Lugo a delegación da Mariña, que estaba situada en Burela. E deixou de emitir os informativos locais, que xunto cos telexornais de ámbito autonómico daban sentido á razón de ser da televisión pública. Nos últimos 8 anos, tan só sobreviviu a información local propiamente dita na Radio Galega, obxecto, precisamente, do ataque de agora da Xunta de Galicia, do Partido Popular, do señor Feijóo, pois, como teñen denunciado os propios traballadores e o Colexio Profesional de Xornalistas de Galicia, camuflado con un cambio de programación, a dirección da televisión e da radio galega deciden suprimir as desconexións locais da radio e, de paso, eliminar como espazo propio o programa que desde hai casi 30 anos era referente da cultura do país.
o Diario Cultural. Unha decisión que só se pode entender desde unha doble intención partidista do Partido Popular. Desmantelar progresivamente os medios públicos de Galicia e, a un ano das próximas eleccións municipais, controlar ao máximo a información que podan chegar aos usuarios. É sinxelo de entender. A información local, fundamentalmente, nútrese das noticias que se producen nas cidades. É evidente que o Partido Popular só goberna unha cidade e non con moito atino e, polo tanto, terá un importante interés en que esa información non chegue aos cidadáns e aos usuarios. A Televisión de Galicia, a Radio Galega é de todos, polo tanto, debe caber a opinión e a información de todos. E debe ser precisamente quen garanta a imparcialidade, a profesionalidade e a información que, pois, por outros medios non se cubre, como pode ser a información local, que, por certo, tamén resulta misterioso que cando os medios, agora mesmo, señor presidente, cando os medios están apostando pola información local, incluso pola súa rendibilidade, precisamente sexa a televisión galega, a televisión pública, a que pretenda prescindir desta información. Por eso, nos pedimos e instamos ao Goberno da Xunta a elexir unha directora ou director da Radiotelevisión de Galicia de consenso con todos os grupos políticos, con representación no Parlamento, cumprindo coa Lei 9/2011 dos medios de comunicación audiovisual de Galicia. Instamos tamén a Televisión e Radio Galegas a poñer en marcha medidas urxentes que garantan o servizo público independente do poder político, como o Estatuto Profesional de Redacción ou o Consello Informativo, tal como exixe o Colexio de Xornalistas de Galicia, ou tamén a manter as desconexións locais nos servicios informativos da Radio Galega para contribuir ao dereito fundamental de acceso a unha información próxima para o conxunto da cidadanía galega e que debe ser premisa dun servicio público, así como diario cultural como espacio cultural e informativo propio. 6 minutos o voceiro do BNG. Moi bons días a todas e a todos. Dende o BNG, dende logo, non se pode menos que votar a favor desta moción. Compartimos 100% o problema exposto, neste caso, polo voceiro do PSOE, co cal ten que levarnos a apoiala sin lugar a dúbidas, inda que poidamos ter algún tipo de matiz. Eu creo que ninguén dubida neste momento, ninguén que asista aos informativos dunha forma crítica á manipulación extrema a que se someten as informacións que neste caso se dan na Radio Televisión Galega. Manipulacións, e creo que hai que deixalo moi claro sempre, que nunca en ningún caso se deben aos profesionais que ali traballan, senón que se deben, e son os únicos culpables, os políticos e cargos políticos de confianza nomeados polo goberno para que precisamente fagan ese traballo. Non só manipulen os contidos da información, senón que seleccionen que información se ten que dar. E outra cousa moi importante que moitas veces pasa desapercibida, a propia organización dos informativos e cal é a secuencia de noticias que se van dando. Como se relacionan, por exemplo, as noticias dos grupos políticos da oposición con outras noticias que nada teñen que ver e que teñen sempre un carácter negro, oscuro, negativo, etc. Manipulación pura e dura que non ten ningún tipo de desculpa. E insisto, pareceme moi importante que en ningún momento son os culpables, todo o contrario, de feito son os que están denunciando continuamente a situación, os profesionales que ali traballan na Corporación Radio e Televisión de Galicia, que insisto, son os que dan luz a todo o que está pasando e poñen riba da mesa o problema polo atentado que se produce a súa propia independencia e a súa profesionalidade. En canto aos informativos territoriales, é bastante evidente o que está a acontecer. É claro que un medio de comunicación calquera, e moito máis no medio público, resulta moito máis complicado manipular, moito máis complicado controlar un informativo que se xera nas aforas, na periferia, por así dicilo, que é o que pasa na propia sede, na propia central, neste caso, da Televisión de Galicia. Por eso, dado que non poden controlarlo 100%, dado que non poden manipularlo totalmente, por eso se procede, xa leva anos con esa
con esa política a ir eliminando pouco a pouco o que son os informativos que se fan, que se elaboran fora do que é a capital de Galiza, fora do que é Santiago de Compostela. Co cal, discúlpase, como case fai case sempre, por unha razón organizativa e supoño que económica, para afondar aínda máis na propia manipulación a que se somete na Radio e Televisión Galega. En todo caso, aquí na BNG votamos de menos, non? É certo todo o que se está dicindo, é completamente correcto o que está pasando na televisión, na Radio e Televisión Galega, pero non é moito menor a situación que ocorre na televisión española, prácticamente feito de outra forma ou mellor, pero acontece algo moi parecido. Votamos un pouco de menos que non se faga ningún tipo de referencia a isto, e esperemos que iso non seña debido a que se intente agora, como hubo un cambio de goberno en Madrid, pois recibir o aire, o vento a favor e intentar, non sei se facer o mismo ou cando menos intentar aproveitarse do control dun medio público ou do control que se podría ter no futuro dun medio público para manter a situación de manipulación. Non esperemos que non seña así. En todo caso, eu creo que quede claro que o mesmo que ocorre na Radio e Televisión Galega tamén pasa na televisión española, o cal merece cambios tamén profundos. E tamén eu creo que non se pode escapar a outro tipo de medios de comunicación, como son os medios propios institucionais, que ás veces se fan tamén auténticas manipulacións da información. E neste caso, xa ten falado aquí máis veces, pois nesta institución, da propia páxina web da institución, que creo que tamén teria que facerse eco un pouquiño do que estamos a falar e limitarse a ser unha información puramente institucional e non meterse noutros campos máis políticos e sectarios, como se fai, vou deixar así, en algunhas ocasións, cando menos. E xa para rematar, eu gustaríame deixar enriba da mesa unha pequena reflexión que nos teria que facer pensar a todos. Acaba de salir publicada unha sentencia onde se condena a un partido político por usar as licitacións, por tanto, os cartos públicos de todos os cidadáns, para, a súa vez, financiar o seu propio partido e salir con ventaxa nunhas eleccións. E a miña pregunta, ou a que deixo encima da mesa, é que diferencia hai entre eso a usar os cartos públicos que financian un medio público de comunicación para logo, cas súas informacións manipuladas, salir en ventaxa despois tamén nunhas eleccións. Non deixa ser discriminatorio e creo que, non sei, posiblemente non delictivo, porque a lei está como está, pero cando menos totalmente injusto que un partido político saia con ese tipo de ventaxas a hora de enfrentarse no campo electoral, por así dicirlo. Non, para min é exactamente o mismo e deberá estar igual de penado unha cousa que a outra. É uso de cartos públicos para sacar ventaxa nunhas eleccións políticas, cousa que nun Estado democrático normalizado é completamente inaceptable. 6 minutos o diputado non escrito. Bos días, señor presidente. Moitas gracias. A verdade é que me sorprende esta petición ou esta moción do Grupo Socialista porque, bueno, de todos é conocida a animadversión do portavoz do Partido Socialista o que dicen os medios de comunicación. Xeralmente non lle gusta o que dicen os medios e entonces protesta. Quizás aquí a verdade é que, no fondo, pois ten razón, o sea, pareceme que a Televisión de Galicia podía xestionarse de outra maneira. Eu aplaudiu cando estaba no goberno Zapatero as actuacións que fixo sobre a Radio e Televisión Pública, como as que espero que faga ahora o presidente Pedro Sánchez, porque creemos que todos as persoas normales pediríamos información libre, independente, veraz e plural. Pero tamén me sorprende porque este grupo, moitos socialistas nos sorprendemos, cando antes destas eleccións autonómicas o Grupo Socialista pactaba con o Grupo Popular os conselleiros de Radio Televisión de Galicia, entregando a Radio Televisión de Galicia, que agora nos molesta porque manipula e non conta con nosotros, a cambio de colocar ali a unhas persoas, que quizás sea a alma mater desta moción. Pero, bueno, esos son as contradicións que temos todos e que nos levan a ter actuacións deste tipo. Outro día en Televisión de Galicia que me entrevistaron polos pasillos, que agora onde me entero, porque a documentación cando eu la pido non me dan, e por iso eu alégrome que poñan espacio libre de manipulación.
E paren de manipular e me contesten as propostas que fago, me deixen debatir as propostas aquí, non manipulen, non mintan, non tergiversen, e entonces hasta podemos empezar a entendernos. Entón, como non entendo eso e non conozco, ademais, ningunha actuación deses representantes no Consello de Radio e Televisión de Galicia, socialistas, que fixeran algo público, que dixeran algo, probablemente sea moi cómodo meter aos toros a outra persoa e non seguir ali cobrando, aquí non protestaron tampouco polo sueldo desta persona, e seguir a vivir. Pero, bueno, isto son as contradicións que hai e vamos a verlo así. E aparte, o da manipulación e a utilización de medios públicos, cando aquí se está gastando cerca de 8 millóns de euros en propaganda, cando se está utilizando a TIC, millón e medio, para maior honra e gloria do presidente ou do jefe provincial do movimento, perdón, do secretario general do Partido Socialista, pois tampouco entendo que veñan con esta proposta. Empecen a dar exemplo que a TIC vaya donde ten que ir. No, ríense, eu xa sei que lles fai gracia, fai moito tempo, pero claro, os cartos gástanos ustedes, e a utilización xa lle explicarei máis adiante como utilizan os cartos. Entonces, empecen pola casa, poñan a TIC ao servicio da provincia e non ao servicio do goberno provincial, que eu estou de acordo que os gobernos teñen que vender o que fan. Hombre, pero con moderación. Se piden así, pois tamén de forma independente, plural e veraz, porque mira que non minten ustedes. Eu, o secretario general e portavoz neste momento, na última xunta xeral de Suplusa, dixenlle que mentía máis que falaba. Non chegou a contestar, porque este señor ven aquí a veces con papeles e parece que ven documentadísimo, e despois resulta que non dice unha sola verdad, nin se axusta á realidade. Entonces, como vamos a creer en ustedes e como vamos a creer que isto realmente o desea? Probablemente que é lexítimo sea por intereses partidistas, pero entenderán que eu, en ustedes, non lles podo creer nada, porque ningunha das veces que deron a súa palabra, ningunha, a don Lino non lle gusta, pero que vamos a facer? É o que hai, don Lino. Cada vez que empreñaron unha palabra, cada vez que firmaron un papel, cada vez que se aprobou aquí unha moción, cando lles interesa cumplena e cando non. Entón, nese mare magnum, alégrome que veñan ao espacio libre de manipulación e vamos a ver o que voto. Nada máis e moitas gracias. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Bos días, presidente. Moitas gracias. Desde o Partido Popular nos vamos a votar en contra desta moción e simplemente decir varias cousas. A Compañía de Radio e Televisión Galega está a cumplir, como consta nos seus estatutos e na lei de un servicio público de comunicación audiovisual baixo os parámetros de calidade, de pluralismo e independencia. Na lei 9/2011 dos medios públicos de comunicación audiovisual de Galicia blinda este carácter de servicio e tamén a independencia da Corporación da Radio e Televisión de Galicia. E no artículo 26.2 di textualmente: correspóndelle ao director xeral da Compañía de Radio e Televisión Galega establecer os criterios de programación e das directrices oportunas para que a programación cumpra a misión de servicio público encomendada. É dicir, a Compañía de Radio e Televisión Galega goza de autonomía na súa xestión e expresamente no artículo 25 dispón a directora ou director xeral exercerá as súas funcións con absoluta independencia sen que poida recibir instruccións, directrices ou calquer clase de indicación imperativa do Goberno nin da Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia, dos partidos políticos ou de outras institucións ou entidades. Este marco normativo, así como a independencia funcional que dispón ao día de hoxe a Corporación da Radio e Televisión, non se producía, ben a raíz das afirmacións do portavoz socialista, non se producía tampouco no goberno do señor Touriño, no cal gobernaba o PSOE e o Bloque. Voulles a ler unha carta no seu momento que o director Benigno Sánchez lle dicía ao señor Anxo Quintana. Ante as presións que estaba exercendo sobre a cadea pública, o seu entón número 2 Antón Losada.
sabemos periodista que recorre todas as tertulias a nivel nacional e galego. Ese era o número 2 do señor Anxo Quintana, e isto é o que facía co seu director Benigno Sánchez. Considero que é o meu deber informalo acerca dunha situación que entorpece ata límites dificilmente soportables o traballo que veñen realizando os profesionais dos servicios informativos da Televisión de Galicia, que afecta aos criterios de profesionalidade, pluralismo, equidade e independencia que deben presidir a actuación dos medios de comunicación públicos. Dicía a carta que o director xeral lle mandaba a Anxo Quintana. E dicía, neste escrito atribuye a esta situación de actitude de Losada que constantemente e con malas formas salpicadas de insultos, atribuíndose funcións que non lle competen, pretende decidir determinados contidos informativos dos telexornais, establecer cales son os temas que deben ser tratados e incluso en orden de prioridade presionando a diferentes profesionales desta casa. Isto era o que pasaba no seu momento co goberno de Touriño, no cal o director era Benigno Sánchez, e esta carta lle escribía a Anxo Quintana polas presións que exercía o seu número 2, Antón Losada. Este é un claro exemplo da manipulación que existía que agora achacan a outros gobernos. E como ben dicía o diputado non adscrito, debíase dar exemplo tamén empezando pola casa e vaya por diante que os profesionales que pertenecen á Fundación TIN realizan un traballo bastante encomiable e hai que defendelos desde logo. Eu, nos 3 meses que estuve ao cargo deles, defendinos e sigo defendendo porque realizan un traballo estupendo. Pero voulles a contar unha anécdota que me pasou a min. Acto en Taboada, na parroquia de Castelo, presentando un vídeo da Festa das Fachas, da Asociación Cultural das Fachas de Castelo en Taboada, presenta o señor Álvaro Santos, co-presidente da Asociación das Fachas. Acaba a intervención e a visionado do vídeo, e eu non sei se foi un acto de manipulación ou de mala educación, entrevistan ao señor Álvaro Santos, entrevistan ao presidente da Asociación das Fachas, estaba o alcalde, que era eu nese momento, pero entrevistan, non, a mí non me entrevistan a portavoz socialista de Taboada. Eu non sei se foi un gesto de mala educación ou un acto de manipulación. Non sei se son as dúas cousas. Pero, bueno. E seguindo co tema da moción presentada polo Partido Socialista, no que se refiere aos puntos de elixir o director xeral da compañía no ano 2009, cando o Partido Popular chegou ao goberno, ofreceuselle a aquelas que era o representante do Partido Socialista, Pachi Vázquez, a colaboración para o nombramiento do director xeral da Compañía de Radio e Televisión Galega, no cal se puxeron de acordo o Partido Popular e o Partido Socialista en nombrar Alfonso Sánchez Izquierdo. É a persona que sigue ao cargo da dirección da Radio e Televisión Galega, e no cal foi consensuado co Partido Socialista e co Partido Popular. E no que respecta tamén ao punto que ustedes fan sobre a retirada dos informativos locais da Radio Galega, non sei se é ou mentir ou falsear a verdade. Non, porque non se retiran os espacios informativos de desconexión local. Van a seguir promocionándose tanto no programa de Galicia por diante, no cal van a estar de 10 a 12 da mañá, onde van a haber conexións locais, da 1 ás 2, despois no Crónicas das 2, dedicaránse desde as 2:30 ás 3 menos cuarto, desconexións locais, e ao mesmo tempo tamén no da Crónica da noite, na cal de 8:30 a 20:50, a 9 menos 10, tamén haberá desconexións locais. No que respecta tamén o que din ustedes no Diario Cultural, que é unha referencia que eu escoito moitas veces a mediodía, despois de comer, na Radio Galega, non é que se vaya a recortar, vai a aumentar o número de tempo. Estaba en 50 minutos, que era, me parece, exactamente de 3 a 4 ou algo así, e vai a pasar a 100 minutos aproximadamente, e a maiores vai a verlo o fin de semana, cousa que non había anteriormente. Por lo tanto, o que lles digo eu é que están falseando a verdade.
E, como dicíamos, por a parte nosa, de momento, non paso a seguinte intervención. Tres minutos o vocero de Goberno. Moitas gracias, señor presidente. Non se incluiu a Radio Televisión Española en esta moción porque cando se redactou e se preparou para a súa presentación no pleno non tiña aínda tampouco mudado o goberno. Estamos a falar da singularidade que afecta a televisión e a radio pública de todos os galegos onde a manipulación é evidente e coñecida por todo o mundo que está un pouco ao tanto da información. Non obstante, sí que o novo goberno do Estado ten reaccionado contra esa situación na Radio Televisión Española en recentes días, o que, pois, a priori, senta unha base para que deixe de producirse esa situación inaceptable que se estaba producindo na televisión española. Tamén creo que aí o Partido Popular xa manifestou a súa oposición a ese decreto a intentar manter a situación como estaba. É verdade que lle corresponde ao director da compañía da Radio Televisión de Galicia da corporación manter esa independencia. É verdade que a lei di que non pode recibir presións do goberno ou dos grupos políticos. Eu non sei por que mecanismos se fan. Agora que hai manipulación na Televisión de Galicia, é evidente que os profesionais se manifesten e protesten porque son sometidos a presións cos que se pretende cambiar, mudar o seu traballo e a súa profesionalidade, pois algo significa. Non é unha ocurrencia. É algo que se está vendo todos os venres, que se está vendo en distintos foros nos que participan e que, como lle digo, pois nos últimos días a dimisión de 2 presentadores dos informativos, por esas razóns, algo deben significar. E se minten como aparentemente defenden vostedes, pois deberían depurarse responsabilidades. Non sei se lles interesa empezar dese camiño. O que sí está claro é ten trascendido os medios de comunicación, que, por exemplo, na sentenza da Gürtel, a primeira sentenza na que se declara culpable a un partido político, o Partido Popular, de utilizar as institucións para texer unha trama coa que financiarse, coa que aproveitarse económica e electoralmente, os informativos da Televisión de Galicia se lles deu unha orden clara, como máximo 40 segundos. Se lles parece un tempo razonable para expoñer o que recolle unha instrucción e, ao final, unha sentencia, pois coa súa complexidade, pois estará ben feito. Outros consideramos, e os profesionais tamén, que non é tempo suficiente e que debe ser unha noticia de primeiro orde. Se lle parece razonable que en plena vaga de lumes do ano pasado a Televisión de Galicia tarde ata 13 horas en decidir se emite alguna imaxe ou non, pois pareceralles razonable, pero que todos esteamos vendo arder Galicia e que a nosa televisión non nos diga cantos incendios hai, que medios hai, aunque sexa unha mensaxe de tranquilidade, de como están sendo atendidos, pois verán vostedes. Nos, desde logo, non podemos compartilo. Se diseminar os informativos locais nunha programación máis ampla con microentradas lles parece que é informar cando a xente ten unha costume e un horario para recibir a súa información local, outros entendémolo, eu polo menos o entendo, que o único que pretenden é ir soltando gotas para decir que o están cubrindo, pero nun espazo de tempo indefinido para que sea máis difícil acceder e obter esa información. E o mismo pasa co diario cultural. Se queren facer de verdade un diario cultural máis amplo e con máis contido, definan a programación e non digan que a están facendo tamén atomizada na programación de tarde da Radio Galega, porque o que están planteando. O que está claro é que a información local non lles interesa, xa queimaron, xa fixeron desaparecer da Televisión de Galicia e ora van a pola da Radio Galega, porque é mellor que os cidadáns só teñan unha mensaxe. Hai moitos anos que se erradicou a publicidade subliminal
dos medios de comunicación audiovisuais, fundamentalmente da televisión, que era o mellor espazo para introducila. Esa publicidade que aparentemente non se vía, que era como un destello, pero que o ollo percibía e o cerebro procesaba. Como eso desapareceu, foron a manipulación. Entonces, contémoslle a xente só unha versión. E contémoslle a xente a versión que interesa. E a outra calémola. E aquí en este pleno, tuvemos oportunidade para velo. E seguro que vamos a ter máis. Aquí en este pleno ten chegado a Cámara da Televisión de Galicia poñer o trípode, enfocar a señora Candia e non virla gravar hasta a intervención que lle interesaba a señora Candia. Eso está aí. Eso está aí. E eso non creo que fora unha ocurrencia de quen veu a poñer a cámara. Eu non teño obsesión ninguna. Eso é unha realidade. Tena vostede. Neste pleno tense dado de vir avisar a señora Candia para salir a facer declaracións e non o presidente da Deputación despois de aprobar o plan único, por exemplo. Non é sospeitoso? Bueno, pois non o sei. Pois a mí pareceme sospeitoso. Desde logo que os traballadores se estén queixando de non poder exercer con liberdade a súa profesión, algo significa. E nós estamos do lado dos traballadores. E a dirección da Corporación Radio Televisión de Galicia, se non garantiza esa independencia, pois haberá que facer o que nos decimos, cambiala por alguén que realmente o garantice. Porque o que está claro é que, cando os medios son libres, contribúen a unha sociedade máis formada, máis informada e, polo tanto, con maior liberdade de opinión e de criterio. É verdade que para xustificar e para manterse en determinadas actitudes o que precisamente parece un bon instrumento é que a xente non este enterada do que pasa de verdade. E iso, pois, polo menos, é o que eu creo que está pasando na Televisión de Galicia. Por iso presentamos esta moción en solidariedade con profesionais que queren informarnos todos os días. 3 minutos o vocero do BNG. Tres cuestións moi rápidas. Primeiro, esperemos que cando menos o debate este que estamos a ter serva para que, unha vez que cheguen as imaxes á sede da Radio Televisión Galega, pois hoxe no informativo haxa un reportaxe sobre o aquí debatido, e no seu caso, ou se fora o caso, aquí aprobado ou non aprobado, non? Eso en función de como seña a votación. Se conseguimos eso, pois xa sería un objetivo cumprido, por decirlo de unha maneira. En todo caso, dúas cuestións a maiores. Dende o BNG queremos deixar moi claro e recalcar a profesionalidade das persoas, non só o que traballan na Radio Televisión Galega, que é o que está a debate aquí, senón en concreto no que é nos medios de información en xeral. Nós, creo que a relación que temos con distintos profesionales que é moi boa, podemos ter, lóxicamente, as discrepancias que son completamente ilícitas que pode haber sobre o traballo de calquer persoa, pero non deixa de ser cuestións puntuales en xeral. Dende logo, no caso deste grupo provincial non temos ningún tipo de problema cos profesionais, insisto, non? E logo, para rematar, vamos a ver, creo que son disculpas un pouco pobres poñer outros casos onde se poida facer o mesmo para casi manter que se siga manipulando a información na Radio Televisión Galega. Aquí estamos a falar dun caso concreto, por iso eu dicía ao principio, nos vamos a votar a favor, inda que existen outros moitos casos que habría que tamén atacar. E, desde logo, non é disculpa para isto o que hai 10 anos pudera ter feito, un asesor ao propio presidente da corporación. A nós o que nos preocupa é o que o propio presidente da corporación lles ordena ou obriga a facer aos seus subordinados que están por abaixo. Aí está o problema. Agora, que algún político se queixe do que fai o señor que nomearon para dirixir a corporación non me preocupa, porque en principio supónselle unha independencia se realmente a merece.
se realmente a merece, non? É dicir, é moito máis algo que non sei o que pasou, habría que velo, hai 10 anos, que non é unha broma. Se esa é toda a disculpa que se ten para agora non condenar o que está pasando na Corporación Radio Televisión Galega, pois apaga e vámonos, non? Eso está clarísimo, está claro, non? En todo caso, é un problema concreto, un problema que se dá, un problema que eu creo que hasta a base social do Partido Popular é perfectamente consciente de como se está usando esa arma para logo ter ventaxa nas eleccións, e que estamos a falar dele, porque co cal hai que atacalo, non? E por iso, dende logo, a pesar de que existen outros moitos campos onde habría que actuar, dende o Benega vamos a votar a favor da moción, porque é do que estamos discutindo neste momento. 3 minutos o deputado non escrito. Gracias, señor presidente. Cando se pronuncia moito unha palabra, hasta se leva a práctica, señor Santos. E a verdade é que falar aquí de manipulacións por parte do Grupo Social Arribista é bastante complicado, porque mire que decir que aquí non se presiona, ni se manipula, ni se utilizan os fondos públicos para presionar aos medios, pois venga e Dios e lo vea. Creo que iba a dicir outro día. Nos pasillos de Televisión de Galicia falaban da súa entrevista, que se le irán falado porque non lle habían preguntado o que usted quería que lle preguntaran. Pero, bueno, eso tamén pode ser unha información non axustada a dereito e non tería interés. Non poñan cara deso, que sí. Hasta lle podo dicir quen acompañou ao señor Álvaro Santos e a bronca que lle botou ao presentador. Bueno, non mo comentou nada, comentaban nos pasillos, porque eu dixenles que a mí que me podían preguntar o que quixeran. Pero, bueno, como ustedes se ríen de todo isto, e lle está igual, porque mire que non manipulou esta casa no tema das imputacións, nas presións. Mira que non seguen mentindo, manipulando no tema de Suplusa. Pero, bueno, obviamente, eso era antes de poñer o letreiro de espacio libre de manipulación. Supoño que a partir de hoxe xa cambiarán. Pero, bueno, para xa aclararme, como entre pillos anda el juego, pois de cada un fala na feira como lle vai nela, este diputado votará a continuación. Nada máis e muchas gracias. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Gracias, señor presidente. No que respecta ao da manipulación, eu referíame antes á anécdota que me pasou a min nun acto, e, polo tanto, eu que lle dicía ao señor Álvarez Santos que hai que empezar pola casa, facendo miñas tamén varias afirmacións que fixo o diputado non escrito. Na manipulación, quero dicir, só fai falta entrar no Facebook da Fundación TIC e ver as fotos, sobre todo as últimas destas do Ar de Lucus, nas cales os que salían nada máis, porque non era o resto dos veciños e as persoas que asistiron na provincia aquí en Lugo ao Ar de Lucus, senón hai que ver a selección de fotos. Entón, por iso, quero dicir que hai que ser un poquinho máis modestos a hora de pedir de términos de menos manipulación. No que respecta aos traballadores, usted di que defende aos traballadores. Neste caso, hai máis de 2.000 traballadores na compañía de Radio Televisión de Galega, que se sepa, sí, hai uns que se visten de negro os viernes negros, como fan na televisión galega, perdón, na televisión española, que, claro, eso xa desapareceu, porque agora, como goberno que entrou agora a gobernar España, o Partido Socialista Español presume de facer todo por consenso, como non tuvo consenso co Congreso para nombrar un novo director e cambiar o Consello, pois fixo un decretazo. Entón, pois isto, pois agora desaparecen os viernes negros, desaparecen as manifestacións de pensionistas, desaparecen todo, é que xa está todo arreglado, xa os pensionistas van a cobrar máis, xa os traballadores da televisión española non necesitan vestirse de negro porque xa está todo arreglado, non? Entón, e despois defendéndoos na Radio Galega, como dicía, son máis de 2.000, houve 2 que dimitiron, pero penso que calquer profesional, se verdadeiramente se sinte presionado e todo eso, pois ten que poñer a luz pública. E, desde logo, desde esta casa hai unha persona que forma parte do Consello, unha persona bastante relevante desta casa, que forma parte do Consello da Radio Televisión Galega, que non lle vin nada
nos medios de comunicación, dicindo que a manipulación que fai a televisión galega, a radio galega, porque claro, é un sueldo importante a cobrar, entonces, pois, bueno, non se pode, pero para iso, pois, hai outras formas, como é desde a Diputación e do Grupo Socialista traer esta moción hoxe aquí. Na Fundación TIC, como din, no último pleno que tuvemos, perdón, no último patronato, xa fai días, levábamos para que os traballadores da Fundación se integraran na Diputación. Quedouse que se iba a levar no pleno anterior, non se levou, chegamos a este, tampouco se levou. Por iso eu digo o interés, ven ao caso este, o interés que usted ten polos traballadores, porque se verdadeiramente unha petición e un acordo sindical con todos os sindicatos no cal se pide que se faga a súa integración e hai os informes favorables para facer dita integración na Diputación, e non se pasamos xa 2 plenos e non se trouxo un pleno. Non sei o interés verdadeiramente lo que hai ou se hai algún problema ao mellor añadido que non poda traerse a cabo. Xa para rematar, dicir que nós vamos a votar en contra, como dicía ao principio, porque non nos parece de recibo, porque, como dicíamos anteriormente, sobran exemplos nos cales a manipulación non existe tamén na televisión galega. Hai outro detalle máis importante. Os informativos, tantos da Radio Galega como da Televisión Galega, son os de máxima audiencia na comunidade galega, así como moitos programas da televisión e da Radio Galega. Isto quere dicir que os galegos os siguen e os apoian. Se non fora así, verdadeiramente viran toda esa manipulación ou falsear as verdades, como ustedes din, pois non sería así. E levan sendo desde moitos anos os informativos e os programas da Radio e Televisión Galega os líderes da audiencia na comunidade autónoma. Moitas gracias. Un minuto para rematar. Calquera pode chegar á conclusión de que, sendo oídos por moita xente, se manipulan, a xente recibe a mensaxe que lle interesa a quen manipula. Vostede é patrono da Fundación TIC como a min. Según leo a Lei de Medios de Galicia, recoméndolle que interiorice os estatutos da propia Fundación e alguna cuestión, alguna acusación que verteu aquí no propio seo da Fundación se pode aclarar. Ahora, invito a que demostre calquera intento de manipulación pola miña parte, como deixou caer aí. E se o consigue, pois explicareino e pedirei disculpas. Se non o consigue, debería facelo usted por tamén manipular a información contando o que lle parece. Como outras, pois, infamias ou tonterías que se teñen escoitado en esta sesión plenaria. É verdade que a historia é como suceden os feitos, non como a un lle interesa contalo, pero, bueno, hai cuestións ás que mellor non facer caso. O que está claro é que, e vostede o dixo, se 2 traballadores se sinten presionados, deben facelo público. Fixeron no público. O que pasa é que vostede ou a vostedes non lles interesa eso. O mellor sí que lles interesa saber cando a Televisión de Galicia se dirixía a esta Diputación na época de goberno do Partido Popular para dicirlle é que todo o que me pides non o dou metido como subtítulo na noticia que imos a dar, ou outras cuestións. Esas cousas igual é interesante que as poidan explicar porque de todo ten pasado. O que está claro é que a televisión, a radio públicas financiada con fondos públicos debe garantir imparcialidade, información e profesionalidade. E non o está garantindo agora mesmo. En este pleno, en esta Diputación, o vemos sesión tras sesión. É verdade que a vostedes lles interesa ese modelo. Bueno, pois, como se dixo, agora votaremos. Nós, desde logo, vamos a votar por esa liberdade de expresión. Na televisión española impulsouse un cambio ao que vostedes se opoñen. Queren ir ou foron ao Constitucional por promover maior transparencia na televisión de todos os españois. Ese é o Partido Popular e agora
pois dará outra mostra delo. Nos apostamos polos informativos locais, con horarios definidos, un horario que saiba o usuario cando pode escoitalo, evidentemente, apostamos polo diario cultural e apostamos pola liberdade de exercer coa súa profesión dos traballadores e traballadoras da televisión e da radio pública de todos os galegos, que ao fin e ao cabo é o que imos votar agora. Pasado a deliberación, pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Hai igualdad. Neste caso, hai unha segunda votación, no que decide o voto de calidade do presidente. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a moción. Sexto punto. Sexto, Seis minutos o voceiro do Goberno. Moi bons días, señor presidente, señoras deputadas, señores deputados. En primeiro lugar, quixera aproveitar para mandar un afectuoso saúdo aos veciños de Oural e das parroquias colindantes que hoxe nos acompañan para reivindicar un dereito que, desgraciadamente, lles arrebataron, que facemos noso e que queremos facer extensivo ao resto de grupos da oposición. Penso tamén que todos os que estamos aquí presentes coincidimos na idea de que todas as persoas deberían ter acceso aos servizos sanitarios dos que precisan. Tamén penso que todos que estamos aquí estamos de acordo en que quen ten competencias indiscutiblemente a Xunta de Galicia nesta materia e, polo tanto, a que ten a obriga de ofrecer a todos os galegos e galegas unha sanidade pública de calidade e eficaz. Tamén creo que, desgraciadamente, cada vez con máis frecuencia a Xunta de Galicia di unha cousa, pero actúa facendo totalmente o contrario. A isto me refiro que pouco a pouco, lentamente, se van cercenando os dereitos de todos os lucenses. Xa non é a primeira vez, nin a segunda, nin a terceira, que o Grupo Provincial Socialista trae a este pleno mocións para defender e reivindicar que se deteñan xa dunha vez por todas os recurtes nos servizos públicos, concretamente neste caso de proximidade, que constantemente nos está a arrebatar a Xunta de Galicia. Estáse a producir un recorte constante na sanidade, na educación, estáse a facer recortes que dificultan o desenvolvemento do rural. E un claro exemplo é o que hoxe teremos aquí, que de maneira concisa quero falar. Os veciños se dirixen, xa o fixeron no pleno do Concello de Sarria, se dirixiron tamén a esta Diputación e, pois, de alguna maneira, queremos facernos esta reivindicación tamén, xa que están a sufrir os veciños da parroquia de Oural en Sarria e tamén das parroquias limítrofes dun peche con certa nocturnidade e alevosía dun consultorio que no seu día estaba dotado de persoal para atender consultas médicas ata ese ano 2011, ano no que, curiosamente, o Goberno da Xunta de Galicia do Partido Popular decidiu pechalo prácticamente sen avisar a ninguén. A atención que se ofrecía non só incluía a persoas desta parroquia, sino, como decía, a de 8 parroquias próximas, acumulando un volume de pacientes en torno aos 1.200. Ademais, tamén hai que decir que incluso afectaba a parroquias de outros concellos próximos, como é o caso do Incio. Oural, como saberán moitos de vostedes, está a 9 km do Centro de Saúde de Sarria, que a día de hoxe o que lle corresponde a estes veciños e veciñas desta parroquia. Pero se a isto lle engadimos tamén os recurtes que está a sufrir o transporte público por parte da Xunta de Galicia, sobre todo concretamente neste traxecto que afecta a Monforte Lugo, fai que se dificulte todavía máis se cabe o traslado destes veciños con certa facilidade, xa dado que as frecuencias lóxicamente se reduciron e se recortaron.
Si a isto se lle engaden esas variables demográficas, como todos sabemos, de avellentamento da poboación, a importancia de reabrir este consultorio cobra maior relevancia e resulta bastante evidente que é unha reivindicación xusta e a día de hoxe necesaria. Ademais, tamén temos que partir da base que a parroquia de Oural, que a reapertura da fábrica de cementos, tamén cobrou unha maior vida, unha maior intensidade, e abrir un consultorio médico pode contribuir á dinamización precisamente desa parroquia. Ademais, tamén os veciños de Oural veñen de recoller máis de 1000 sinaturas do entorno a favor desa reapertura de novo do consultorio, o que deberá ser considerado xa que logo cun elemento que amosa a gran implicación social e a relevancia que ten esta cuestión para todos os veciños e veciñas do lugar. Por iso nós, facendo esa reivindicación, sendo conscientes de que xa se abordou en distintas entidades, que xa se deu traslado a distintas entidades, traemos esta moción para instar a Xunta de Galicia a que inicie con certa urxencia os trámites para a reapertura do novo consultorio sanitario da parroquia de Oural en Sarria. Seis minutos o voceiro do Partido Popular. Bueno, bos días a todos e a todas, e de forma especial aos veciños de Oural que nos acompañan, veciños e amigos moitos deles. En principio, eu teño que decir sobre este tema que o coñecemos moi ben en primeira persoa. Cando se pechou o consultorio de Oural o día 7 de setembro do ano 2011, eu tiña a honra de ser alcalde de Sarria e, lóxicamente, foi un dos días máis difíciles e máis duros que tiven nesa función durante esa legislatura. En todo caso, o Partido Popular de Sarria, que tamén me toca a honra de representar, igual que o Partido Popular de Lugo, no que estamos neste momento a debatir, foi coherente desde o primeiro momento. Desde o primeiro momento nos puxemos do lado dos veciños, sen dudalo, e aí está a hemeroteca. O día 7 de setembro do ano 2011, o Sergas, a Xunta de Galicia, aproveitando ou facendo coincidir ca inauguración do novo Centro de Saúde de Sarria, decide pechar o consultorio de Oural, consultorio que contaba con un médico e con un ATS, e decide, en base á estrategia sanitaria da propia Xunta de Galicia, coñecida por todos, decide apostar claramente por unha mellora dos veciños en xeral de Sarria, ca implantación do novo centro de saúde, un centro de saúde o de Sarria que probablemente sexa o mellor, ou naquel momento, dende logo, era o mellor desta provincia, e implantando novos servicios como o sistema Llanos e a radiografía inmediata, o servizo de matrona, os rayos en dita atención primaria que antes os sarrianos non tiñamos. É certo que esa mellora para todos os sarrianos conlevou un problema, dende logo, un problema añadido a un pobo como o de Oural. Os que coñecemos Oural sabemos, porque ali estudiamos, ali temos parte de familia e de amigos, coñecemos o que significou Oural para Sarria durante moitos anos. Era un pobo que ao albor do esplendor da fábrica de cementos de Oural medrou considerablemente, tiña ademais a consideración de pobo nunha carretera de moito tráfico como é a de Sarria a Monforte, e demais, entón era un pobo realmente cun servicios e cun desenrolo urbano importante. A crise afectou, lóxicamente, primeiro pechouse o que era unha fábrica na que chegaron a traballar 400 traballadores, entre os cales estaba, por certo, o meu pai durante 40 anos, e pechou esa fábrica. E, ademais, a nova carretera a Monforte tamén desdoblou e sacou do tráfico a moita da xente que pasaba por Oural. Iso afectou, sen dúbida, os anos aqueles de esplendor, no que había un considerable número de negocios nesa zona e que foron esmorecendo co paso do tempo. O Partido Popular de Sarria, dende o primeiro pleno no que o Partido Socialista aproveitou, lóxicamente, para atacarnos de forma persoal a min, pero lóxicamente o Partido de Sarria en setembro do ano 11, aproveitou para poñerse claramente en posición de defender a reapertura, cando os criterios así o permitan, deste centro. Un centro que, ademais, se construiu coa colaboración do Concello de Sarria, sendo alcalde tamén outra persoa que foi durante 18 anos alcalde de Sarria, pero tamén nativo e sigue vivindo en Oural, e bon amigo de toda a vida. Entón, nós hoxe vamos a facer un exercicio de coherencia que é volver
a votar a favor e a apoiar esta demanda, porque o fixemos dende o ano 11, imagínense, estamos no ano 18, 7 anos, o fixemos sempre, sempre en todas as circunstancias. O fixemos no pleno de Sarria no ano 11 gobernando, o fixemos no pleno de Sarria fai poucos meses na oposición, o faremos hoxe tamén na oposición, tanto no ámbito municipal como no ámbito provincial, e, dende logo, o seguiremos a facer para intentar que esta realidade sexa posible no breve espacio de tempo que se chegue. Agardamos, ademais, que esta reapertura da fábrica de cementos, que foi digamos, o motivo principal de perda económica e de perda de habitantes en Oural, aunque é incipiente, xa nada vai ser como antes. Estamos falando dunha fábrica na que ahora traballan 30 ou 35 persoas directas, nada que ver cos 400 que chegaron a traballar, pero sí que é certo que é unha boa nova que se volva a abrir, e parte dese mérito tampouco quero deixar pasar, tamén lle corresponde á Xunta de Galicia, de forma especial á Consellería de Industria, que apostou de forma clarísima e indefinida pola reapertura desta empresa. En todo caso, eu o que sí que lles teño que advertir, porque lle lo vou advertir moi claramente, é que non intenten os socialistas pensar que isto é unha arma electoral, porque non é. Non é. Xa o levan facendo moitos anos. En todos os anos estos se demostrou que o Partido Popular de Sarria e o Partido Popular non foi o responsable a nivel local desta situación. En todo caso, eu sin ánimo de polemizar máis, e agradecendo o tono do deputado socialista na súa primeiro turno, simplemente decir que nós apostaremos porque este servicio se volva a abrir o antes posible. Recoñecemos que, dende un punto de vista de planificación sanitaria, non dan os números. E non o dan porque, cando se pechou, había 700 cartillas e hoxe os médicos de Sarria teñen máis de 1.300 cada un. Por lo tanto, non é fácil volver á situación na que estábamos porque non dan os números en canto a usuarios. Pero tampouco é menos certo que nos preocupa e queremos apostar polo futuro do Oural, polo futuro dos seus negocios e dos seus habitantes, e, lóxicamente, porque podan ter un servicio de calidade como tuveron no seu momento, o máis preto das súas casas posible. Sí, moi bon día. Benvidos tamén os veciños e as veciñas de Oural, que con toda xusticia reivindican algo que entendemos que nunca se lles debera de haber suprimido. Pero claro, desde hai anos en Galicia aconteceu unha cousa. Desde hai anos goberna o Partido Popular con unhas líneas moi claras: afastar os servizos públicos da cidadanía, sobre todo os servizos sanitarios, non? Todos os días, non temos máis que acoller a prensa, vemos nais e pais que protestan pola falta de pediatras, curiosamente, nunha época, nunha década, nos últimos 5 anos, en que hai un baby boom, curiosamente, e argumentan que en Galicia non hai pediatras porque non nacen nenos, cousa totalmente falsa. Bueno, a filosofía do Partido Popular está clarísima. Sábeno ben os de Monforte, sábeno ben os da Mariña, eses hospitais construídos nos anos 80 que día tras día ven como perden servicios e tenen que desplazarse a Lugo capital. É a recentralización dos servizos que está facendo o Partido Popular. Decía o señor García que desde o punto de vista de atención sanitaria non dan os números, efectivamente. O Partido Popular só fala de números, non fala de persoas, sempre fala de números, a ver se lles dan as contas ou non. Pero que en Oural non hai números, en Oural hai persoas que están aí. Esa é a diferencia, señor García, que usted foi alcalde deles durante moitos anos ou durante unha parte da súa vida política. Non son números, non é que lle cadren os números en Oural, non, é que son veciños e veciñas e persoas dali, do Concello de Sarria, de Oural. E iso
faino usted e faino tamén o señor Feijóo, que nos trata a todos como números, que lle din as contas e despois vai por aí dicindo que é un bon xestor, pero cada vez a sanidade está peor, non hai sanidade de proximidade, cada vez a sanidade afástase máis. Nós non temos moito máis que dicir, porque este debate da sanidade xa o temos dado aquí moitas veces, simplemente poñernos tamén á disposición das veciñas e dos veciños de Oural, como tuvemos, estamos sempre a disposición de todos os veciños de Sarria, como foi moitos dos temas que temos traído aquí, como o tema da canceira, o tema da residencia e todo o que faiga falta. Decir que vamos a aprobar esa proposta veciñal traída aquí polo Partido Socialista. 3 minutos o vocero o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Simplemente para decir que todas aquelas propostas, como xa anunciei fai casi 3 anos, cando pasei de condición de diputado non escrito, que redunden na mellora dos servicios de calquer ciudadano ou de calquer población, van ser apoiadas por este diputado. Nese sentido, xa anuncio o meu voto afirmativo. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o vocero do Goberno. Que o meu tono sea conciliador, creo que unha medida destas o xustifica plenamente, pero o cal non quita para que volva a poñer arriba da mesa un grave problema que ten o señor García de amnesia selectiva. Parece que do 2011 ao 2015 non pasou nada en Sarria, non había alcalde, non había nada. Volvemos ao de sempre, o alcalde era el. Cando fai referencia que un bon amigo seu, un gran alcalde, que tamén estaba do lado dos veciños, hai unha clara diferencia, que ese alcalde, o que fixo referencia, estaba detrás da pancarta, e el non se sabe nin onde estaba. A verdade é que veñen ca lección sempre moi ben aprendida, co discurso moi claro, nós sempre apoiamos, nós sempre defendemos, pero a realidade é que, dende o ano 2011, a parroquia de Oural non ten consultorio. Unha das cousas que teño gravadas por parte do señor Feijóo como presidente da Xunta do Partido Popular é que afirmou que esta legislatura ia ser a legislatura do rural. O que nunca tiven nada claro é se era para apoialo e defendelo ou era para destruílo ou acabar con el. Casi me decanto por esta segunda opción. A moción que traemos hoxe é meridianamente clara. Os veciños de Oural non queren prescindir dun servicio público de proximidade como é o do seu consultorio médico. E o que teñen que decir é se a Xunta de Galicia, a través do Sergas, gobernado por o Partido Popular, vai iniciar os trámites para reabrir ese consultorio médico ou non o vai a facer. A min pareceme moi ben tamén esa reflexión que fai sobre Oural, e creo que máis ou menos todos os que estamos aquí somos coñecedores, probablemente vostede teña que selo incluso moitísimo máis que a min, porque unha das parroquias que se ve afectada por o peche deste consultorio é precisamente a súa, co cal, creo que non debe escapitimar ningún só esforzo en apoiar sin fisuras a reivindicación que teñen os veciños de todas estas parroquias. Parece mentira, ademais, que unha provincia como Lugo, como é a nosa, eminentemente rural, se supriman servizos como este do consultorio. Ademais, o plantexamento é claro dende o Concello de Sarria. Estamos a falar dun centro de titularidade municipal no que o Concello estaría completamente disposto a asumir todos os custes, xa o viña facendo, salvo de personal, que digo eu que a Xunta de Galicia algo terá que facer. Que este consultorio médico este pechado tamén é un agravio comparativo en comparación con outras localidades próximas, como pode ser o caso de Bóveda de Rubián, que teñen 2 centros de saúde e non pasa nada, todos coincidimos co centro de saúde. É un centro de saúde que ten unhas condicións bastante aceptables para a súa dimensión e todo o que ten, pero, dende logo, creo que non habería ningún problema en retomar e reabrir, dende logo, este consultorio médico. Ademais, isto sí coincido tamén co voceiro do BNG, volven co seu discurso de que os ratios, os números, e ao final están persoas detrás, persoas que desgraciadamente sufren un grandísimo avellentamento e que creo que hai que apoiar e defender e darlle todas as facilidades do mundo para poder ter dereito a un servicio público de proximidade como é o seu consultorio médico. Agarde, alégrome de que se asumen esta iniciativa que, por certo, xa foi levado ao Parlamento por os socialistas galegos como unha proposición non de lei,
que non sabemos que pasou con ela, nin está, nin se lle espera. E vostedes que moitas veces se lle encha a boca de que a Valedora do Pobo nos di, fai, non sei que, bueno, pois isto tamén os veciños o trasladaron á Valedora do Pobo e ainda están agardando por 2 ocasións que a Xunta se pronuncie ao respecto. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Sí, mire, con respecto ao que decía, bueno, primeiro con respecto ao que decía o BNG, que tamén coincide vostede en parte. Dice que po Partido Popular só hai números, non hai persoas. Mire, equivócanse máis neste tema falando comigo deste asunto, porque para vostedes os veciños de Oural o mellor son números, pero é que eu os coñezo a todos. Toda a miña familia está aí, non sei se o saben, punto primeiro. Por lo tanto, un pouco máis de humildade cando falan de números. Despois, o rédito político contra o Partido Popular e contra a miña persoa, contra o alcalde, xa levan intentando desde entón. Pero, mire, voulles decir unha cousa. Desde o ano 11, nesas 3 mesas electorales que ten Sarria, xa se celebraron eleccións no 15, no 12 e no 16. En esas 3 mesas electorales desa zona que son a de Oural, a de San Pedro de Froilán e a de Vilamaior, nas 3 ganou sempre o Partido Popular. E na maioría dos casos con maioría absoluta, señor Rivera. Por lo tanto, de números nada. Somos todos poucos para seguir peleando por este asunto, poucos. Por lo tanto, non intenten sacar beneficio atacando os demais, porque ademais non é certo eso que están dicindo. Non o é. Somos sempre a apoiar. Donde se nos pediu, apoiamos. Hasta agora con pouco éxito, de acordo? Hasta agora sin deslegitimar o criterio xurídico sanitario da Xunta de Galicia do Sergas, de acordo, pero sempre aí. Por lo tanto, de números nada, señor Rivera, de números nada. De números, dices vostedes que non coñece a nadie, eu coñezco a todo o mundo. Si o que se trae é intentar atacar o Partido Popular o que era alcalde naquel momento, oiga, xa lle choveu, e non van a conseguir nada, xa lles adianto, porque a xente persoalmente toma as decisións que quere e non as que vostedes queren que tome. Por lo tanto, xa lle digo, pasaron moitas eleccións despois desa decisión da Xunta e eu, como principal perxudicado político deste asunto que o son e que o fun, sempre fun claro. Eu e o Partido Popular en Sarria e agora o Partido Popular en Lugo estamos a favor de que facendo un traballo serio, convencer a Xunta de Galicia de que, aínda que non vamos a chegar a ratio de pacientes que teñen os médicos de Sarria, en base a un criterio social e económico desa zona, si é interesante reabrir ese consultorio. E con esas, e indo todos xuntos, o mellor conseguimos algo. Pero senón, non. Senón non, porque somos poucos todos, divididos aínda somos menos. Polo tanto, e rematando, decir que o Partido Popular de Lugo, igual que o fixo no seu momento de Sarria, seguimos apostando porque se debe reabrir. Lóxicamente intentando convencer a Xunta de Galicia, porque non estamos só nunha cuestión política. Dice, non, é que hai outros sitios que hai 2 consultorios no mesmo concello. En Sarria deuse a casualidade, non, deuse a circunstancia de que se abriu un novo centro e se unificou. En todos os concellos de Galicia onde se vayan a abrir novos centros probablemente se acabarán unificando. E o tempo. Pero, con independencia deso, nós estamos aquí para apoiar os veciños de Oural e os de Sarria. Por suposto que sí. En ese sentido nos sumamos. Sempre deixando moi claro que, dende un punto de vista sanitario, o consultorio de Oural, nas ratios da Xunta de Galicia, non ten os suficientes pacientes para reabrilo. Pero vamos a intentalo. De momento xa se deu un paso adiante importante, que é que se volva a abrir Cementos Cosmos, empresa da que vivía toda a zona, ou da que vivíamos toda a zona. Por lo tanto, xa lle digo, se queren o noso apoio, o teñen, pero non o utilicen en clave política e partidista, porque alguén do seu partido xa me acusou no seu momento de malvender o centro de Oural. Perdone, nadie lle vai comprar ese discurso, e senón xa o verá. E tanto agora na oposición como para o ano que ven, que estou convencido de que volverá a gobernar o Partido Popular en Sarria, por suposto que vamos a seguir defendendo. E que non o entenda, sí, sinto por él. Sí, señora alcaldesa, que tamén lle dou a benvida. Sinto tamén por vostedes. Solo lle digo que o teñan moi claro. Se queren contar que a nosa axuda, van a ter, porque nós estamos a favor deste tema. Se o único que lles preocupa é intentar arañar votos, xa lles pasou o sol por riba da porta, porque xa houve moitas eleccións dende entonces e verán o que pasa nas próximas. Prego silencio.
3 minutos o vocero da NG. Sí, eu vou dicir unha frase que non quero que se me saque de contexto, pero vou correr o risco igual. Digo, forza, forza Partido Popular de Lugo, ánimo Partido Popular de Lugo. E sabe por que yo digo? Porque vai facer falta moita forza para que lle faigan caso. Porque se lle fan o mesmo caso que lle fixeron a Castiñeira con hemodinámica, van a ter bastante crudo. Van a ter bastante crudo. Hai que falar con datos. Estivemos debatindo aquí fai meses a modificación da Lei de Saúde que vostedes levaron adiante. Pois hai que modificala outra vez para que se poidan modificar esas ratios outra vez. Non engaña a xente, non engaña a xente, está engañando a xente. Colla a Lei de Saúde que aprobaron en agosto deste brao, bueno, que se publicou en agosto deste brao, e que aprobaron dali a uns meses despois definitivamente no Parlamento, con moitas protestas de moitos veciños e de moitos colectivos. E mire o que dice a respecto dos ratios. Aí é onde hai que ir. É algo, unha modificación legislativa que ten que facer o seu partido no Parlamento. Van a convencer? Pois o van a convencer, ánimo e forza ao PP de Lugo, a ver se van caso, que pasan olímpicamente de todos ustedes. Sinto polos veciños e veciñas que chegaron hasta aquí. O apoio do Bloque Nacionalista Galego téneno. Se chega ao Parlamento, tenen o apoio tamén do Bloque Nacionalista Galego. Se hai que facer unha modificación legislativa, tamén a propón o Bloque Nacionalista Galego. Pero dudo moito das garantías do Partido Popular de Lugo para dicir que en Oural vai haber outra vez, iso é o que acaba de dicir vostede. Hai que facer modificacións legislativas para iso. E tenen que facer o Parlamento de Galicia e na Xunta, hombre. Non engaña a xente. O diputado non escrito. Para... Ay, perdón. Tiene la palabra el diputado del Grupo Socialista. Concluir, porque a tibieza das palabras do deputado do Partido Popular creo que é un claro exemplo do que pasou en Sarria do 2011 ou 2015. Bueno, trata de aparentar algo que non é. Dígolle unha cousa para concluir, señor García, que non se despiste, porque pasou de ter maioría absoluta a estar na oposición e corre o risco de pasar a ser insignificante. E yo digo con certo coñecemento de causa, porque realmente nin está nin se lle espera. É unha persoa que defende unha moción tan importante para moita xente da parroquia de Oural, de 8 parroquias. Ao final estamos falando de persoas con esa tibieza e con esa, francamente, bueno, sin mollarse demasiado, nin fu nin fa, pois di moito de vostede. Pero de verdade que non o tome como nada personal. Eu sinto, se lle pareceu algo personal, non se trata deso, simplemente lle poño riba da mesa unha cuestión que é algo palpable e real. E tan claro, vostede mesmo dixo a data, o 7 de setembro de 2011, o Partido Popular pecha con nocturnidade e alevosía o consultorio médico de Sarria. E dígolle máis, vostede era o alcalde do Partido Popular en Sarria e o Sergas e Xunta de Galicia estaba gobernada por o Partido Popular. Por eso, pido máis seriedade, pido máis que se involucren vostede moitísimo máis realmente na petición desos para que os cidadáns das parroquias de Oural e limítrofes podan recuperar aquelo que, entre outros, vostede injustamente lles arrebatou. Silencio, por favor. Unha vez debatida a moción, pasamos á votación. Votos a favor, entendo que hai unanimidade, non? Unanimidade. Sétimo punto. Sétimo, moción do Grupo Provincial do BNG para que o persoal dos parques comarcais de bombeiros de Lugo cobren os cartos que a Pleno da Diputación aprobou pagarlles no ano 2017. 6 minutos o voceiro do BNG. Que se calme un poquinho. Silencio, por favor. Bueno, Pregamos silencio.
Esta proposta ven un pouco na liña que estamos a seguir dentro do BNG, que é de volver a traer ao pleno aquelas cuestións que foron aprobadas en sesións plenarias ou, cando menos, debatidas en sesións plenarias e que, por unha razón ou por outra, non se executaron, non se levaron a cabo. Hai que lembrar que no pleno de outubro do ano 2016, neste pleno debatiuse unha proposta que neste caso traía o propio BNG a este pleno para chegar a unha equiparación salarial entre os profesionais dos parques de bombeiros da provincia de Lugo cos que, neste caso, da provincia de Ourense, acababan de renovar as súas condicións laborais. Foi un debate bastante intenso naquele momento e, xunto cas mobilizacións posteriores que levaron a cabo os propios traballadores destes parques, levou consigo que nos orzamentos do ano 2017 o Goberno da Diputación incluíra pois 340.000 ou unha cantidad alrededor desa cifra para levar adiante esa equiparación que representaba o 50% do necesario, dado que o outro 50% tiña que poñelo a Xunta de Galicia. No ano 2017 non se puido ou non se quixo efectivizar este acordo, entre outras cousas, pola negativa da Xunta de Galicia a poñer o 50% restante para facer esa equiparación. E tamén, hai que dicirlo así, pola negativa da Diputación neste caso a, de xeito unilateral, a poñer a súa cantidade, aínda que a Xunta non cumprira, eu creo que a súa obrigación, que sería pagarlle o mismo aos bombeiros de Lugo que os que estaba a pagar xa ese mesmo ano, moi importante, xa nese mesmo ano 2017, aos bombeiros de Ourense. A postura da Diputación, ademais, de non efectivizalo, en parte tamén foi debida aos propios informes que se facían no seo do consorcio, onde, en principio, se dicía que eso non era posible sin cambiar os estatutos. Cuestión que, hai que dicirlo tamén, se podía ter feito se houbera vontade de facelo, acelerando os plazos, etc. Pero, ainda así, atopámonos que, con, eu creo que boa postura, ou, bueno, por menos compartida polo BNG, pola postura da Secretaría Xeral da Diputación, que sí decía que dun xeito excepcional e extraordinario nada lle impedía a unha das partes dun consorcio facer unha aportación excepcional para ben para salarios ou ben, se fora o caso, para outro tipo de investimentos, neste caso, nos partes comarcais da provincia de Lugo. Cuestión que a parte está por escrito no informe correspondente que fixo o señor secretario. Sexa como sexa, a realidade é que pasou o ano 2017 e ese diñeiro que estaba consignado, por decirlo de alguma maneira, que estaba reservado para que fora a parar as nóminas dos traballadores dos parques comarcais de bombeiros da provincia de Lugo, pois non o recibiron, non? Cuestión que levou consigo a que estes cartos foran parar, pensamos que é así, ademais, creo que non hai outra alternativa, foi parar o que son os remanentes de tesourería que se aprobaron precisamente o seu reparto no pleno do mes de maio, non? Nós, dentro do BNG, traemos agora aquí esta proposta porque nos parece que é de recibo, que é de xustiza, que ese diñeiro que estaba reservado para as nóminas dos traballadores dos parques de bombeiros, ese diñeiro que, eu creo que se pode dicir así, que xa era dos propios bombeiros, se dedique a esa función e non que dentro dos remanentes vai a parar outro tipo de investimentos que poden ser lícitos e lexítimos, toxiqueira, pero que en principio non estaban destinados para eso. E traémoslo agora porque sabemos precisamente que hai aínda unha cantidade importante, concretamente casi 2,5 millóns de euros, que non teñen destino dentro deses remanentes, que en principio vai para o que é o gasto nas anexas locais, pero nada impide facer as transferencias de crédito necesarias, ou se fora o caso, traer calquer tipo de proposta a este pleno para que se fagan chegar as nóminas, aos salarios destes traballadores. Na propia moción, se dan conta, non vai especificado de onde ten que salir eses cartos. Deixámoslo completamente aberto porque dentro do BNG sempre manifestamos que as mocións son unhas iniciativas políticas e ten que ser o propio goberno quen decida como executalas, non? É unha cuestión que me parece que é un principio básico do funcionamento de calquera administración. Nese sentido, nós decimos, o diñeiro está nos remanentes, está
hai unha cantidade superior a esa que está sin decidir, pero deixamos aberto a que o propio goberno decida de onde quere sacar os fondos para que repercutan estas cantidades nas propias nóminas, nos propios salarios dos traballadores. En todo caso, pedimos, e neste caso ao presidente, que use o seu libre albedrío no investimento destes 2,5 millóns que faltan dos remanentes, ou calquer outro tipo de iniciativa para que estes 300 e pico mil euros que había reservados para os traballadores se usen para eso, para pagar os salarios deles e compensa en parte esa diferencia que tiñan cos traballadores, neste caso, dos parques de Ourense. 6 minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Non creo que sean necesarios. A min sorpréndeme o argumentario do portavoz do bloque porque dice que os acordos de pleno non se cumplen. Pois é habitual e é normal que os acordos que se aproban aquí por maioría, se non lle gustan ao presidente e ao grupo social arribista, pois non se aplican, non se debaten, deixase no caixón e faise con eles ignorancia. Obviamente, en algún momento traeremos aquí o número de mocións que se aprobaron e non se executaron. Traeremos tamén o número de mocións ou de propostas que non se deixaron votar por urgencia ou que se deixaron sobre a mesa de forma presuntamente irregular e ilegal. Explicaremos o que hai. Pero é que, aparte, dígolle que me sorprende porque usted mismo no pasado pleno, cando foron cómplices necesarios do Grupo Social Arribista para debatir mocións cuyas persoas presentaban e non as podían defender, algo que nunca me pasou na miña trayectoria política, por iso teño que darles un toque de atención aos do bloque. Ustedes que defenden os dereitos de todas as persoas, os dereitos deste diputado, pisoteáronos conxuntamente co Grupo Social Arribista. Pero, por que lle digo que me sorprende? Pois sorpréndeme basicamente porque usted nese pleno, na página 44 da acta, que isto supoño que estará ben, dice que protesta, dice, incumplindo como case sempre os seus compromisos, fala do presidente. Se usted dice, a 3 anos do inicio da legislatura, que o presidente desta institución incumple sistemáticamente os seus compromisos, cousa que eu tamén afirmo e creo e repito, presentarei esa documentación aquí e onde corresponda, pois non sei por que se siguen fiando deles e siguen sendo cómplices deles. Por algo tamén temos o primeiro presidente desta institución socialista, para os que ainda queremos nese partido, como Darío I el reprobado. As reprobacións non veñen por casualidade, veñen basicamente porque se incumplen os compromisos, porque se falta a palabra, porque se minte, porque se targiversa e porque non se cumple a lei, que eu repito e pido aquí, xa non só o presidente, incluso o propio secretario, que nos ampare nos incumplimentos sistemáticos que ven facendo o presidente da Diputación cas mocións que se aproban aquí, cas que se deixan sobre a mesa e cas que non se deixa debatir a súa urgencia. Eu vou votar a favor, como dixen antes tamén, porque me parece de xusticia, xa o defendí no seu momento, e defendino tamén públicamente, tanto no grupo como fora. Pola miña parte, nada máis. Moitas gracias. Señor Manuel Martínez, señor, prégolle que se ciña o tema sempre. Usted terá turno de palabra cando lle corresponda, pero ciñas o tema. Señor presidente, por favor, yo digo, nin insulta a naide, nin insulta a naide, ciñas o tema. Xa o avisei, chama a orde unha vez e se teño que volver a chamalo e volver a chamalo, non teño problema ningún, de acordo? Ciñas o tema do que está tratando. Quédalle claro? Me pode deixar unha explicación? Quédalle claro? Cando no seu turno de... Vexo que non lle interesa a explicación. Perdone, no seu turno de palabra terá... Bueno, teño de acordo? Teño outro. 6 minutos o voceiro do Partido Popular. Bos días a todos, bos días, señor presidente, e bos días hoxe a xente que nos acompaña en este punto que tratamos o tema dos bombeiros, por benvidos aos bombeiros. Señor presidente, simplemente unha cuestión. Está con eso do espacio libre de manipulación, usted sempre fai unha cousa, cando debata a moción que na propón, vai de maior a menor e de menor a maior. Se a presentou o BNG e deu a palabra ao señor non escrito, entendo que está indo de menor a maior. Por lo tanto, debería cerrar, pero, bueno, como é un espacio libre de manipulación, pois entendemos que entra dentro do normal. Eu creo que é un tema onde levamos moitos anos, moitos plenos, e un tema moi manido. E eu creo que é dun pleno onde xa
moita xente, especialmente os bombeiros, teñen que estar un pouco fartos, non? Fartos de que aquí todo Dios quere empujar un carro, pero con unha mano lo empuja e con outra lo para. Todos estamos hasta a saciedad ver medios de comunicación con afirmacións tajantes do presidente, ver afirmacións tajantes do voceiro e secretario xeral do PSOE, donde, de alguna maneira, querían abanderar este tema e os bombeiros iban ter eso. E nos sacan, no ano 2017, unha partida de 339.000 euros nos presupostos para dun xeito inmediato facer efectivo isto. Ben claro está que o tempo pon e quita razóns e agora vemos que o Partido Socialista nunca tuvo nin a máis mínima intención de pagarlle ese diñeiro. Pasou todo o ano 17, tiñan a cobertura por amplísima maioría deste pleno para poder facer efectivos ese diñeiro, pero non o fixeron. Rematou o 17, ese diñeiro foi a remanentes, é dicir, aprobouse o presuposto do 18 e xa non incorporaron ese diñeiro, cuestión que se tiñan vontade deberían o facer, pero, como moi ben dice o BNG, que de vez en cando dice algunha cousa interesante, teñen uns remanentes agora importantes para poder dedicarlle a eso, nos propuxeron aquí o Río Rato moitas cousas, pero ningún céntimo para os bombeiros. Por tanto, cando aquí antes se falaba dos medios de comunicación e víamos as que xa moito lucense a conoce como Don Álvaro TV, continuamente na TIC, porque claro, aquí sentamos os 25 diputados, pero nadie vai poder ver unha entrevista dun diputado que non sean os do dedo goberno, nin sequera do presidente, de Don Álvaro. Por iso, ese nombre de Don Álvaro TV, ca manipulación informativa que el fai. Pero o que está claro é que os bombeiros están aquí, os bombeiros, ustedes lle prometeron unha cousa por activa e por pasiva, nos comprometemos todos os grupos políticos, fai ahora un ano, o 27 de xuño, este grupo trouxe unha proposición para sair adiante e que se pudera de algún xeito arranxar a súa situación, buscar que pasaran a ser unha xestión directa, e aí foi o camiño onde iniciamos. Certo é que naquele momento soupemos ter a forza para convencer o Partido Socialista, me imagino que por obligación, para que votara a favor, aínda que ustedes, señores do BNG, están aquí as actas, naquele momento, pois, tiveron a ben abstenerse. E esta é o resumen, pero eu quero coller o corpo da moción do BNG, porque eu collendo o corpo da moción do BNG, acórdome daquela película dos galos, donde estaban 10 galos, entre eles un deles era o Belis, empuxando nunha pedra e a pedra non daba caído. E chegou un neno pequeniño, deulle un empuxón e díxolle, gracias a min foi isto. Pois un pouco o BNG quere nos vender esta película. E leo a tenor literal. Dice, a continuación, tamén coa exixencia do BNG, incluíronse as partidas necesarias no orzamento da Diputación de Lugo do ano 17. Home, mire, ustedes no ano 17 romperon o goberno, fóronse do goberno, porque resulta que o goberno do PSOE decidira negociar co PP os presupostos e ustedes non sei que negociaron e que impuxeron cando se foron porque non nos deixaron participar. Por tanto, dicir, os corpos das mocións hai que estructuralos. Por tanto, ustedes foron os garantes de que foran eses 330.000 euros, pois, cuando menos, é un atrevemento, non? É dicir, no segundo, dice que tamén, gracias ao seu esforzo e constancia, no ano 18 conseguiron por parte da Xunta de Galicia que a Xunta de Galicia recoñecera que, efectivamente, ir ao remate deste contrato no ano 19 a unha xestión directa e que, como si xa o fixo a Xunta de Galicia para os presupostos do ano 18, que eu espero que agora os poden cobrar con carácter retroactivo desde o 1 de xaneiro, pois a Xunta de Galicia presupuestara iso. Home, eu creo que perdóneme, modestamente, non creo que a Xunta de Galicia lle preocupara moito o seu esforzo. Eu creo que lle preocupou un tema que era real, unha reivindicación que era legal, que os bombeiros loitaron por ela, e a aposta personal e política da voceira do Partido Popular, que fixo causa política deste tema, que o fixo causa propia, que defendeu os bombeiros e que, ademais, lle fixo ver aos nosos compañeiros na Xunta de Galicia que era unha reivindicación xusta e que había que entendela. Pero eu sí que coincido ca súa parte final que dice a Secretaría Xeral da Diputación cun razoamento a xuicio do BNG impecable mantivo que eses cartos se podían pagar. E eu creo que ese é o tema. Temos que co apoio de todos os grupos temos 339.000 euros no presuposto. Temos un informe do secretario que nos dice que poden ser pagados. Temos un informe da Xunta de Galicia que nos dice que efectivamente non hai inconveniente ningún para que se pague. Pero temos a voluntad política do goberno que
prometeu, no don Álvaro TV e no resto dos medios que iba a haber diñeiro para os bombeiros, pero os bombeiros se quedan en terra de nadie. Eu creo que hoxe temos que poñer as cousas claras. Señor presidente da Diputación, usted é presidente desta Diputación, pero tamén é presidente do Consorcio de Bombeiros. Xa non pode excusarse na Xunta, ni sí ou non. Ten os informes pertinentes, ten a doble presidencia, e usted o que lle ten que dar unha resposta, ten que darlle unha resposta aos bombeiros. E a resposta é: ten o apoio desta Cámara. Se hai algún reparo, traigo que estamos dispostos a levantalo. Se hai algún reparo, traigo. Anunciou o señor Martínez o seu apoio. Pídeo o BNG, pídeo o Partido Popular e pídenlle os bombeiros da provincia. Ten o diñeiro e ten os informes xurídicos. E aquí non valen disculpas. E aquí o que non podemos xugar é as medias verdades. Por como isto nunca a Xunta iba a dar o paso, pero a Xunta deuno, decimos que é culpa del PP e é culpa da Xunta. Usted é o presidente desta institución e usted é o presidente dos consorcios. E a usted lle toca levar e mover ficha no tema. Porque, claro, non vai a ser que fagamos todo o BNG, que claro, o BNG agora resulta que tamén se acorda Santa Rita e intenta empuxar. O BNG, o dice o señor Ferreiro moitas veces, el se sentaba representando o BNG no consorcio, estuvo sentado representando o consorcio, pero nunca fixo unha proposta, porque as actas están aí nese sentido. Por lo tanto, quitemos a cortina e digamos hoxe aquí, alto e claro aos bombeiros, se van a cobrar ese diñeiro ou non o van a cobrar. O Partido Popular está disposto a facer cuanto teña que facer para que o cobre. E usted é o presidente de ambas institucións e usted é o presidente que lle pode dicir sí ou non. E dígallo e deixe de engañalos, porque lévanos engañando 3 anos. E eu creo que, por lo menos, se non hai voluntade de pagarlles, por se lle dice, se lle explica, e non se escuden en informes xurídicos que non cabe. Moitas gracias. 3 minutos o 6 minutos o vocero do PSOE. Moi bons días, gracias, señor presidente. Bons días, señoras, señores deputados. Bons días a algúns representantes dos bombeiros que están hoxe aquí e, como non, as persoas que nos siguen a través da internet, pois tamén un saúdo afectuoso. Eu non sei se empezar pola moción ou realmente por contestar a cantidade de inexactitudes do voceiro do Partido Popular que acaba de dicir. Eu vai xa unhas mocións atrás, vai un tempo, lle dicía que vostede podía recoñecerlle a especialidade en facer másters, en dar a volta ás circunstancias. E o dos másters no Partido Popular xa empeza a ter algunha connotación maior que esa que eu lle dicía. E a verdade é que céntrese, señor Armesto, porque unha cousa lle é o Consorcio de Bombeiros e outra cousa é o Pleno da Diputación. Unha cousa é quen pon os cartos e quen puxo os cartos no seu momento nos orzamentos do 2017 e outra cousa é quen non nos puxo, a pesar de que nos orzamentos da Xunta houbo enmendas a eses orzamentos por parte do Grupo Parlamentario Socialista para que o Partido Popular puxera os 330.000 euros, circunstancia que non puxo. Houbo 3 ou 4 máximas dende que o presidente Darío Campos tomou posesión da presidencia da Diputación en relación aos bombeiros, que a sabemos todos, e non ten que vir usted aquí a explicar circunstancias como aconteceron porque a sucesión de feitos está aí. A primeira, máxima transparencia e información aos bombeiros. Aconteceu desde o primeiro momento reunións con todos os representantes dos bombeiros, con todas as reunións, non só con este deputado, senón tamén que a presidencia para tomar dunha vez por todas a problemática que os consorcios de bombeiros tiñan nesta provincia. Froito diso, saiu un acordo xa de igual traballo, igual salario, equiparación salarial. Acórdese vostede, este goberno puxo o que tiña que poñer para a equiparación salarial. E tamén dixo, por activa e por pasiva, o que se tiña que facer para poder pagar eses cartos, tanto no consorcio como neste pleno. Explicouse que non se podían facer sin ter unha modificación dos estatutos e incluso sin ter unha modificación dos contratos cas empresas adxudicatarias. Usted pode creerlo ou non pode creer, pero, dende logo, foi o informe dado no Consorcio de Bombeiros. En primeiro lugar, se o Partido Popular houbera posto a cantidade que lle correspondía por ser consorcio 50-50 a nivel de financiación no Consorcio de Bombeiros, non houbera habido ningún problema.
ningún. Os bombeiros houberan cobrado o ano pasado a equiparación salarial que naquele momento se estimaba cos bombeiros da provincia de Ourense. Pero máis aló, despois nos ven a falar da xestión directa. A xestión directa, o Partido Popular, condicionouna a unha chantaxe que houbo que respostar neste pleno, a unha chantaxe conforme non iba a costar un duro máis, un euro máis á Xunta, e se iso acontecía, tiña que ser asumido pola Deputación Provincial, e iso o asumía cando eso era asumible para a equiparación salarial, para poñer eses cartos na nómina, nos orzamentos do consorcio. Polo tanto, nada ten que ver co que vostede dice, evidentemente. O señor presidente ten as facultades, presidos dos consorcios, don Luís Menor presideu o consorcio tamén, a Xunta de Galicia hasta hai moi pouco, e os acordos que ali se tomaron foron acordos do consorcio, non acordos da Deputación Provincial. Que pasa agora? E vostede ten que saberlo tamén. Ten que saber que non se poden acadar acordos de modificación estatutaria con carácter retroactivo. Iso ten que saber vostede. Aínda así, é tal que, como a moción do Bloque Nacionalista Galego di, se a legalidade o permite, nosotros estamos de acordo que se a legalidade o permite se poda facer, pero xa lle digo que, salvo que usted igual ten unha formación e eu non a teño, pero que hasta onde eu sou capaz de chegar, non se poden modificar estatutos con carácter retroactivo. Eu entendo eu. Igual vostede ten outra información e ao mellor tamén o BNG tamén. Eu non a teño. E, en segundo lugar, pois, home, vamos a dar un voto de confianza que se podan usar eses cartos de remanentes, etcétera, para o Consorcio de Bombeiros. Pero hai unha situación, o Consorcio de Bombeiros, claro, usted non está no Consorcio de Bombeiros, pero ten que saber que hai unhos remanentes no Consorcio de Bombeiros que se usan e se van a usar para as melloras que se están creando, se creen oportunas neste momento, e que precisamente, incluso, mañá, pois vai haber un Consorcio de Bombeiros extraordinario para algunhas delas. En primeiro lugar, decía, máxima transparencia, decía, equiparación salarial. E digo, esa folla de ruta que se está trazando para a xestión directa, esa folla de ruta que se está trazando para a xestión directa, ten a súa representatividade nunha mesa de traballo que se creou ao albur do Consello Galego de Relacións Laborais, onde se está participando todos os representantes sindicais dos representantes dos colectivos sindicais dos bombeiros, as deputacións provinciais, as 4 deputacións provinciais e a presidencia do Consello Regulador do Consello Galego de Relacións Laborais. Estáse traballando niso. E un cuarto compromiso que tamén foi acadado ca presidencia anterior de Daría Campos era a contratación dun xerente, situación que xa se levou a cargo ca presidencia da Xunta de Galicia, de don Luís Menor, e que está dando uns resultados fantásticos a hora de poñer en valor e a hora de reivindicar non só o traballo, senón as necesidades do colectivo de bombeiros. O Grupo Provincial Socialista vai a dar o que a esta moción e vai dar ese apoio a esa moción. Ahora, entendámonos ben, hai unha serie de circunstancias probablemente insalvables, que recoñecemos insalvables, pero que evidentemente por eso non vai estar os esforzos do Grupo Socialista para poderlos levar adiante. Non lle den moitas máis voltas á situación, porque todos sabemos quen non puxo os cartos, todos sabemos quen chantaxeou á Diputación para que poñer eses cartos, e todos sabemos cal foi a folla de ruta que se leva aquí desde que don Darío Campos é o presidente da Diputación. Pode pintalo das maneiras que queira. Ora, os bombeiros o saben. E o resto de grupos de aquí tamén. E vostede tamén o sabe. 3 minutos o voceiro do BNG. Ben, primeiro manifestar que, dende logo, nesta legislatura, cando menos, dende o grupo do BNG, a verdade que nesta institución non nos fiamos absolutamente de ninguén. De ninguén. Eu, hasta me dá medo ás veces que chega hasta a desconfiar de mí mesmo, porque é tal a confusión e o ambiente, e non me atrevo a decir cualificativos que se me ocurrirían que hai nesta legislatura, nesta institución, que, dende logo, de fiarse aquí ni de coña, vamos. En todo caso, a garantía de que o acordo que vexo que se vai a tomar, que se vai a aprobar, incluso parece que por unanimidade desta proposta, a garantía de que se cumpla,
van a ter os propios traballadores dos parques. E son eles os que terán que velar en todo momento co que aquí se acorde, se cumpla. Lóxicamente, nós, neste tema, sempre dixemos que éramos os portavoces dos propios traballadores dos parques, dos propios bombeiros, que poñíamos a súa disposición o micro ou a representación que temos neste pleno para traer aquí as propostas que eles non podían facer de outra maneira. A forza ou a presión que poidan facer para cumprir eses acordos que aquí se tomen xa vai depender máis deles. Aquí estamos falando hoxe varias veces de manipulación, co cal eu penso que, cando menos, nun tema como este non se deben manipular as cousas. Xa está ben que se manipule en cuestións que se dicen, nas palabras que leva o vento, pero non no que está escrito. E vou ler literalmente o cuarto párrafo da exposición de motivos que non ten nada que ver co que dixo o señor Armesto, que di o seguinte: despois de moitas presións e dun arduo traballo, e insisto, enfatizo no que vou dicir agora, levada a cabo sobre todo polo propio persoal dos parques de bombeiros, que foron os que fixeron o traballo, os que fixeron as presións e o que conseguiron que isto fora pa diante. Non nin o PP, nin o PSOE, nin incluso o BNG, que só o fixo de portavoces do que eles querían facer. O traballo do persoal dos parques de bombeiros. Neste ano 2018 conseguiu que a Xunta aportara o resto dos cartos necesarios para proceder a esta equiparación. Traballo dos traballadores dos parques de bombeiros da provincia de Lugo, non do BNG como usted quixo insinuar que se dicía na propia moción. E logo tamén direille que é completamente falso que este diputado que representa o BNG e a Diputación no consorcio non fixera propostas en tal sentido. E aí teño a ventaxa de, como son testigos os propios representantes dos sindicatos que están con voz, sin voz nin voto, pero están presentes nas reunións do consorcio, saben perfectamente as propostas por escrito que se levaron ao pleno do consorcio ao respecto. Proposta que, no caso este, por exemplo, o presidente naquele momento do consorcio, o señor Luís Menor, do Partido Popular, non deixou debatir polo informe do secretario que dicía que non se podería facer porque había que cambiar os estatutos. Pero a proposta figura por escrito e foi presentada por registro. A parte de outro tipo de propostas que se levaron con respecto á equiparación no seu momento, etcétera, etcétera, que se debatieron incluso hasta foron votadas, non? Co cal é falso completamente que, neste caso, eu podía ser perfectamente outro representante, pero a mí que me toca representar o BNG no consorcio non se levaran as propostas. E logo unha cousa tamén que quero deixar moi clara. Aquí estamos falando dun tema de equiparación salarial, un tema de xustiza salarial, un tema de nóminas e de salarios. Non estamos falando nin de xestión directa, nin de contratación de xarentes, nin nada que se lle pareza. É que aquí intentouse facer un tutum revolutum, intentouse mezclar uns temas con outros que non teñen nada que ver. Aquí, desde o principio, se dixo que era unha simple cuestión de xustiza que os bombeiros de Lugo cobraran exactamente igual como bombeiros de Ourense. Punto pelota, nada máis. Nada máis, o resto é cuestión de adornos, non? E logo tamén, e volvemos ao texto da manipulación, home, eu, por si acaso, relín, non? Mas escribín eu esta moción, co cal xa me parecía que non me sonaba nada da legalidade, non? Aquí en ningún momento fai referencia nos acordos que se propoñen á legalidade. Ou a legalidade quedoume claro que se pode facer unha vez que o señor secretario dice que se pode facer, que é quen ten que dar a legalidade ou dar legalidade ás accións que ten que tomar o goberno. E a min que ninguén me diga ou que me expliquen, se non é así, que un goberno non pode facer unha aportación. Home, vamos poñer no peor dos casos que non pode ser en salarios. Cousa que, insisto, que a min non comparto, pero que non pode ser en salarios. Ora, que me digan que a Diputación non pode facer un investimento, vamos poñer un exemplo, nunhas torres de entrenamento para o persoal nos parques da provincia, a mí que me expliquen que é o que impide que a Diputación non pode facer unha obra nun parque, que é o que impide. Se hai algo que se me escape ou que non pode controlar que impide facer isto. O que fai falta é vontade política e nada máis. Cartos, hainos. Ben señados remanentes ou ben de outro tipo de investimentos que, dada a unanimidade que penso que parece que vamos ter aquí, non vale a pena polemizar, co cal vamos deixar pasar, pero sí se podría perfectamente sacar diñeiro de aí para metelo no salario dos traballadores dos parques de bombeiros. Ou, simplemente, que a libre disposición do diñeiro que ten a disposición o presidente para destinar diñeiro, cos trámites administrativos necesarios, por suposto, para este fin, non? En todo caso, o importante é que aprobemos agora aquí que este diñeiro que aprobamos que fora para os bombeiros vai a parar aos bombeiros
bombeiros e non outra cousa, e logo despois, entre o que podemos facer aquí neste pleno e o que poidan facer os propios traballadores ao longo do ano, pois conseguir que se efectivice o acordo e esta xente cobre estes cartos, que dado os salarios que teñen, é un porcentaxe moi significativo e que, dende logo, necesitan de forma moi importante para poder elevar unhas condicións de vida e facer un traballo digno. 3 minutos o voceiro. Gracias, señor presidente. Decía un famoso revolucionario chamado Benito Juárez que aos amigos había que darlles gracias e prebendas e aos enemigos aplicarlle a leis secas. Eu lamento que me volvera a intentar quitar a palabra porque nada do que dixo usted nesa intervención é certo. Mire, volvo a referilo ao artículo 115 do regulamento, cando procederá a chamada orden cando se profiran palabras agresivas ou desconsideradas ou se pronuncien frases atentatorias ao prestixio do organismo. Nada deso dixo este presidente. Que lapsus. Este portavoz do grupo non ha escrito. Dixo simplemente que me chamaba a atención que o señor portavoz do bloque pois dixera que non se cumplían os acordos, porque el mismo consta en acta, si non é así retiro, pero consta en acta, que incumplindo como case sempre os seus compromisos no pasado pleno 29 de maio. Repito, se non é certo que figura na acta, retiro. E tamén dicir que usted é o primeiro presidente socialista reprobado desta institución, pois tamén, se non é certo, retiro, pero creo e dá má sensación que sí. É máis, se foran coherentes e o que predican... Señor Manuel Martínez, estamos falando dun tema que nada ten que ver co que está a falar. No, é que usted dixo... Limítese, de verdad, limítese a falar do tema de que estamos a falar. É que creo que o único que busca é o protagonismo e ese lapso que tuvo de presidente, este presidente, esa é a gran preocupación que tuvo usted e que terá usted, non vai selo nunca. Non vai selo nunca. Non vai selo nunca. Así que limítese ao tema, e senón vou cortar a palabra, e non yo repito. Pero, señor presidente, non pode dicir que é un insulto cando non é. E nada máis, moitas gracias. Minutos o voceiro do Partido Popular. Gracias, presidente. Ben, eu creo que isto está xa moi manido. Eu creo que o que temos que facer é trasladar mensaxes claros. Eu, sinceramente, creo que o bloque, pois, hoxe e equipos está mandando un mensaje claro. Eu, señor Ferreiro, se lle explicaba simplemente o que poñía no seu corpo, yo explicaba no bon tono, porque creo que neste tema, aínda que sexa de vez en cando e que a abstención de junio, pois a súa vontade máis ou menos é positiva en pro disto. Eu creo que estamos ante un colectivo importante. No ano 2011, cando se puxeron en marcha os parques comarcais de bombeiros, seleccionáronse a máis de 100 traballadores, que a verdade é que con un salario moi baixo para a responsabilidade e o traballo que teñen están cumplindo con esa actitud. É dicir, a veciñanza ten un gran recoñecemento hacia eles, así como os concellos que os temos que demandar cando temos incendios nos nosos concellos, e creo que iso que hai que poñerlo. E, por tanto, desde ese tema lle contaba o do Belis e o pequeno empuxonciño que deron ustedes, pero simplemente poñendo no contexto onde estaba cada cual. Decía, porque cando usted dicía os bombeiros levaron un arduo traballo, sobre todo, e dicía a continuación tamén, cita o BNG. Pero voume a referir ao voceiro do Partido Socialista. Señor Vidal, é certo que nos partidos políticos a veces nos tocan defender cousas nas que queremos e defendemos e a veces non. A usted lle tocou hoxe, a min e aos meus compañeiros lle ten tocado en outra ocasión, e usted hoxe ven aquí a defender o indefendible, ven a salvar pois esa retaila de noticias de medios do seu presidente, do seu secretario xeral, que mire que non lle deron bombo e platillo. Eu, se quere, fago un dosier de prensa e o que se decía en cada momento, o que se decía na memoria dos presupostos do 17, dice, faremos efectivos ese salario aos bombeiros. E, por tanto, eu creo que a pregunta que cabe é a seguinte. Se agora nos veñen dicindo que é imposiblemente legal pagar eso, houbera no feito no 17. Pero se tamén me dice que era imposible facelo no 17, a pregunta que cabe é que se farán os bombeiros e entonces ustedes contéstanos. Que quixeron? Engañarnos? Quixeron mentirnos? E tiñan incapacidade? Porque se ustedes sabían que era incapaz de poder facer frente a eses pagos, para que os presupostan, para que os poñen no presuposto, para que te dicen, nos reunimos con os bomberos e todo está arreglado e tal. E, por tanto, eu creo que a xente ao final véselle a cara real que teñe.
máis alá do titular de prensa. Eu entendo que naquele momento estábamos cos ollos postos nunhas eleccións e había que contentar a unha xente que merece porque están cobrando uns salarios baixos por unha responsabilidade alta e por unha gran dedicación, pero ustedes tomaron o pelo. E hoxe siguen tomando. Pero eu xa non vou entrar máis no tema, creo que os bombeiros é xente perfectamente documentada, sabe onde está cada quen e o que se conseguiu e na situación que deixan ustedes. Vaya papelón. Pero eu voulle dicir unha cousa. Dicio o segundo punto da moción do BNG, que é o proponente, e que xa lle anuncio o noso voto favorable, que se é certo, aínda co informe que había do anterior secretario dice o contrario, e os informes da Xunta dicen o contrario, que non lle poden facer efectivo ese diñeiro, eu non lle vou pedir que fagan ilegalidades. Pero o que sí lle podo dicir, e o decía o voceiro do BNG, o que está claro é que ese diñeiro pudo chegar a eles con melloras nos parques de bombeiros, que é o punto 2, ou de calquera outra forma que ustedes estiveran. E aquí estamos falando de vontade. E a vontade de ustedes cos bombeiros é nula. E dígolle máis, que nula viuse durante 2 anos. E se agora fan algún investimento neses parques de bombeiros, serán porque non lle queda outro remedio. Será porque, ademais, a oposición, en forma de 15 a 10, se lo deja claro e tajante, unha, outra e outra vez. E, por tanto, eu que animo os bombeiros é que reivindiquen os seus direitos e que se deixen de escudar na Xunta. Presiden a institución, e usted dice, non, é que a institución non é o consorcio. Presiden o consorcio, teñen diñeiro en presupostos e teñen a obligación legal e moral de facer chegar ese diñeiro aos bombeiros. Moitas gracias. Como dirían en moitas situacións que non nunha sesión como esta, pero igual é transmitido, e o vamos a entender. E dalle, e compón, e refunga, e mira, e tumba, revira, e dalle. Que non, señor Armesto, que non é así, e vostede o sabe. Ahora, a perragorda para vostede si cree que a súa intervención e a intervención de doña Elena Candia e a intervención de don Luís Menor e a intervención da Xunta de Galicia e a intervención do señor Rueda foi a necesaria para que os bombeiros teñan a equiparación salarial, a perragorda para vostede. Sabe que non tuvo nada que ver. Sabe que quen tuvo nada que ver foi a presidencia da Diputación Provincial. E, está nada máis aclararlle unha cousa, quen paga non é a Deputación, é o Consorcio. E para que o Consorcio poda realizar os pagamentos ten que estar todo administrativamente en condicións. E a Xunta de Galicia foi a que impediu o ano pasado por non aportar a cantidade que debía ter aportado porque na financiación do Consorcio que os bombeiros tuveran o ano pasado a equiparación salarial. Equiparación salarial que desde o principio, e se dixo aquí nesta Cámara, igual traballo, igual salario, para iso traballamos. Don Luís Menor non fixo o que debía de facer para que os bombeiros tuveran o ano pasado a equiparación salarial. E iso está recollido nos orzamentos da Xunta, están recollidos nos papeles, está recollidos nos dogas, está recollido na non admisión de emendas aos orzamentos da Xunta para incrementar en 330.000 euros a financiación do Consorcio. Como lle digo, a perra chica para vostede. A xente sabe perfectamente o que pasou. E, se estamos onde estamos, con esta traxectoria de entendemento e de traballo moito cos bombeiros, que viñeron moitas veces aquí, situación que cando doña Elena Candia precedía a Deputación, ni unha sola vez se reunión con eles. Por certo, igual tamén vese aí a diferencia que había dunha presidencia a outra. Esfórcese, sigas esforzando, e seguirá algunha vez o seguirá conseguindo, pero desta vez, desde logo, non o consigue. Un minuto para rematar. Sí, é certo que acaba de dicir, neste caso, o voceiro do Partido Socialista, de que é verdad que a equiparación total no ano 17 non se deu porque a Xunta de Galicia non puxo a parte que respondía. Iso é certo, é innegable, é algo obxectivo que non ten discusión. Pero iso non é disculpa para que se compense en parte o dándolles o que a outra administración que participa no consorcio pode facelo. É certo que completa non vai ser, por culpa de que a Xunta de Galicia non fixo, pero tamén é certo que se a Diputación toma a decisión de efectivizar isto, se pode facer en parte e compensar en parte aquela cuestión, o que non quita o pecado que cometeu, neste caso, cos traballadores ou a propia Xunta, non?
Deixemos a discusión, eu creo que aquí é importante que parece que vamos a aprobar esta proposta, quedémonos co positivo, que intentaremos que este diñeiro repercuta, se pode ser nos salarios, non de outra maneira, nos propios traballadores, e ter en conta que estes cartos van representar ao redor de 3.000 euros por traballador, que non é nada despreciable, e 250 euros mensuais, máis ou menos, que supón, pois, sobre un 15% ou algo así, falamos de números aproximados, do seu salario, que para traballadores que son un pouco máis de 1.000 euristas é unha cifra moi importante e creo que temos a obrigación de elevadas a cabo. Estou convencido se ese 15% fora nos salarios dos diputados ou dos cargos, altos cargos de confianza dos distintos gobernos, non só da Diputación, pois estaría solucionado, non habría ningún problema en executarlo e desaparecerían automáticamente todos os problemas xurídicos para levar adiante. Non? Aquí falamos de traballadores que teñen uns salarios moito máis cativos, moito máis humildes, co cal eu penso que é de xustiza levar isto adiante e insisto, quedemos co positivo de que se vai aprobar, penso que por unanimidade. Ben debatida a proposta, eu quero manifestar tamén que se alguén se preocupou neste tema foi este presidente, e se alguén non ten contacto con algún superior é usted, señor Armesto. Creo que hasta fai moi pouquinho tempo foi o presidente do consorcio, don Luís Menor. E ele non tomou ninguna decisión nese sentido, ao contrario. Sempre deu para atrás. E eu tamén quero manifestar que este ano, por fin, se vai conseguir o equilibrio salarial, o equiparamento salarial dos bombeiros co resto da provincia. E vai ser con carácter retroactivo neste ano. E se podemos meter esa partida de 2017, vamos meter sin incumplir a lei. Iso tamén non teño dúda. E iso creo que é os únicos que fixeron algo por este sentido foi este goberno. Así que nada ten que dicir e poñerse en contacto de verdade cos seus superiores do Partido Popular, porque é que non se pon colorado, e mire que de vez en cuando conta algunha gorda, Bueno, entendo que hai unanimidade, non? Octavo punto. Oitavo, moción do Grupo Provincial do BNG. Silencio, por favor. Moción do Grupo Provincial do BNG para comprometer o financiamento por parte da Deputación da Xunta e do Estado na construción dun novo pabillón de deportes en Burela. 6 minutos o vocero do BNG. Ben, esta proposta que traemos aquí está basada nun acordo plenario do Concello de Burela do pasado 6 de xuño, un acordo tomado por unanimidade a raíz dunha moción presentada polo Grupo Municipal do BNG en Burela. Bueno, a urxencia da construción dun pabellón, dun novo pabellón de deportes en Burela, viña dada por dous condicionantes. Por un lado, a saturación existente no pabellón Vista Alegre e no pabellón dos institutos e no pabellón dos castros existentes en Burela, dado pois o elevado número de clubes de diferentes modalidades deportivas que nun concello como a Burela, que ainda non chega ben aos 10.000 habitantes, pois se están desenvolvendo. E, por outro lado, porque tamén en Burela dase o caso de que hai dentro do equipo Club Deportivo Burela Fútbol Sala pois están nas máximas categorías estatais, tanto no fútbol sala femenino como no masculino, aínda reconocendo que este ano non conseguiu volver a subir á primeira categoría estatal, pero sí xogou os playoffs de ascenso. Entonces, a advertencia da Liga Nacional de Fútbol Sala era clara e contundente, que se o pabellón non se adaptaba ás normas que impón a Liga Nacional de Fútbol Sala, pois non podería competir na máxima categoría, co menoscabo que é da Mariña. As condicións que pon a Liga Nacional de Fútbol Sala tenen moito que ver pois co, digamos, entre aspas, negocio que xira arredor do deporte de élite, que é, neste caso, para poder transmitir
os partidos, non? Non existe, bueno, palabras técnicas, suficiente espacio para instalación de cámaras, para ver un tiro de cámara, para conseguir pois unha boa transmisión deportiva, non? Barallouse desde o Concello de Burela a ampliación dese pabellón, pero esa ampliación era moi costosa, dado que ese pabellón pois xa sofriu moitas reformas nos últimos 15 anos, e entonces coincidía o pleno do Concello de Burela unanimemente que había que construir un pabellón de deportes novo. Nese debate que houve no Concello de Burela, houve a raíz da proposta do BNG, pois houve emendas do Partido Socialista, emendas do Partido Popular, e chegouse a un acordo unánime. Sabemos da dificultade de cumprir os prazos, porque ali estableceuse un plazo de 4 meses para que o Concello de Burela redactara o proxecto construtivo e tamén para que conseguira os terrenos nun plazo de 4 meses. O Concello de Burela desponde suelo dotacional que obviamente pois ten propietarios e haberá que negociar con eles. A proposta, o motivo polo que a traemos aquí é para que se impliquen todas as institucións. Por un lado está o Concello de Burela, que debe ser o máximo interesado, lóxicamente, e por outro lado está a Diputación, pero hai outras institucións como a Xunta de Galicia e o propio Goberno do Estado, sexa a Secretaría Xeral para o Deporte ou o Ministerio de Cultura e Deportes, ou como chamen agora. Entonces, habería que conseguir un consenso. Eu entendo, dadas as propostas que presenta aquí tamén o Partido Popular e o Partido Socialista, que son emendas de engádega, que tamén vai haber unanimidade, non? Outra cousa coa que nos encontramos é cos prazos e coas necesidades. En setembro, pois, empezará a Liga 2018-2019, e sería imposible que no ano 19 pois estuvera feito ese pabellón de deportes. Por iso é complexo que solo coa aportación da Diputación po ano 19, se non hai o compromiso doutras institucións, pois se poida levar a cabo ese pabellón. Fórmulas, hai moitas. Fórmula, prazos bianuais ou trianuais, ou como se considera oportuno. Nós o que queremos sacar daqui é o compromiso desta Diputación, que entendo que sí que o hai, o compromiso tamén do Partido Popular para instar a Xunta e tamén para instar o Goberno do Estado a que tomen cartas no asunto. Non é só un pabellón de deportes para Burela, é un pabellón de deportes para unha comarca que ten 70, 80.000 habitantes, que hai moitísimas modalidades deportivas e teria que ser pois un pabellón de deportes pensado po século XXI, pensado xa pos anos 20 e os anos 30 do século XXI, con todas as exixencias que ora hai e máis que aínda ha de haber a nivel tecnolóxico e de transmisións deportivas. E, por outro lado, tamén porque hai unha amplísima base deportiva na comarca da Mariña e tamén en Burela. De feito, moitos equipos de Burela, non só os de fútbol sala, estánse desplazando a Cervo, a San Cibrao, a Foz e a outros concellos a facer os seus adestramentos semanais. Podíamos decir que sí, Burela é a capital deportiva agora mesmo na Mariña, é o referente deportivo na Mariña. Tamén darlle os parabéns a todos eses clubes deportivos, non só o Clube Deportivo Burela Fútbol Sala, senón os que levan facendo tanto esforzo económico durante tantos anos para ser un referente deportivo. Por lo tanto, eu o único que queremos desde o Bloque Nacionalista Galego é que esa unanimidade que houve no Concello de Burela haxa aquí tamén, e iso sí, tamén dicimos que vamos a facer un seguimento continuo para que isto non se demore máis. Se o Concello de Burela aprobou en pleno que en 4 meses tiña os terreos e tiña o proxecto, ten que telo en 4 meses. E a continuación, pois, a Xunta terá que implicarse tamén, a Diputación, lóxicamente, terá que implicarse, e se do Goberno do Estado ponen algo económicamente, pois este pabellón
que eu, obviamente, agora non podemos falar de números porque non temos o proxecto, non sabemos canto vai valer, pero no pleno de outubro, se é preciso, traelo outra vez aquí, traería esta moción a ver se se deron eses pasos. Nada máis pedir a unanimidade de todos os grupos. 6 minutos o Partido Socialista. Bueno, dende logo, pois que a iniciativa é interesante, é unha iniciativa donde o Partido Socialista xa ven traballando, digamos que aproximadamente máis de un ano, cando este problema xa se producía, non é un problema que sea de agora, non é un problema exclusivamente do Burela Fútbol Sala, sino, como moi ben se apuntaba, se trata dun problema da maior parte do deporte base do propio Concello de Burela. É un dos concellos que exponencialmente máis medrou no ámbito deportivo nos últimos anos, dito sea de paso, en parte po gran traballo que fai o Burela Fútbol Sala, e tamén esa labor de integración social que se realiza por parte deste clube, de aposta polo deporte femenino, como se fai a través do Burela Fútbol Sala femenino, e tamén de outros clubes como poden ser o Clube Baloncesto Burela, co que esta Diputación tamén colabora e contribúe. É certo que en conversas co Burela ten unha problemática concreta diferente probablemente o resto do deporte base, que é unha cuestión de exigencia da propia Liga Nacional de Fútbol Sala. É certo, para que eso se produza, pois se ten que, o gallá se produza, pero ten que producirse un ascenso do Burela Fútbol Sala á primeira categoría. Bueno, pois en termos xerais, unha vez anunciado xa con certa anterioridade, en maio deste mesmo ano, insisto, en base a conversas periódicas que se manteñen tanto cos clubes como ca Deputación e co Concello, pois desde logo se lle deu un impulso necesario. Tamén é certo que, bueno, parece razonable, nos presentamos unha emenda e agradezolle pois tamén o voceiro neste caso do BNG a súa acollida, agradecese que de vez en cando pois se teña certa sensibilidade co tema do deporte, que indica pois que tamén tivo responsabilidades de goberno no seu día na área de deportes, pero tamén é importante que forme parte da xenda política o deporte. E por eso nós, dentro deste contexto, pois presentamos unha emenda de engádega que penso que é bastante razonable, non? Na que realmente se incorporan simplemente dous matices, na que tanto na emenda de engádega que presenta o Partido Popular como a que presenta o Bloque Nacionalista Galego, pois, bueno, creo que é un pouco arriscado e prematuro falar de un compromiso para este mesmo ano cando todavía non está redactado o proxecto, cando se descoñecen os custes exactos do proxecto de execución, os terreos nos que se vai edificar. Entón, creo que é prudente, é dicir, ese compromiso claro que existe, pero comprometer unha partida económica cando non sabemos do que estamos a falar, podemos ter unha idea, pero vai a depender de moitas variables que a día de hoxe non se controlan. Entón, é un pequeno matiz, unha pequena proposta, tampouco hai ningún problema en aceptar o resto de cuestionamentos que por unanimidade se aprobaron no pleno de Burela. E no segundo dos puntos de acordo, pois unha das cuestións que plantexamos incorporar tamén é que esa colaboración da Xunta de Galicia, que casi nunca está, pois se faga, digamos, atendendo a criterios de certa proporcionalidade. Porque eu creo que é necesario que se saiba, que o direi na miña segunda intervención, cal foi o papel da Xunta de Galicia a toda agora en relación con este asunto, porque o coñezo de primeira man, non? 6 minutos o voceiro do Partido Popular. Bos días a todos. Moi brevemente, porque partimos de un acordo unánime do Concello de Burela en donde todos os grupos municipais se manifestaron lóxicamente a favor de conseguir, digamos, esta instalación. Para Burela é evidentemente imprescindible contar con un pabellón con unhas características adecuadas para a práctica do deporte de élite, porque non hai que esquecer que
que Burela ten dous equipos na élite, un na segunda división, outro na división de plata e outro na división de honor, e realmente é imprescindible contar con unhas instalacións adecuadas porque, do caso contrario, evidentemente non van a poder competir dentro desas categorías. A parte, hai que recoñecer que Burela ten miles de personas que están facendo deporte, ten unha media idade moi baixa, e realmente Burela ten un colectivo adicado ás distintas disciplinas deportivas que ben merecen unha instalación deste tipo, non? Pero, bueno, o que está claro é que hai que poñer esas pilas, porque realmente os prazos son os que son. E se ben unanimemente se acordou, adquirir unhos terrenos e ao mesmo tempo a redacción dun proxecto, hai que pensar que, efectivamente, Burela conta cun novo pexón, ten bolsas de chan importantes e adecuadas para situar nelas unha instalación deste tipo, pero realmente o primeiro que hai que facer é adquirir os terrenos, porque primeiro hai que coñecer os terrenos para saber onde se vai ubicar ese proxecto e que os propios proxectistas podan levar a cabo a redacción dun proxecto técnico que nos permita coñecer cal vai ser o importe desa actuación, que realmente é un importe importante, non? E a partir de aí, e só a partir de aí, é cando hai que dirixirse ás distintas administracións, xa digo, desde a propia Diputación e tamén a Xunta de Galicia e quizás o ente responsable do propio Ministerio buscando financiación a esta actuación. Pero, bueno, xa digo, os prazos son os que son e realmente sabemos que a día de hoxe non se fixo absolutamente nada nesos ámbitos. É absolutamente primordial poñernos en marcha ou, basicamente, co Concello de Burela decida xa a adquisición desos terrenos e, ao mesmo tempo, a redacción do proxecto técnico correspondiente. Nós, neste caso, agradecemos, lógicamente, a acollida desa emenda de engádega que nos presentamos e que vai un pouco nesa liña de acotar prazos, porque sabemos que os tempos son máis ben cortos para levar a cabo esta actuación. Esperemos e deseemos que o propio Burela Fútbol Sala, se non foi este ano os play-off non lle foron propicios, que sean os do próximo ano un ascenso directo que lle permita, lógicamente, volver a estar na categoría que merece, que é a División de Honor de Fútbol Sala. Seis minutos o voceiro do deputado non escrito. Gracias, señor presidente. Vou expresar a miña opinión, incluso rogando encarecidamente que me equivoque. Pero, dada a experiencia do que ocorre nesta casa, e despois de ler con detemento as distintas enmendas que veñen aquí, creo que estamos ante un brindis ao sol. Estamos unha moción de fuegos artificiales donde todos queremos quedar ben, pero nadie vai dar un paso para executalo. Entonces, eu vou anunciar o meu voto a favor, esperar que isto se faga realidad e que o que eu acabo de decir non sean fuegos artificiales, senón que no plazo máis breve posible, pois este pabellón poda ser unha realidad non só para Burela, senón para toda a comarca da Mariña, que ao fin e ao cabo é o que vai a facer, quinda que ten asistencia de xente, por outros motivos, etc. Eu creo que a nivel provincial é un referente e, según se axuda a outros clubes, débese de axudar a este. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o voceiro do BNG. Eu digo que non vai a ser un brindis ao sol se é unánime, non? Eu creo que o novo pabellón de deportes en Burela creo que o imos ver construído. Eu non sei se o plazo será un ano, serán 2 ou serán 3. Esta institución xa ten feito outros campos de fútbol, pabellóns de deporte, e tenos feito uns nun ano, outros en 2 e outros en 3. Agora mesmo dá a impresión de que só o Concello de Burela e máis a Diputación son os que están abordando o asunto de xeito máis acuciante, non? Habería que ver a fórmula de como encaixa
A Xunta, efectivamente, esa emenda que presenta o Partido Socialista, que me parece moi ben, atendendo a criterios de proporcionalidade. Vamos a ver, aquí non vamos todos a votar a favor e dicir que todo moi bonito, efectivamente, pero, a hora de verdad, uns ponen o 5% e outros ponen o 90%, porque eu tamén o que facía o Partido Popular durante todos estes anos a nivel deportivo na provincia de Lugo, eu tamén o vin. Iba a moitos eventos deportivos cando era delegado de deportes, a actos, a inauguracións onde se fixeron instalacións deportivas, e tamén, por cortesía, pois, o Concello de turno convidaba ao delegado de deportes da Xunta. O único que traía o delegado de deportes da Xunta era unha bolsa con uns trofeos de bronce ou así deses perralleiros, non? Era o único que facía, E poido poñer moitísimos exemplos en todo o tempo que estuven de delegado de deporte. E por cortesía, sí, tamén se invitaba o delegado de deportes da Xunta, pero traíanos unha bolsiña, baixaba do coche unha bolsa con trofeos. Non queremos que ocurra o mismo nesto, porque senón tamén o señor Guinzo, cada vez que teña sentado ao meu lado vendo os partidos do Burela de Fútbol Sala, hase poñer colorado. Se a Xunta non puxo nada, non? Entonces, claro, eu sei que entre o Concello de Trabada, cando Guinzo era alcalde, non sei se agora, supoño que tamén, había moi boa relación entre o Concello de Trabada e o Burela Fútbol Sala, e o señor Guinzo presumía deso. Temos estado en moitísimos partidos, tanto no Concello de Trabada como no Concello de Burela, así que, señor Guinzo, non lle falle ao Club Deportivo Burela Fútbol Sala nin ao Concello de Burela, que non ten que ver, que non seña da súa cor política, que o día de mañá pode serlo outra vez. Eso non sabemos nunca o que vai a ocurrir. Non nos guiemos por siglas políticas. O Concello de Burela agora está gobernando o Partido Socialista con maioría. Non é o meu problema. O Bloque Nacionalista Galego no Concello de Burela ten 2 concelleiros que foron, curiosamente, os que moveron isto. No propio Concello de Burela e dixeron, non, hai que defenderlo na Diputación, e despois, cando señan os orzamentos da Xunta, hai que leválo tamén aos orzamentos da Xunta, e así vamos facer. E é igual, e temos 2, e conseguirase o pabellón pa Burela, e o Bloque pode seguir tendo 2 ou 3, pero conseguímolo para os veciños de Burela. Nós non nos guiamos única e exclusivamente por rentabilidade política. Iso témolo moi claro. Por lo tanto, eu acepto as emendas tanto do Partido Popular e do Partido Socialista, se non, en outubro falaremos outra vez. En eses 4 meses, porque esa foi unha proposta do Partido Popular en Burela, foi a emenda que fixo, que pedía que nun plazo de 4 meses se concretara, pois, nun plazo de 4 meses, concreten ustedes coa Xunta tamén a aportación que van a dar. É a única forma de avanzar. Así, seguro que avanzamos. 3 minutos o voceiro do PSOE. Bueno, tamén de maneira moi breve, eu quero aclarar varias cousas, porque non sei se se explicou mal, pero non é certo que non se fixera nada. Non é certo en absoluto, porque xa se leva máis de ano medio traballando neste tema. Ademais, unha das cuestións que incluso o Bloque Nacionalista Galego introducía na súa moción no Concello de Burela foi precisamente a posibilidade de explorar a ampliación do propio pabillón. Eso xa se fixo dentro do Concello. Fixos un estudio, un proxecto, e chegouse a unha conclusión que a priori podía parecer obvia, pero había que explorala, que era o mero feito de saber os custes dunha ampliación do pabellón. Ao final, ia ser un parche, ia ser unha situación pois que, bueno, non iba a resolver un problema de dimensionamento real do deporte no Concello de Burela como centro deportivo tamén de toda a Mariña, co cal adóptase esa decisión por unanimidade de todos os grupos. Eu creo que o que quixo dicir o señor Guinzo é que non se fixo nada durante o período no que gobernou o Partido Popular, que isto non era preocupación. E tamén se axuda o Burela Fútbol Sala, tanto femenino como masculino. De feito, son o terceiro clube en intensidade de axudas por parte desta institución, co cal creo que o compromiso co Burela Fútbol Sala é incontestable. E non só co Burela Fútbol Sala, sino con todo o deporte base deste Concello. Tamén quero añadir, para concluir a miña intervención, se ben decía o que é agora voceiro do BNG, que hai 2 anos, pois, cando ele era
deputado de Deportes, bueno, pois siguen a facer o mesmo. É dicir, a Xunta para a Xunta o deporte non é algo fundamental, non é algo que este riba da mesa da súa axenda política, a pesar de que as propias federacións, os propios clubes, o propio deporte base constantemente lle poñan en riba da mesa o señor Feijóo directamente, saltándose a Secretaría Xeral pro Deporte. Hai que impulsar o deporte, hai que meter máis investimentos no deporte e mire constantemente para outro lado. Ese é o verdadeiro problema do que está a pasar. E creo que, bueno, pois no tema de Burela hai que dicilo, todos sabemos, porque iso é manifesto, o compromiso que houbo en relación co pabillón, para que a xente o saiba, porque isto supoño que por eso nos introducimos esa emenda de que atendendo a criterios de proporcionalidade non é un tema baladí, é un tema relevante, porque inicialmente a aposta da Secretaría Xeral do Deporte iban a ser 50.000 euros, nunha segunda ocasión pasou a 120.000 porque parecía que se había caído outra cousa, entonces que podía caer, o día seguinte volven a chamar que apareceu outra cousa, que entonces volven a ser 50.000, e hoxe por hoxe, pois, desgraciadamente, o mellor non é nada. E por eso tamén queremos blindar, porque os recursos son limitados, porque a pesar de todo isto somos a institución que máis investimos en deporte, e porque creemos que dunha vez por todas a Xunta de Galicia, que é a que ten competencias claras e definidas na lei do deporte sobre esta materia, ten que poñerse as pilas e ten que darse de conta que cando lle vai a falar a xente que lle vai a falar, expertos incluso en materia deportiva do seu partido, coinciden en que non se está a apoiar suficientemente o deporte por parte da Xunta de Galicia. Repito, unha vez que se redacte, unha vez que se adquiran os terrenos, unha vez que se redacte o proxecto técnico e coñezamos cal vai ser, digamos, o seu importe, pois, bueno, podremos falar. Evidentemente, pois, este diputado, pois, traballará no sentido ese de acadar fondos importantes da Xunta de Galicia para cofinanciar, digamos, esta importantísima obra. O que sí me chama a atención é que o portavoz do BNG me recorde este tema, porque, bueno, tuvo responsabilidades nesta Diputación no ámbito do deporte durante unha serie de anos e ben puido naquel momento, pois, realmente preocuparse deste caso concreto. Igual que fixo con outro pabellón de deportes importante da zona da Mariña, onde a Diputación o financiou, pois non sei se ao 100%, pero casi, con unha importantísima cantidad de diñeiro, pois ben, se pudera haber pensado seguramente no caso de Burela, non? Respecto de que si nós traballamos para unhos concellos dunha cor ou doutra, non, en absoluto, para nada. No meu ánimo está, desde aquí, traballar para todos os concellos independentemente da cor que goberne nese momento. En todo caso, sempre será máis fácil que en Burela pois volva a gobernar o Partido Popular que o faga o Bloque. Eu teño absolutamente claro. Non sei se vostede o ten claro, pero eu si o teño absolutamente claro. Co cal, compromiso desde este grupo, unha vez coñezamos ese documento, para elevalo ás instancias pertinentes donde nosotros teñamos responsabilidades de goberno. Ese é o noso compromiso. 3 minutos o deputado non escrito. 3 minutos o vocero do BNG. 1 minuto para rematar o vocero do BNG. Nada, para agradecer a unanimidade e que eso no mes de outubro, desde logo, que íamos falar outra vez deste asunto, porque o ideal sería que ese convenio, a 3 bandas, polo menos, pois estuvera asinado a primeiros de ano, temporada 18-19, é imposible que se construya, pero que na temporada 19-20 pois esteña en construcción. É dicir, ao señor Ginzo que por diversas circunstancias ás que non me vou a referir, o Bloque Nacionalista Galego non está no goberno. Si estuvera no goberno e esa solicitude chegara de parte do Concello de Burela, que non lle quepa a menor duda que ahora mismo estaríamos traballando xa no tema. Entendo que hai unanimidade e acertan as emendas, non? Pasamos ao seguinte punto, punto número 9.
relativa á rehabilitación da casona no Concello de Oincio. 6 minutos o voceiro do Partido Popular. Bos días de novo e saludar tamén os veciños do Incio que nos acompañan. Bueno, en primeiro lugar, decir que a presentación e o debate desta moción por parte do Partido Popular traese a este pleno, aínda que xa estaba presentado po pleno anterior e se iba a debatir no pleno anterior, pero por motivo da cuestión xeral que plantexamos non pudo ser debatido. En todo caso, naquel momento, igual que agora, o Partido Popular sobre este asunto creo que ten unha posición totalmente clara e que creemos, ademais, que é totalmente coordinada co sentir da maioría dos veciños de Oincio. En primeiro lugar, consideramos que o que é toda a historia da primeiro expropiación, despois da presunta reconstrucción, rehabilitación e demais da casona do Incio é o relato dunha auténtica estafa aos veciños do Incio. Unha estafa que se iniciou co cambio de goberno na Xunta na Deputación Provincial cando o anterior presidente da Deputación había firmado un convenio co realmente impulsor desta actuación provincial, que foi o alcalde que naquele momento era do Incio, don Ángel Camino Copa. Eu creo que as cousas e os datos están aí, a hemeroteca é moi difícil de debatir, porque o que estuveron facendo os socialistas, tanto no Incio como nesta Deputación, foi engañando os veciños do Incio durante moitos anos. E agora, encima, preséntase unha moción que presentaron no anterior pleno, unha moción de engádega ou de sustitución, que non estamos en absoluto de acordo. Volve ser unha nova estafa e unha nova risa dos veciños. Porque realmente o Partido Socialista dice que vamos a empezar de cero e cambiar o convenio de colaboración, cando o convenio de colaboración do ano 2006 é o único que vale de toda esta historia. O que hai a partir de aí é unha sucesión de mentiras absolutas. E vou facer un pequeniño relato para non estenderme moito, porque o coñecen de sobra os veciños. Non fai falta que aquí se veña a recordar. Primeiro, a raíz deste convenio firmado polo daquela presidente polo xerente de Suplusa, máis polo daquela alcalde do Incio, señor Camino Copa, máis polo daquela presidente da Deputación, señor Cacharro Pardo, o que se buscaba era primeiro conseguir a propiedade dese conxunto de Casa, Pendellos, Aira e demais, todo ese conxunto urbano do Incio, porque esta construcción é auténtica historia do Incio. É lóxico que os veciños lle teñan cariño a todo o que supón a casona no Incio e, ademais, é lóxico que se sintan engañados sucesivamente durante 12 anos, que non son 2 nin 3, 12 anos. De firmado este convenio iniciado esa presunta primeira adquisición e despois rehabilitación, foise engañando a xente. E o que se acabou facendo e descubrindo foi que o que habían encargado os socialistas coa aquiescencia da alcaldesa do Incio, o que habían acordado os socialistas na Deputación, o señor Besteiro, particularmente durante todos estes anos, que sempre se iba a empezar as obras, non era unha rehabilitación do edificio. O que había era un proxecto para tiralo e reconstruílo, con certas similitudes a nivel volumétrico, a nivel estructural, pero xa non ese edificio. O que se pretendía era tirar a casona do Incio, destruíla, demolela e volver a construir retranqueado cun afán, pois supoño que técnicamente máis asequible, técnicamente incluso máis defendible e, dende logo, económicamente máis viable. Pero non era o que os veciños se lles había dito e o que os veciños se lles engañou. Mire, chegaron ao longo destes 12 anos, chegaron no ano 15, antes das eleccións municipales do ano 15, a señora alcaldesa, responsable xunto co señor Besteiro daquela presidente e co actual presidente da Deputación, chegaron a presentarse no Incio e decir que en 2 meses, ademais está aquí, o coñecen todos no Incio, non fai falta que saca a hemeroteca, chegaron en abril do ano 15, 2 meses antes das eleccións, a decirle aos veciños que se iban a empezar as obras inmediatamente. E, de feito, 2 meses antes das eleccións, despois pasaron as eleccións e aí quedou todo. Pero non é iso só, é que chegou a chegar unha pala contratada por Suplusa o Incio para tirar un pendello que precisamente pertencente a este conxunto patrimonial e que estaba protegido e, de feito, a Dirección Xeral de Patrimonio ordeou, sin cumplirse por parte do Concello, a rehabilitación dese edificio.
Por lo tanto, en que estamos? Non só non seguiu isto dándose voltas xogando coa palabra reconstruir, rehabilitar, é o mesmo. Non. O que pensaban os veciños é que se iba a rehabilitar ese conxunto. E o que decía o proxecto é que había que tirar, que se iba a tirar e reconstruir retranqueado. Hasta que, cando recentemente, en abril deste ano, xa se iba a aprobar ese proxecto en Suplusa, non no ano 15, imagínense, non estaba nin aproxado o proxecto e vostedes chegaron no ano 15 ao inicio a decir que se iban a empezar as obras. Nesa reunión de Suplusa foi cando a nosa portavoz, a señora Candia, advirte que non debemos aprobar ese proxecto porque ese proxecto non é o que pensan os veciños que se lles dixo que iba, nin siquiera a alcaldesa o aclarou coa xente. Ese era un proxecto para demoler. E gracias á intervención da nosa voceira conseguimos paralizar a aprobación dese proxecto. A raíz de aí xurde unha serie de inquietude tanto no Concello como nos veciños e dende logo descubrimos o pastel de 12 anos que tiñan vostedes agochados. Primeiro, mentiron dunha forma sistemática e abusiva porque é complicado defender a mentira de un mes antes das eleccións municipales ir ao inicio e dicir que se van a empezar as obras cando nin siquiera está aprobando o proxecto. Pero, bueno, serviulle, supoño, que para lavar a cara dos 4 anos no goberno municipal, dos primeiros 4 anos socialistas no Incio, e despois iniciaron así, desa maneira, paralizada e aínda sin executar a orden de patrimonio de recuperación daquel destrozo que fixeron. Hoxe, anos despois, siguen as chapas ali lucindo fronte á Casa do Concello e aquelo está como está. Pero é que agora, polo menos, grazas a esa intervención da nosa voceira en Suplusa, polo menos xa sabemos todos o sabemos, o que se pretendía. A parte de engañar a xente, o que se pretendía era tirar a casa. Reconstruíla cun edificio parecido, vale, de acordo, pero tirar a casa. E iso non é o que pensaban os veciños. Os veciños do Incio teñen moito cariño á súa historia e a un conxunto patrimonial que identifica os valores do Incio. Un pequeno concello rural con os problemas que teñen todos os nosos concellos rurales e pequenos e que se lle pretendía enganar con toda esta actuación. Bueno, no pleno ese no que non podemos debatir, vemos con sorpresa como o Partido Socialista a solución que dá despois de 12 anos, bueno, en vez de pedir perdón por estar engañando durante todos estes anos, en vez de empezar por aí, o que trae é que vamos a facer un novo convenio, é dicir, que vamos a deixar o Incio na situación na que estaba esa casa despois de ser expropiada no ano 6. É dicir, fai 12 anos. Mentras tanto, os que estivemos ali, e sobre todo os veciños que ali están, ven como esa casa está a punto de caerse. Está prácticamente nunha ruína estructural que probablemente non este declarada porque ningún informe técnico se encargou por parte de ninguén de cal é a súa situación, pero esa casa está caéndose e van a deixar caer. Pero nós non o vamos permitir. E máis, nin siquiera a aportación económica que prometeron e que había para iniciar esas obras, nin siquiera está claro que xa exista, despois de tantos anos da Deputación sin executar esa obra. Por lo tanto, estamos en primeiro lugar para denunciar unha estafa que lle fixeron e para exixirlles que pidan perdón. Porque o que vostedes prometeron era sencillamente mentira, sobre todo no ano 15, con aquel inicio de actuacións antes das eleccións municipales que 4 anos despois non se fixo nada, e menos mal, porque se as chegan a facer, se chega a ser certo, o que pretendían facer non era o que pensaban os veciños, era tirar e derrubar e demoler a Casa do Incio e facer unha casa nova. Non sei, supoño que respetando a filosofía da casa no sentido volumétrico, pero nada que ver co que queren os veciños. Por lo tanto, non estamos de acordo co que se aprobou no anterior pleno. Si estamos de acordo, se non fora pola nosa ausencia, íbamos a votar a favor do formato da moción que había presentado o BNG. En ese sentido, tamén apoiábamos porque creemos que viña dicindo moi paralelo o que nós defendemos en Suplusa desde a paralización dese proxecto de demolición. Pero a raíz de aí, a súa enmenda dos socialistas para volver a eliminar o único que sí que vale o convenio, o que hai que facer, e é o que pedimos, e remato, é unha cousa moi clara, porque o convenio é perfectamente válido e desde o ano 6, desde os 12 anos, dice que hai que rehabilitar ese conxunto despois da súa adquisición. O que queremos é que se modifique o proxecto
se abandone a filosofía do proxecto de demoler a casa e se faga unha rehabilitación que xa sabemos que vai costar máis. Pero entón estamos falando dunha cuestión económica, pero a cuestión económica a ten que desenrolar a Deputación, porque despois de 12 anos mentindo aos veciños creo que é o mínimo que se pode facer. Non vamos a permitir que ese proxecto continúe para diante. 6 minutos o diputado non adscrito. Gracias, señor presidente. O diputado non adscrito tamén o ten claro. Obviamente, mentras foi parte do goberno socialista, pois apoiaba a proposta que facía o goberno socialista. Eu alégrome de que haxa memoria histórica tamén aquí. A verdade é que desde o ano 2006 levamos 12 anos en que ni chicha ni limoná. O sea, ao final non se fixo nada, como hizo o portavoz do Partido Popular na ponencia. E o que si está claro que unha vez que tomei posesión de presidente de Suplusa, vendo en principio os recursos que había, que se aproximaban despois de enmendas do Partido Popular e do diputado non adscrito aquel momento a 250.000 euros, vendo a realidade, como dixo aí tamén, de que unha ruína estructural que está a punto de caerse non xa se caeu, vista a situación da casa, da casona, que está invadindo a carretera, está fundida con respecto á acera, non está retranqueada, pois, bueno, tratouse de buscar unha solución razonable que pudera contentar a todos e que permitira repoñer ou reparar un espacio público para esa zona, porque ao final seguimos sin saber que hai posibles actuacións ou posibles usos, pero tamén están na indefinición, o sea, é bastante complicado. Hai protestas dos veciños que están ao lado, e a este diputado, sobre todo, que o preocupaba como responsable presidente de Suplusa, que eu tampouco sei agora, señor portavoz do Partido Popular, cal é a situación de Suplusa, porque nesa política de acoso e derribo de Suplusa que están a levar o Grupo Social Arribista, pois obviamente non sei se está, se é de Suplusa, se non é de Suplusa, se hai cartos, se non os hai. A interventora mandou un escrito, quizás o poda aclarar, se hai ou non hai. Entón, non sei como está. Pero, bueno, a voluntad miña como presidente, que, por certo, me quedei solo, o sea, o único voto foi a favor desa proposta foi miña, pois era reconstruir tal como estaba a casona, centrala de forma que o espacio que está ao alrededor se pudera utilizar como espacio público e darlle unha utilización, que había un par delas para a ese novo edificio, que era unha reproducción exacta da casona. E o resto, pois, obviamente, derruílo, porque o problema está, se hoxe ou mañá nos cae, entra alguén ali, un pequeno, unha persoa maior, como se dice habitualmente, Dios non o queira, quen vai ser o responsable dese posible accidente, que é moi fácil que ocurra. É moi fácil que ocurra dada a situación. E, repito, a reconstrucción e a restauración do que hai, a parte dun coste desmesurado que eu non vexo por parte de ningún grupo que haxa posibilidades ou teñan interés en facelo, incluído o Grupo Socialista, a pesar de que a alcaldesa é socialista, pois para min pareceme desmesurado. Xa unha cantidad de 250.000 euros nesa inversión eu creo que era unha cousa razonable. E, obviamente, vou máis ter, nin estou en contra de que se repare, restaure tal como está. Creo que arquitectónicamente, se se respeta como está, a restauración vai ser unha defesio. Hai que reconstruir xa paredes, non se pode levantar, habría que levantar os arcos, habría que levantar... O sea, facer o mismo que facemos nós, retranqueado, donde está ahora, e cos perxuicios que antes dixen. Entonces, como eu propuxen xa no pasado mes de abril, tuvo rechazo de todos, obviamente sei que non vai salir adiante, pero tampouco me vou opoñer a que se fagan ustedes o que consideren pertinente, pero iso sí, deixando a salvo a miña responsabilidade como presidente de Suplusa, se é de Suplusa, que a ver se non lo aclaran en algún momento, é a desaparición dos 250.000 euros, porque é o que non estou disposto a asumir, e despois incluso falaremos de que incluso polo sueldo que posiblemente se podía poñer o presidente de Suplusa, non asumiría a responsabilidade de que houbera un accidente ali, e por iso eu vou manter esa proposta, bueno, non vou manter nada, vou deixar que ustedes decidan o que fan na casona, pero mantendo claro que este diputado había buscado unha solución para enterrar este morto, que ustedes saben que é un morto, dixeno públicamente, incluso foi utilizado en algúns documentos por aí, e non foi aceptada, e obviamente eu non vou a
seguir intentando facer o que non ten o apoio de nadie, de nada máis. Moitas gracias. 6 minutos o voceiro do PSOE. Moitas gracias, señor presidente. O Partido Socialista plasmou a súa posición no anterior pleno ordinario celebrado en esta corporación, onde propuxo unha emenda que hoxe mesmo propón esta emenda a esta moción do Partido Popular. O que se pretende ou que se propón é promover un novo convenio de colaboración co Concello do Incio, é verdade, en relación a este inmoble coñecido como a Casona do Incio, que recolla, alo menos, os seguintes aspectos. A que uso final se vai adicar o inmoble unha vez que sexa recuperado, porque está eso no debate da opinión pública. Cal vai a ser o uso final da Casona do Incio en función do uso que teña, pois o proxecto irá nunhas condicións ou en outras de dimensións, de espazos, de accesos, de todo eso. Non é o mismo que a casona se destine para restaurante ou para hospedería de turismo rural que se adique a biblioteca, a centro social ou a centro de día. Por poñer exemplos, son diferentes as funcionalidades do edificio e, polo tanto, o proxecto que se deseñe. Rehabilitar ou reconstruir un edificio sin pretender un uso para él pode levar a que, unha vez rehabilitado, pois non se adecue ao que realmente se necesita ou se considera. Por eso pedimos que nese novo convenio se defina para que uso. En función dese uso se redacte o proxecto de obra coas súas especificacións concretas. Tamén pedimos, nun marco no que agora mesmo hai incerteza, e así pois o desvelan diferente documentación e incluso as declaracións que coñecemos de xente que ten que ver con isto, pedimos un marco económico financeiro e temporal de execución do proxecto claro e definido en este convenio. Canto se vai a investir e como se vai a facer, como se vai a anualizar, ou se pode facer todo o ano 2018, pois mellor, estupendo, e como vai a ser a cuestión. E tamén os trámites, moi importante, a realizar para que a propiedade do ben e, polo tanto, todos os dereitos sobre o mesmo resida no Concello do Incio, porque o que si está claro que queda deste convenio do ano 2006 é que a Casona do Incio non é dos veciños do Incio, é dunha sociedade urbanística provincial que se chama Suplusa, non é dos veciños do Incio, co cal, pois, é unha cuestión a ter en conta. Nos creemos que, independentemente de que dende a Deputación, polo mecanismo que se considere, se financie o proxecto, a restauración, a adecuación da Casona do Incio, todo isto ten que rematar en que a propiedade, a titularidade, reverta no Concello do Incio e quen goberne no Concello do Incio pois sexa quen decida o que considere sobre esta cuestión. Como non somos pois expertos en materia arquitectónica e si creemos que se pode, se debe preservar a edificación actual, o que propoñemos é que a recuperación do edificio e do seu entorno se realice respetando en canto sexa posible as estruturas e construción actuais, porque non estamos dentro da estrutura do edificio para saber pois se unha parede aguanta ou non aguanta ou como temos que reconstruíla. Eso, en todo caso, son cuestións máis técnicas. Si é a vontade política do Grupo Provincial Socialista de que, se técnicamente posible, se respete na súa totalidade a construcción actual e se recupere esa que desapareceu. E de ser viable, pois tamén que as actuacións se inicien no presente exercicio 2018. Esta é a postura do Partido Socialista. En esta postura estamos porque creemos que é garantista para os veciños do Incio, porque verán que a propiedade é deles e, polo tanto, non deben pedir a ninguén que se faga o que queiran coa Casona do Incio, senón que serán quen de decidir o que se vai a facer coa Casona do Incio a través do seu lexítimo goberno. Que se defina o uso polo mecanismo que se considere no Incio, que se defina o uso o que vai a ser adicado este inmoble e para ese uso se redacte o proxecto específico
coas súas especificacións concretas. E, evidentemente, que se determine un marco económico, financeiro e temporal de execución do proxecto que dé garantías de que vai a ser executado en ese marco que se defina o abeiro do novo convenio. Podemos discutir se fai falta un novo convenio ou non fai falta un novo convenio. O que está claro é que o do ano 2006 non resultou en que a casona do Incio este restaurada, que é unha realidade que non se pode discutir. É verdade que podemos, pois, aquí agora tirar sobre a mesa cantos argumentos consideremos de como se facían as cousas ou non se facían as cousas en ese tempo, ou como se deixaban ou se anunciaban plans de obras en financiamento que respaldase, bueno, todas esas cuestións. Eu creo que o que temos é que abordar con rigor xa esta cuestión. Esa é a proposta do Partido Socialista. Estamos coa casona do Incio, queremos que sea dos veciños do Incio, queremos que se saiba cal vai a ser o seu uso e, polo tanto, que para iso se redacte un proxecto nun marco temporal e económico claro e definido que dé garantías e obrigas compromisos concretas a todas as partes intervintes en este asunto. 6 minutos o BNG. Ben, volvemos a falar outra vez deste tema. Dende logo, a postura do BNG en canto á situación da casona do Incio foi sempre clara, unha vez que se coñeceu a intención, neste caso de Soplusa, de proceder á súa, o que eles chamaban rehabilitación e que incluía o derribo das edificacións. E foi sempre moi clara no sentido de a extrema urxencia que tiña botar man deste inmoble, porque se non se botaba man á volta de moi poucas, eu creo que incluso semanas, cando non, senón meses, estaríamos ante un derribo por propia podredumbre, por así decirlo, non? Das vigas e do que é o edificio. É completamente urxente acometer a rehabilitación deste inmoble. É urxente non só porque a propia situación da edificación así o di, ou se fai ou podemos quedar sin el, senón tamén porque a propia lei así o obriga. Non se pode, unha administración non pode permitir que algo que ten o valor histórico que ten esta edificación pois caia por si solo sin que ninguén bota man del. Compartimos en gran medida o razonamento que fixo o señor García conforme a situación que pasou con nestes últimos 12 anos, onde ninguén, absolutamente ninguén, se lembrou de que había ali algo que fora expropiado para a súa rehabilitación e entrega ás veciñas e veciños do Incio. En 12 anos ninguén se acordou de botar man desta cuestión. Dende logo, dicía eu que o BNG sempre tuvo unha postura clara ao respecto e, de feito, en canto soubemos o que iba a pasar, se presentou, pois xa no primeiro momento, unha moción de urxencia, quero lembrar, no pleno do mes de abril, por certo, urxencia que tanto o Partido Socialista como o Partido Popular consideraron que non había e votaron en contra do seu debate, co cal nos obrigou a volver a traer a proposta unha vez máis para poñer encima da mesa o problema no pasado pleno do mes de maio, que coincidía en gran parte con outra proposta do propio Partido Popular, que, por certo, se non se debatiu ou non estiveron presentes, foron porque non quixeron estalo, porque moi ben, igual que estiveron presentes para aqueles puntos das propostas que traía o propio goberno, tamén puderon estar presentes para defender as súas propias propostas, ainda que se foran para as propostas dos demais. Non é o caso do señor Martínez, que, como foi expulsado, sí que non podía estar, pero vostedes non estiveron porque non quixeron. En todo caso, deixar claro que no que se aprobou no pleno do mes de maio, pois contempla todas estas preocupacións das que estamos a falar. Contémplase a intervención urxente, farase do ano 2018, contémplase que a Diputación poña encima da mesa todos os recursos necesarios, tanto económicos como de outra índole, para levar a cabo a restauración, contémplase que de unha maneira se tire a edificación e contémplase algo que me parece moi importante que está pasando desapercibido. A casona do Incio non é só o edificio da casa. Para nós é todo o seu entorno, non só a edificación principal. Entón, contémplase que se actúe sobre todo o que é o entorno, porque eu, polo que entendín na reunión que houve naquele momento en Soplusa, pretendíase non só tirar
a casona, o edificio principal, e facer unha copia un pouco máis atrás, senón que tamén se pretendía tirar o resto de edificacións anexas que nos parece moi importante tamén conservar. E digo que a postura foi moi clara e o que se aprobou outro día contempla todo isto que estamos a falar. Bien, problema de Soplusa. Na propia proposta do BNG deixábamos aberto a fórmula que o Goberno escollera para levar adiante a súa rehabilitación. E non nos importa cal seña o sistema. Seña a Soplusa, seña directamente a Diputación, sexa cal seña, é exactamente igual. Igual que é igual aos veciños e veciñas do Incio cal seña a fórmula elixida para levar adiante esa rehabilitación. O que queremos é que se faga, co cal non atamos en ningún momento cal ten que ser esa fórmula. Dados os problemas que temos agora mesmo en Soplusa, os problemas existentes, as incertezas xurídicas, é auténticamente temerario deixar restringido este traballo solamente a Soplusa. Acabo de dicir agora mesmo. O propio señor García decía que non estaba claro que houbera o orzamento que se puxo naquele momento no ano 2006 esteña agora en vigor. Hoxe non sabemos nin quen é realmente o presidente de Soplusa ou quen vai ser dentro de un mes. Non sabemos se asistirá a Soplusa. É unha incerteza tan grande que algo tan urxente como é rehabilitar esta edificación non pode quedar ás pensas de que o faga exclusivamente Soplusa. Por tanto, na proposta do BNG, por iso quedaba completamente aberto e, como facemos sempre, deixábamos a libre decisión do Goberno da Diputación que decidira cal era a mellor fórmula. Nós, naquele momento, decidimos, hai un mes, aceptar a emenda do Partido Socialista porque nos parecía que era unha fórmula máis que había dentro das posibilidades que se abrían para poder levar a cabo este traballo. E insisto, que é o fundamental, que se faga, que se rehabilite, e que máis dá a fórmula. E máis, se o fixera a Soplusa, os 250.000 euros por unha rehabilitación de todo o conxunto non chegan. Iso creo que calquera, non fai falta ser enxeñeiros nin arquitectos para saber que non se rehabilita todo ese espacio con 250.000 euros. Co cal parece-nos imprescindible que se implique o Goberno da Diputación, a parte, e parece mentira que estemos falando de gobernos distintos, a parte do propio Goberno que poida ter Soplusa no seu momento. Hai que haber unha implicación total e unha auténtica vontade política de levar isto adiante. Eu quero insistir moito. O importante é que se faga. E non que se faga dentro de 2 anos. Que se faga neste mesmo ano, cando menos a consolidación do entorno e da casa e do entorno. Porque senón non vai haber nada que facer dentro de 2 anos ou dentro dun ano. Non vai existir nada que rehabilitar. Entón, este ano hai que consolidar cando menos. E que o fagan da forma que o Goberno considere oportuno. E xa remato para a primeira intervención facendo unha pregunta, non? Porque hai un mes que se acordou, que acordamos neste pleno, empezar a actuar, non? Eu incluso penso que se xa se tivera feito algo, posiblemente esta moción xa carecería de sentido. Entón, a miña pregunta é se desde o pleno de hai un mes, dentro do Goberno da Diputación, se empezou a facer algunha actuación ou algunha acción para precisamente ir a consolidar neste ano 2018 esta edificación, porque lembro que estamos xusto na mitad do ano, só quedan 6 meses. Ou se empeza a facer xa, ou como pasa outro inverno por riba, non haberá inmuebles sobre o que actuar. Señor Ferreiro, vostede no tema das ausencias non debía darlle leccións ao Partido Popular, porque se o proxecto de demoler esta casa non está levado adiante porque o Partido Popular, a través da súa voceira, o paralizou e así o pediu nun Consello de Soplusa no que vostede sí que estaba ausente, porque recordolle que fai tempo que decidiu ausentarse dos acordos de Soplusa, perxudicando, polo tanto, os intereses de moita xente na provincia. Eu, sobre o señor Santos, a verdade é que quedamos un pouco pasmados. Contábamos que primeiro lle pedira perdón aos veciños por estafalos 12 anos, o Partido Socialista tanto dende a Diputación como dende o Concello do Incio, porque é estafalos o que se fixo. É estafalos, hai 4 anos decir que se van a empezar unhas obras que 4 anos despois non é que non se empezaran, é que non había nin proxecto aprobado. É estafalos decir ahora mismo que o primeiro que hai que saber é o uso da casa. Oiga, pero é que levan ustedes gobernando 8 anos. Canto tempo necesitan? Outros 8 para decidir o uso. Cando decidan o uso non vai quedar casa nin nada. Estafalos decir que van a mirar que diñeiro hai disponible. Oiga, pero é que levan gobernando 12 anos. Non saben aínda o diñeiro que hai? Pois non o saben. Claro que non o saben.
E estafalos todo o que fixeron con eles. E nós non estamos de acordo con iso de que, do que acaba de decir o señor Ferreiro, de que o goberno da Diputación o que faga é o que queira facer ali. Non estamos de acordo. O Partido Popular ten claro o que quere. E creo que é en consonancia co que queren os veciños do Incio, que non se tire a casa, que se rehabilite. E se costa máis diñeiro, pois saber canto máis costa. Despois de 12 anos, se costa máis, é o menos que se pode facer por pedir perdón. Usted aquí veo a mentir. Unha vez máis, porque decirlle isto a xente despois de 8 anos, non, vamos a ver primeiro que uso ten. Oiga, pero é que o Incio ten alcaldesa desde hai 8 anos. Canto tempo se decide? Falárase dun turístico, dun sociosanitario, dun social? Bueno, oiga, defínano. Defina o pobo do Incio, a través dos seus representantes no Concello do Incio. E nós, lóxicamente, o que o pobo do Incio decida que é o mellor para o futuro da Casona, eu creo que a nós non nos corresponde aquí en defensa da autonomía local. Pero é que levan 8 anos, é que non viñeron onte. Empecen pedindo perdón, primeiro, empece pedindo perdón. Segundo, esta emenda que vostede fai é rirse outra vez da xente, porque o único que ten que facer é modificar, sexa a Suplusa, sexa a Diputación, quen sexa, modificar o proxecto e non tirar a casa e reconstruir outra, senón rehabilitala, que é o que quera a xente. Iso é o único que hai que facer. Hai que saber canto costa rehabilitala, porque despois de 12 anos non saben nin canto costa, pero o que está claro é que tamén en 12 anos non tuveron tempo nin a facer. Ahora todos estamos moi preocupados porque caiga, pero é que, mire, en 12 anos aquí, de vostedes, nadie se preocupou por o Estado. Non hai un solo informe, e o mellor é unha ruína desde fai 2 anos. E o mellor non pasa este inverno. Por o tanto, e xa non concreto máis historias destas que fixeron, porque son de traca todas. Por eso non aceptamos, claro que non aceptamos a emenda socialista, porque seguir ríndose. Parece que non chegou 12 anos, seguimos ríndones. Non, primeiro que pensen o que van a facer. Pensen vostedes, que pensa a señora alcaldesa e a corporación, que levan bastante tempo. Despois vamos a ver os cartos que hai. Home, non sei canto se tarda. Non creo que faga falta 12 anos para saber cal é o marco financiero para rehabilitar esa vivenda. Supoño que será falar cos técnicos da Deputación Económicos para saber cal é a situación económica. Non nos pretenderá dicir que a ver si pasamos o tal. E despois lle digo outra cousa. Nós non estamos de acordo, nin vamos a permitir no que a nos corresponda que se fagan o que vostedes queiran con ese cheque en blanco que parece que lles acaba de dar o BNG. Nós non. Nós non queremos este proxecto, non queremos que se tire a casa, non o queremos. E o vamos a decir aquí, por activa e por pasiva, non queremos que se rehabilite. Queremos saber canto costa esa rehabilitación e se dote económicamente despois de 12 anos esa rehabilitación. Queremos que o uso o defina o pobo do Incio a través do Concello do Incio e dos seus representantes e defenderemos a autonomía local do Incio para definir que quere facer coa Casona e queremos tamén, lóxicamente, que a través dos mecanismos legais que sean, se ceda no seu momento o Incio. Todo eso non se tarda unha mañán a arreglalo, non 12 anos. O sea, que non veña aquí como que acaban de chegar, porque que levan engañando a xente moito tempo. Entonces, como non foron capaces nin siquiera de mirar a situación de ruína na que está o edificio, teñan cuidado porque moitos nos tememos que deste tema se falou hai un mes que non se fixo nada desde ese mes. Pero é que cada mes que pasa vai contando no deterioro do edificio. Cando caiga, alguén será o responsable. Collan a hemeroteca e saben moi fácil quen é o responsable de todo este engaño e desta estafa aos veciños do Incio. 3 minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Primeiro, sacarlle de dudas ao señor Ferreiro de Suplusa. Suplusa vai existir mentras o pleno desta Diputación non decida o contrario. Foi quen o creou e foi quen o vai a laminar, ou fusilar, asediar, o que usted queira. E como dixo ben o portavoz do Partido Popular, eu lamento que ustedes escapen das súas responsabilidades, porque Suplusa, mentras aprobou todo por unanimidade e podía seguirse atendendo, poñer en duda a legalidade de Suplusa, pois é cando menos temerario. Pero, bueno, últimamente tamén é verdad que ustedes escapan das súas responsabilidades e cando hai que tomar decisións, pois, bueno, nin están nin se lles espera. Entonces, que lle vou a decir? Neste caso, pois probablemente a proposta que fixo este presidente pois fora de Suplusa, señor presidente.
sea unha temeridade ou sea un desbarajuste, incluso que teña un rechazo total e absoluto, pero tamén lle recordo que se hai 250.000 euros foi porque o Partido Popular e este diputado non o ha escrito, no seu momento puxemos unha emenda en Suplusa que non contou nin co apoio de usted nin do Grupo Social Arribista para dedicar esos cartos a Suplusa. O sea, ahora que lles vayan a dedicar 1 millón de euros ou 800.000, que non sei, porque esa cuantificación de fai anos, hai que volver. Señor presidente, están insultando e descalificando, non sei. Lino, por favor, usted tamén pode, o Partido Socialista ten un nome, non é o que usted... Retiro lo dicho. Faga o favor de retirar e non volver a decir. Retiro lo dicho. É a segunda vez que o aviso hoy tamén. É a segunda vez que o aviso. Vale. Usted le faltaba que non iba a insultar, ni iba a menospreciar. Non é insultar. Eso non é menosprecio. Non é insultar, señor presidente. Repito que non é insultar, é unha realidade. Se o repite tamén aviso, é a segunda vez que o aviso. Retiro dito. Algo máis que retirar? Xa me fixo perder o fío. Entonces, lamentando eso, repito, eu o que creo é aquilo que dicen por aí, entre todos la mataron e ella sola se murió. Eu desexolle moita suerte, independientemente dos problemas que poda haber da propiedade, que se é de Suplusa, já hai fórmulas, porque ustedes saben que Suplusa ten que ter un retorno das inversións que fai, se quase se les olvidou desde que non van ali, pero se hai algunha fórmula que se poda aplicar, nos vamos a aplicar e vamos a dar os terrenos e vamos a deixar todo. Xa da Diputación, xa a partir de hoxe poden facer o que lles parezca, co cual eu creo que máis facilidade é imposible. E repito, suerte para a Casona que vai facerlle falta, porque cas inversións que levamos hoxe, deportes en Burela, o que ven despois de instalacións deportivas aquí, a verdade que é un pleno que vai ter un futuro importante e unha repercusión importante na provincia. Moitas gracias. 3 minutos o vocero do PSOE. Moitas gracias, señor presidente. A verdade é que me resulta curioso, señor García, a súa preocupación porque non seamos capaces de definir un marco económico financiero para a rehabilitación integral de un edificio e un entorno amplísimo, como é a Casona do Incio, e que manifeste esa preocupación a modo de reproche ou crítica aquel alcalde que non foi capaz de comprar sábanas para unha residencia da terceira idade. Eso sí que é para poñerse colorado. Eu non lle vin a mentirle aquí aos veciños do Incio, porque non teño necesidade de mentirlle aos veciños do Incio. Tampouco teñen vostedes necesidade de presentar esta moción se se creen legitimados para seguir gobernando Suplusa, que agora mesmo, se vostedes se creen legitimados, estarían gobernando. E sendo este edificio propiedade súa, poderían estar actuando sobre él, a lo menos a esas cantidades que vostedes dan por certas. E entón non pretendan acusar aos demais nun doble relato no que, ademais, se empoderan e se veñen empoderando estes días de que vostedes son capaces de tomar decisións sobre o que se fai na sociedade urbanística provincial. Se vostede di que está de acordo en que a Casona acabe sendo propiedade do Concello do Incio, se vostede di que está de acordo en que sean os veciños do Incio os que decidan cal é o uso final da Casona, se vostede está de acordo en que se rehabilite integralmente, respetando a estrutura existente, cal é o problema en aceptar a emenda do Partido Socialista? Porque non di outra cousa. A única diferencia pode estar en que vostedes queiran que isto se desenvolva exclusivamente no seo da Sociedade Urbanística Provincial de Lugo e dende ali vostedes decidan o que vai a costar, o que se vai a facer, como se vai a desenvolver e a Deputación Provincial de Lugo non este para tutelar, senón que este somente para pagar. E nós queremos algo serio. Queremos algo serio. O que non queremos é esa ambigüedade, porque vostedes tamén tuveron ambigüedade ali, Tamén houve ambigüedade ali, e tamén houve intervención da Xunta de Galicia, que dende o ano 2009 a goberna o Partido Popular, non a goberna o Partido Socialista. Entón, estamos propoñendo algo que sea claro e diáfano para todas as partes, e que non quede suxeito
o albor político ou o uso político que nun momento se queira facer da casona do Incio. Definamos un novo convenio, claro, definido, meridiano, no que se recollan esas cuestións que vostede mismo decía ou apelaba a elas, propiedade pos veciños do Incio, como a través do Concello do Incio. Pero iso hai un mecanismo que se pode facer, por certo, non se fai en media hora, leva varios días. Leva varios días e hai que adoptar diferentes acordos. Tamén hai que impulsalos. Impulsen esa iniciativa. Xa verán como atopan o respaldo do Partido Socialista. Impúlsena. E despois, de verdade, rompan ese doble discurso. Se realmente están tan satisfeitos e tan convencidos de que a día de hoxe aínda vostedes gobernan suplusa, gobernena, teñen a propiedade, teñen a capacidade de redactar e desenvolver proxectos e teñen a capacidade de desenvolver investimentos. Non veñan a pedir permiso a ninguén. Fágano. Fágano. E seguro que yo sabe agradecer e que yo sabe pois tamén valorar todo o mundo. Mentres tanto, nos decimos se acepta a enmenda, contará co voto favorable do Partido Socialista. Se non acepta a enmenda nunha proposta que non pretende nada máis que instar e deixar nunha indefinición temporal e económica respecto á casona do Incio, non pode atopar o apoio do Partido Socialista porque nos queremos que se faga e que se faga ben. E coas cousas ben definidas, aunque leve algo máis de tempo, porque ao mellor lévanos un mes redactar o marco pois económico e financiero para telo ben analizado. Ou incluso pode levar 2 meses dependendo da injundia do proxecto. Pero o que está claro é que nese novo marco podemos facelo. Se non arriesgámonos a que pase o que pasou na residencia de Sarria, acabar a legislatura e non haber sábanas novas, señor García. 3 minutos sobre o voceiro do BNG. Ben, señor García, espazo libre de manipulación, por lo menos nesta mesa, garantízolle que estamos intentando que non haxa manipulación. O que dice este portavoz do BNG, digo eu, non digo o que usted dice que dixe. Eu non lle dei ningún tipo de libertad para facer o que queiran ao Partido Socialista ou, mellor dito, ao Goberno da Diputación. Quedou claro o que quería o BNG que se fixera, que baixo nenhum concepto se tiren ningunha das edificacións do entorno da casona. Que se rehabilite o que hai. O que sí me parece que é normal que teñen que decidir quen xestiona, neste caso, a institución, é a fórmula ou a forma en que hai que conseguir ese obxectivo, que nunca pode ser, lóxicamente, xamais tirar as edificacións ali existentes. Pero é que é máis, se decidiran facelo, e nos enteramos, e os veciños e veciñas nos avisan, seremos os primeiros estes dos diputados en poñernos diante das máquinas se é necesario, para non permitir que tiren unha edificación dese valor. E nos temblará o pulso en facelo. É dicir, de darlle liberdade ou un cheque en blanco, como usted dice, pois na nai da China. En todo caso, son eles os que xestionan e, lóxicamente, terán que escoller eles a fórmula para este mesmo ano evitar que siga a destrucción da casona, da casa principal e do seu entorno. A moción que se aprobou no pleno pasado incluye completamente a que ustedes propoñen, igual que incluye a propia emenda do Partido Socialista. E por se alguén o esqueceu, vou léela nun momentillo porque é medio minuto. Dice, primeiro punto, acordos, primeiro punto, a Diputación de Lugo procederá á restauración e posta en valor da chamada casona do Incio e do seu entorno neste mesmo ano 2018, respetando sempre as estruturas e construcións actuais e investindo para elo as cantidades previstas ou, de non ser suficientes, incrementadas no importe que fora preciso. Segundo punto, en todo caso, a Diputación de Lugo porá os mecanismos necesarios e usará todos os recursos ao seu alcance para que esta restauración se leve a cabo neste mesmo ano 2018. A forma, alaos o Goberno e alaos os medios que considera oportuno. Se cree que Suplusa é a solución, pa adiante, que faga Suplusa. Se cree que a fórmula é un novo convenio co Concello, pois adiante, con un novo convenio co Concello. Pero o importante é que se faga e que non se tire absolutamente nada do que ali existe, non?
En todo caso, decía, e xa remato, decía o portavoz do Partido Socialista que nun mes non dá tempo a facer todo eso, evidentemente, iso temlo claro, nun mes non dá tempo a iniciar o proceso. Eu preguntaba se iniciara ou se había algo feito. En todo caso, non vamos deixar un mes, vamos deixar, por exemplo, hasta setembro, e no pleno de final de setembro volveremos a interesarnos por este tema para ver que é o que hai avanzado e, sobre todo, a ver se está este tema en marcha para evitar que volva a pasar outro novo inverno por encima desta edificación e, por tanto, volva a caer outro cacho, como así pasará se non se actúa. Estaremos vixiantes, en setembro faremos. Pero, insisto, que non se tire ni unha pedra, senón que se rehabilite o que hai neste momento, que outra cousa, dende logo, dende o BNG, non aceptaremos nin defenderemos. Un minuto, vocero do Partido Popular. Señor Santos, usted estuvo alguna vez na residencia de Sarria? Non sabe nin onde é. É curioso que veña aquí co das sábanas, que lle dixe a súa alcaldesa, que, por certo, non a defenda moito porque la de vostede tampouco é que co defenda moito. Digo yo, por se non o sabe. Mire, xa para, porque non quero sacarlle tempo ao tema do inicio, pero falaremos, porque ainda me quedaron moi frescas as palabras do señor Rivera tamén sobre posibles caixas B na residencia noutra época e tal, e denunciaron e presentaron na Fiscalía, está todo archivado. E o das sábanas xa lle digo que é mentira. O que non sabe é que a residencia de Sarria co goberno socialista estuvo un ano sin teléfono cortado por falta de pago e que ten máis de 16 denuncias de traballadores e de proveedores e de todo o mundo ali. Non sabe onde está. Pero, bueno, iso non importa, o falaremos noutro día. O importante e único é que despois de 12 anos, señor Santos, usted ven que hai que estudiar a fórmula. Si todos estamos de acordo con estudiar a fórmula de rehabilitala, pero é que levamos 12 anos estudiando fórmulas e engañando a xente. Oiga, a fórmula estúdiase nunha mañá. Alguén terá que saber nesta casa se existe ou non consignación presupostaria, canto diñeiro, canto costa a rehabilitación e que uso se lle vai a dar cando consulto o Concello de Incio. O problema non é ese. O problema dese é que a xente vai xer con clara idea deste pleno, que non vale para nada. Que non vale para nada. Bueno, o señor Ferreiro xa anuncia seguimento para setiembre. Podemos esperar hasta setiembre para ver o que está... Non podemos, claro que non. Claro que non podemos estar. Eu estou de acordo en facer un seguimento do que faga o goberno, pero é que non podemos estar con isto, porque estes señores no ano 15 dixeron que iban a empezar as obras de rehabilitación e nin había proxecto, nin había diñeiro, nin había intención de rehabilitar a casa, había intención de tirala. Hai 4 anos porque os 2 meses había unhas eleccións municipales. Entonces, en vez de meterse cas sábanas que as había, señor Santos, en vez de meterse cas sábanas de Sarria, pense no ridículo e na estafa que lle fixeron os veciños. Modifiquen o proxecto canto antes. O proxecto que teñen é para tirala e reconstruir outro edificio novo. Modifiquen ese proxecto e rehabiliten. Que lles digan o que custa e, lóxicamente, co Concello, que é unha alcaldesa socialista de 8 anos, non se lle pode votar neste caso ao PP, a Feijóo e a Bárcenas a culpa de todo. Esta culpa é súa, porque en 8 anos, despois de decir cada convocatoria electoral que van a arreglar e que é a promesa electoral de cada ano, dicen que non teñen nin fórmula, nin saben de quen é, nin cantos cartos hai, nin se está en ruína ou non. Por saber non saben nin se o plus existe ou non. Non me extraña que non o sepan, pero terán que saber quen son os responsables, solo e únicamente vostedes de toda esa situación. Por lo tanto, en vez de concordar en setembro en volver a ver se van facendo algo, fágano, e non esperan porque só hai unha solución. Busquen a solución legal, pero rehabiliten e modifiquen o proxecto. Non tiren a casa, que non o vamos a permitir. Ben, pasamos á votación. Non acepta a emenda, entendo, non? Votos a favor? Abstencións? Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada a moción. 10º punto. 10º. Moción do Grupo Popular relativa a mellora das instalacións deportivas no Concello de Lugo. Seis minutos o voceiro do Partido Popular. Ben, bo día. Vou intentar ser o máis breve posible.
Esta moción que traemos a este pleno relativa á mellora en cuanto á dotación de instalacións deportivas no Concello de Lugo. Sabemos todos os beneficios da práctica deportiva para as persoas, tanto dende o punto de vista saudable como dende o punto de vista social. No conxunto da provincia, en concreto no Concello de Lugo, tamén sabemos que existe un importante tecido asociativo deportivo que leva a cabo un importante traballo, unha importante labor de fomento do deporte, sobre todo do deporte de base. De feito, os éxitos do deporte lucense son de plena actualidade. Este ano asistimos gozosos, gozosas, orgullosos e orgullosas ao ascenso de clubes deportistas lucenses liderando as principais clasificacións ou prestando batalla nos primeiros postos en distintas categorías, mérito que, por suposto, é a causa do esforzo da entrega persoal tanto dos equipos como dos deportistas que atesoura esta cidade e que teñen unha afición tamén a lucense que moitas veces sirve de pulo como alento para acceder a triunfos en distintas competicións. Ben, dende o Partido Popular tivemos unha xuntanza con diferentes clubes e asociacións deportivas deste Concello e, explicaronnos, deronnos a coñecer cales son as necesidades, cales son os puntos de vista, a pesar das diferentes diferencias existentes en cada deporte, coincidiron en varios puntos. E os puntos nos que coinciden é na necesidade de mellorar as instalacións deportivas municipais, corrixindo as eivas que presentan, de mellorar o mantemento das instalacións deportivas e tamén, sobre todo, marcadamente na creación dunha nova instalación polideportiva multidisciplinar. Por lo tanto, unha das conclusións desta xuntanza é que a demanda de dotacións municipais non se axusta á oferta existente, polo que consideramos que é o momento de dar resposta a estas necesidades, a estas demandas dos diferentes clubes e asociacións deportivas da cidade. Dende este punto de vista, dende o Grupo do Partido Popular, estamos convencidos de que esta petición que traemos a este pleno ten sentido. Si se quere potenciar o deporte base, entendemos que é preciso mellorar esas dotacións equipacionais e incorporar novos espazos de adestramento e de competición, xa que neste momento hai clubes que teñen que alugar pistas ou facer turnos vense obligados a utilizar tamén infraestructuras obsoletas que non están ao nivel dos nosos deportistas, cuestión que entendemos non é de xustiza. E se temos presente tamén a posición económica que a día de hoxe presenta o Concello de Lugo, que goza dunha bonanza financiera de superávito que sempre saca peito, que ademais pechou o exercicio 2017 con un superávit de 6,4 millóns de euros que a concelleira en materia de economía decía que podía destinar totalmente á inversión xa que carece de débeda, pois por iso traemos a pleno esta proposta na que solicitamos o acordo para instar ao Concello de Lugo a que construya unha nova instalación polideportiva municipal coa colaboración da excelentísima Deputación Provincial de Lugo e instar ao Concello de Lugo a que leve a cabo un mellor mantemento e unha mellora das instalacións deportivas xa existentes coa colaboración tamén da Deputación Provincial. Decímolo, incluímos a colaboración da Deputación Provincial de Lugo tendo en conta xa anteriores convenios que xa se levaron a cabo entre Concello de Lugo e Deputación, como foi para poñer a herba nos campos de fútbol que se puxo recentemente. Sei que hai unha emenda de sustitución do Partido Socialista, despois, se iso lle comento, decirlle que, en principio, non a aceptaremos na totalidade. Si é verdad que podemos chegar a algún acordo en algúns puntos que podemos estar de acordo e coller algunha idea, como que, si é certo, nosotros non nos vamos a opoñer, que evidentemente, si é necesario que a Xunta de Galicia poña aporte unha cuantía económica, unha axuda económica para a construción destas instalacións, evidentemente, claro que sí, incluso instar tamén ao Goberno estatal a través do Consello Superior de Deportes. Aí tampouco non estaríamos
creo que non estaría de máis e, en canto a que a Xunta de Galicia leve a cabo ou acometa melloras nas instalacións as que ten competencia para facer esas labores de mantemento, pois que o faga, nosotros tamén estamos de acordo, que o faga tamén a Deputación e o Concello de Lugo, nos que cada un no que ten esas competencias, aí non teríamos problema. Despois, si quere, digolle como entenderíamos que quedaría, pero en principio non lle aceptamos na totalidade, pero hai puntos que sí, nos que sí estaríamos de acordo. Nada máis, moitas gracias. 6 minutos o BNG. Ben, pois, efectivamente, somos conscientes das necesidades que ten o mapa provincial deportivo, que son moitas, e máis aínda aquí na cidade, non? Hai un pabellón de deportes, o Pazo Provincial, que aínda se sigue chamando así, que xa vai camiño dos 92, 2002, 2012, 27 anos, que presenta as súas deficiencias, que tuvemos que facer unha concesión de manial do mesmo no pleno pasado para que o Breogán puidera acceder á Liga ACB, e efectivamente esa é unha necesidade. Nós o que non entendemos é se esta moción é para a Diputación ou para o Concello de Lugo, porque é que unha Diputación, en teoría, nun rango superior, inste a outra institución menor a facer algo, non? É algo que me descolocou bastante cando vin a moción. Instar o Concello de Lugo a que construa unha nova instalación polideportiva multidisciplinar. Mire, poño o exemplo da moción que defendín eu. Eu fixen a moción sobre un acordo plenario unánime do Concello de Burela. Estou totalmente respaldado, así se vi, que saiu por unanimidade, aceptando as súas enmendas e as do Partido Socialista. Eu creo que isto parece unha moción po Concello. Este deu datos económicos do Concello de Lugo. Eu non teño por que saber os datos económicos do Concello de Lugo, nin do de Sarria, nin do de Monforte, non? Usted sí, porque é concelleira ali, non? Pero eu creo que está un pouco desenfocada a moción. Eu coincido con vostede na necesidade que ten Lugo Cidade de ter un novo pabellón con vistas ao futuro, con vistas a 2 décadas, polo menos, non? Estamos no século XXI e, efectivamente, as instalacións deportivas de Lugo hai nas obsoletas como o Pazo Municipal e o Provincial, que se está quedando obsoleto, non? Efectivamente, eu vexo a emenda que lles pasaron aí. Eu que lles diría, tanto ao Partido Popular como ao Partido Socialista, pois facer unha transacción ou chegar a un acordo que saia unánime. Home, pero quen se ten que mollar, desde logo, que é a Xunta de Galicia. Xo dixemos na outra intervención. Que van a vir aquí? A traer os trofeos na máis. Salen dali de multiusos, collen o coche e van a todos os eventos deportivos a entregar trofeos. É que, se non, digan vostedes cal foi a última inversión grande que fixo a Xunta de Galicia en materia deportiva en Lugo. Está me atendendo? Non, non me está atendendo. Mire, quero que me diga na seguinte intervención cal foi a última intervención que fixo na cidade de Lugo a Xunta de Galicia en materia de deportes. Nada máis. 6 minutos o deputado non escrito. Gracias, señor presidente. Seguindo na postura anterior, todas aquelas peticións que se fagan que sean en beneficio de calquer ciudad, pueblo da provincia de Lugo ou do interés general van ser apoiadas por este diputado. Nada máis e moitas gracias. 6 minutos o voceiro do PSOE. Bueno, pois parece que a 9 meses das eleccións o Partido Popular se acorda de que o deporte tamén forma parte do debate político. Alégrome moito porque si é certo que no fondo da cuestión coincidimos en moitas cuestións e unha delas é esta. Coincidimos en que o deporte medra, pero vamos a falar con claridade. É certo que eu non me vexo en disposición e creo que ningún dos deputados que está aquí tería o valor suficiente como para instar a ningún concello, sea o de Lugo ou sea calquer outro. Por eso nós lle plantexamos esa moción. Empezo de verdade a estar realmente preocupado porque esa síndrome da amnesia selectiva que padecía o señor
García, que é certo que se acorda do que quere cando lle interesa, parece que se fai extensivo ao resto de diputados do Partido Popular. Por que se fai esa emenda? Porque eu creo que hai que ser un pouco serios. Reiteradamente, vostedes obvian a Xunta de Galicia, ainda que vostede non, porque se lle escapou, fallou o subconsciente. En un momento determinado, di que esa colaboración debe formar parte a Xunta de Galicia. Por iso, nesa emenda é clara. Tamén lle digo unha cousa, como sigamos así, o goberno de Pedro Sánchez vai ter que facer en deporte todo o que non fixo o ministro correspondente nin o secretario de Estado Lete, que, por certo, era galego. Si quere, Antonio Veiga, respóndolle a vostede cal foi a última inversión, algunha pista de pádel por aí que deben a regalar. Deben as regalar na tómbola, porque pistas de pádel fanse moitísimas. Outra cousa, pois, non o sei. Pero, de verdade, nós non queremos que a Xunta de Galicia este aquí, non necesitamos limosnas, necesitamos que a Xunta de Galicia apoie de verdade o deporte, non está facendo. E non quero ser demagóxico, sino pedagóxico, que son cousas distintas. E por que obvian vostedes a Xunta de Galicia nesta moción? Por que obvian? Pois mire, tan fácil como isto. Goberno do bipartito, ano 2008, 41.943.000 euros destinados ao deporte. Goberno do señor Feijóo, ano 2008, 21.956.159. É lóxico que obvio. Destos 21 millóns de euros, 3 millóns de euros están destinados a INEF, que non digo que teñan que estar destinados, pero incluso expertos do seu lado recoñecen que o mellor é a propia Consellería de Educación que ten que asumir esos custes e ao final non queda nada. Eu boto as mãos á cabeza cando outro día sai a toda a páxina 300.000 euros para os equipos da provincia de Lugo. En 29 equipos da provincia de Lugo. Eso toca unha media, fagan a división de 10.000 euros. É un insulto, un insulto. Encima vostedes xogan, ademais, ca política do medo. Non vos queixedes como mellor non levades. Iso é o que trasladan os clubes. Iso é o que non se pode permitir. E por eso eu creo que a emenda de sustitución que vai aquí, en primeiro lugar, non me considero, non sei se vostedes teñen esa valentía de instar a ningún concello a que o fagan. Tamén é certo, tamén lle digo que nos, dende logo, en segundo lugar, tamén queremos que a Xunta de Galicia o faga na mesma intensidade que o fai nas outras provincias. Ou acaso a secretaria por ser a secretaria xeral do deporte, por iso eu tamén lle podía votar en cara, non destinou fai pouco 1 millón de euros a coberta do pabellón municipal ou destinou casi 3 millóns de euros á pista de atletismo de Espourense. Logo, eu creo que é moi razonable o que está pedindo nesta emenda o Grupo Socialista. E, ademais, tamén lle digo máis, que o feito de que a Xunta de Galicia, concretamente a Consellería de Educación, ademais, é que é unha pista que podían haber utilizado, non acordarse 9 meses antes de todo isto, que a propia Consellería de Educación, que ten edificios e pabillóns da súa titularidade, que os arranxe, porque darlle leccións ao Concello de Lugo, todos temos as nosas cuestións e a veces, pero sempre temos as instalacións nun estallo máis ou menos aceptable. Inda non se nos manifestou ninguén. A vostedes hai 2 meses tiveron os alumnos do femenino e masculino protestando e entrenando fora do pabillón por, digamos, a deficiencias das instalacións, que están entrenando xente dun equipo de Superliga e que vostedes non saben de verdade a dimensión do que están falando. Isto non é demagoxia, digo de verdade, isto é pedagogía e creo que os datos falan por si mesmos. Por que obvian a Xunta de Galicia? Porque non pon ningún céntimo para o deporte nesta provincia. Non o faen casi nada, pero no deporte ainda menos. Impórtalles bastante pouco. Rematou. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Sí, ben, moitas gracias. Mire, se é unha cuestión de redacción, pois pódese cambiar unha redacción. Eu lamento que vostedes non se acordaran antes ou non tiveran en conta antes as necesidades que ten o Concello de Lugo en materia de instalacións deportivas e que trouxéramos nós esta, a mellor, pois, lles dá un pouco de, bueno, pois, coraxe que trouxéramos nós esta iniciativa. Que nosotros instamos ao Concello de Lugo, dende a Diputación, o que queremos instar ao Concello de Lugo, bueno, pois que o mellor a alcaldesa
non manifestou en ningún momento, nin pediu nin a Deputación de Lugo, nin a Xunta de Galicia axuda para levar a cabo esas obras. Bueno, si en lugar de na redacción que poña instar ao Concello de Lugo, pois podemos poñer que a Deputación impulse, xunto co Concello de Lugo, a construción dunha nova instalación deportiva multidisciplinar. Despois, o segundo punto, que era o que lles decía que aceptábamos, era instar a Xunta de Galicia e tamén ao Consello Superior de Deportes para que colaboren en materia económica na construción desta instalación na mesma intensidade que en outras provincias e, por último, o último punto sería instar as diferentes administracións, sexa Concello de Lugo, Deputación Provincial e Xunta de Galicia, a que acometan as reparacións e melloras das deficiencias existentes naquelas instalacións nas que teñen esas competencias, mellorando a calidade das mesmas, porque, mire, si é certo que hai deficiencias en instalacións deportivas nas que a Xunta de Galicia ten competencia e tamén é certo que se están orzamentando esas melloras e se están vendo como se levan a cabo para non paralizar o que é a actividade diaria que se está levando a cabo en esas instalacións. Por eso non se fai unha reparación integral e se van facendo reparacións puntuais, pero, home, tamén vostedes, en vez de poñer deberes a outras institucións, aplíquense o conto, non? E tamén hai outras instalacións, como podría dicirlle o Pacito, que é aquel anexo ao Pazo Provincial de Deportes, que, home, poderíamos dicir que máis que unha instalación deportiva parece un garaxe, porque non ten vestuarios, e vostede sabe que os usuarios dese Pacito teñen que ir a mudarse a instalación que hai anexa, é dicir, bueno, evidentemente, si desviamos o tema, podemos desviar o tema, pero aquí a cuestión era, de alguma maneira, reflexar a necesidade que ten a cidade de Lugo de contar con unhas instalacións acordes ao que a actividade deportiva que está a ter. O primeiro paso sería que o Concello de Lugo lidere este proxecto. O Concello de Lugo é o que ten que, de alguna maneira, ter esa iniciativa, e xa que non a ten, pois por eso nosotros propoñíamos instarlle ao Concello de Lugo a que teña esa iniciativa de facer o proxecto desas instalacións e despois, evidentemente, pedir colaboración e chamar a todas as portas que sexa posible para que esta instalación se leve a cabo. E nosotros nos mantemos na idea da nosa iniciativa de instar ao Concello de Lugo a que construya esa nova instalación deportiva e, non só coa axuda da Diputación, senón, evidentemente, se hai que instar a Xunta de Galicia, como dixen, neses puntos, que si queren podemos repetir, pero, evidentemente, non ten máis volta que darlle, é simplemente que o Concello de Lugo sexa o que lidere esa construción desas instalacións, sendo consciente, que non sabemos se é consciente ou non. Evidentemente, esta iniciativa vai a levarse a cabo tamén, vai a trasladarse tamén ao Pleno do Concello de Lugo e, que xunto coa Deputación de Lugo, se impulse a construción desta instalación e logo, evidentemente, unha vez se teña elaborado ese proxecto, se pida a colaboración de outras administracións, que nosotros non nos negamos a que haxa esa colaboración. Nada máis, moitas gracias. A ver si despois na outra intervención se aclara si se acepta esa emenda ou non, porque queremos saber o que temos que votar, que a mí non me quedou nada claro. E volvo a dicir o mismo, fixeron as cousas ao revés. Primeiro, ten que haber un acordo do Concello de Lugo. Eu digo unha cousa, si no Concello de Lugo hai un acordo unánime de todos os grupos, igual que houve no Concello de Burela, e no próximo pleno trae aquí, o Bloque Nacionalista Galego vai votar a favor. Se hai un acordo unánime de todos os grupos do Concello de Lugo, eu apoio Menel, e aquí o respaldamos. Pero dudo moito de que iso vai a ser así, porque falta
unha parte a que hai que instar, que é a Xunta de Galicia. Por iso digo, na seguinte intervención, explíquelle o que formulou a emenda se ya vai aceptar ou non. E para rematar unha cousa, porque estuvo aquí presente entre o público, o que foi diputado noso hasta o ano 2016, Cosme Pombo, levou esta iniciativa ao Parlamento de Galicia. O Partido Popular non lle fixo caso. Foi unha das últimas iniciativas que presentou sendo un diputado. Instar a Xunta a construir un novo pabellón de deportes en Lugo. Digo como dato orientativo. Polo resto, pois, póñanse de acordo, pero a nosa postura, xa lle digo, é esa. No momento en que haxa un acordo unánime, se hai un acordo unánime no Concello de Lugo, o Bloque Nacionalista Galego vai respaldalo, igual que respaldamos todos o acordo unánime do Concello de Burela, que é como hai que facer as cousas, pero aclárenos, se se aceptan esas enmendas, pois, pode salir unánime de aquí. Eu creo que a idea é que saia unánime, non? A ver. 3 minutos o diputado non escrito. 3 minutos o vocero do PSOE. Eu tamén coincido un pouco nese sentido, porque tampouco queda claro. Nos, e así yo traslado, non temos ningún inconveniente en obter unha unanimidade nesta proposta sempre cando se acepten as emendas. Tampouco hai ningún problema en incluir o Consello Superior de Deportes. Tampouco teño ningún inconveniente porque me parece que é o lóxico en facelo. Ahora, que se manteña o grosso da redacción pareceme o normal. Pero eu tamén lle digo, e vou ser moi claro, vostedes non fan isto porque saiban, hayan falado con 4 ou 5 clubes, fano porque a Deputación de Lugo saben que está movendo xa unha solicitud de certificación urbanística para saber onde se pode construir o pabellón. Fano porque vostedes chegan aquí e dicen, fágase un pabellón que aparezca aí en calquer lado. É dicir, as cousas non son así. As cousas hai que planificalas, hai que telas claras, hai que saber onde se poden facer e o que custan, porque moitas veces teño a sensación de que aquí falamos de oídas. Dende logo, non é certo que a Diputación non apoie o Concello de Lugo. Faino co Concello de Lugo, faino con moitos. O ano pasado, no ano 2017, aportáronse 2,9 millóns de euros en infraestructuras deportivas. No que vai de ano co plan único, van preto de 700.000 a maiores das cuestións que se están estudiando, avaliar e executar. É certo que a Xunta de Galicia, cando foi dos campos de fútbol, fixeron a media oferta a través da Federación Galega de Fútbol, pero, bueno, despois interesaba máis Ourense, marchou por Ourense. Esa é a súa maneira de operar. Por eso insisto que estas cuestións teñen que quedar reflectidas, porque non me fío a hora da verdade se hai algún problema. E pois tamén lle digo unha cousa, o anexo terá as súas deficiencias, pero eu non lle son culpable de que ese edificio se fixera sin licencia. No seu día fíxose sin licencia. O Pazo dos Deportes, para solventar a solución do Breogán, tuvemos que rexistralo, porque nin estaba rexistrado. Por favor, un pouquiño de criterio. Non quero dicir que sea unha instalación que a día de hoxe se utilice, pero as cousas hai que facelas ben. E o anexo fíxose sin licencia, fixo o goberno do Partido Popular por aquel entón. Entonces, bueno, lóxicamente, si é certo que coincidimos no fondo da cuestión, pero sempre cando se acepten íntegramente estas mocións. Dígolle o mesmo, e non me fío por isto, porque o ano pasado, dos 6,9 millóns de euros que puxa a Diputación de Porta, a Xunta puxo 2,1. En infraestructuras apenas 200 e pico mil euros, nos 2,9 millóns. Entón, como non me fío, e por eso se fixo esa emenda, que eu creo que é unha emenda bastante razonable, se quere meter o Consello Superior de Deportes agora que goberna o Partido Socialista introduzo no tema, pareceme ben, dende logo eu vou non a pelear. Vostedes, por o que se ve, non pelearon nada nin para Burela, nin para Lugo, eso sí, todo para Ourense. Un minuto para rematar. Ben, simplemente eu penso que coincidimos no fondo, e que, vamos a ver, o que lle comentaba é que non lle acepto, evidentemente, a emenda de sustitución, porque hai cuestións que non estamos de acordo, por exemplo, que se asinen acordos de colaboración con clubes do Concello de Lugo para desenvolver actividades deportivas e que xa existen eses acordos de colaboración, hai acordos con apoios a federacións, apoios a equipos deportistas de élite, é dicir, eso xa está. Entón, simplemente era, vamos a ver, a cuestión é,
o Concello de Lugo necesita unhas instalacións e en eso estamos de acordo. Vostedes escúdense si queren ou non, escúdense no que queiran, non? Si queren ou non aprobar esta iniciativa. A redacción quedaría, por exemplo, pois que a Deputación de Lugo impulse xunto co Concello de Lugo que se construa unha nova instalación deportiva multidisciplinar. Segundo punto, instar a Xunta de Galicia, que é o punto que además lle aceptamos, instar a Xunta de Galicia e añadimoslle ao Consello Superior de Deportes a que colaboren en materia económica na construción desta instalación na mesma intensidade que en outras provincias. E o terceiro punto, quedaría, quitándolle iso que lle dicía de colaboración de asinar acordos de colaboración con outros clubs, quedaría pois instar as diferentes administracións, sexa Concello de Lugo, Deputación Provincial e Xunta de Galicia, a que acometan as reparacións e melloras das deficiencias existentes naquelas instalacións nas que teñen esas competencias, mellorando así a calidade das mesmas. Que penso que estou, vamos, que non lle, simplemente, vamos, non lle acepto catro cousas, nada, dúas cousiñas de nada. Si queren votar a favor, votan a favor, e se non, están vostedes manifestando claramente que, bueno, pois non o fan porque esta iniciativa, como sempre, atrae o Partido Popular. Gracias. A min pareceme ben, pero tamén lle digo, se souberan algo de deporte, serían conscientes que se arregla un pabillón e non chegan a acordos cos clubes, que é precisamente o que están pedindo, non ten sentido. Pero a min dame igual, por o ben do deporte, o que faga falta. Entendo que hai unanimidade. Moi ben. 11º punto. 11º, moción do deputado non adscrito para anulación de dedicacións exclusivas e parciais e cargos de confianza na Deputación e organismos dependentes. 6 minutos o deputado non adscrito. Gracias, señor presidente. Que non lles gustaría esta moción xa mo imaginaba. Básicamente, despois de ver as protestas que serían lóxicas sobre esa proposta que se fixo en Suplusa para que as persoas que fan un traballo ali igual que aquí, pois puderan cobrar. Porque é certo que mentras cobrei aquí, ou incluso mentras intentaron comprarme unha cantidad aproximadamente e redonda de 90.000 euros, non houbo problema ningún. Pero chegado o momento en que probablemente, don Lino, probablemente, pero que quere que lle diga? A vida é así. Entonces, eu xa sabía desa protesta, que me parece lóxico, se é moito, se é pouco, etc. O que non sabía era a saña, e ese, como diría, utilizo algunhas veces, porque naquele momento hasta me gustou, ese odio africano que teñen hacia o diputado non adscrito, para facer unha campaña utilizando incluso os 8 millóns de euros que teñen para propaganda electoral e para propaganda desta institución, porque a min pareceme ben que salgan como institución, como grupo socialista, non vou dicir social a revista, que sei que non lles gusta, pero, claro, sacan además a bailar a menos indicada, a que non ten nin idea de saber torear, e con mentiras e afirmacións falsas. Porque podía salir a torear o señor presidente da Diputación, que é membro do Consello de Suplusa. Podía salir a torear doña Pilar, que foi membro do Consello de Suplusa ahora e incluso moitos anos antes. E, por suposto, podría salir a torear don Lino, pero, obviamente, non o vai facer. Eu podía ser incluso tan manipulador como ustedes, é dicir, home, pero ustedes como negan que cobran aquí? Porque o presidente cobra de Suplusa. Don Lino cobra de Suplusa. Doña Pilar cobrou de Suplusa moitos anos. Estaría... Cobrarei ningún kilometraje cobro, vamos. Cala a boca, non seas falsar. Se me deixa acabar, señor, eu non sei se a regla de medir é igual para todos, para uns dunha maneira, para outros... A usted, mentras sea conselleiro de Suplusa... Don Lino, por favor, permanece calado, vale? Pide un turno de palabra despois? Por favor, lle pido. Por favor. ¿Qué? Estaba falando con Lino. Ah, perdón. Sí, bueno, eu non sei se don Lino é
como se llama, conselleiro de Suplusa ou non. Hasta fai uns días era, despois anunciaron na prensa que se marchaban. Oficialmente non se marchou ni Dios. Dios sigue allí e Suplusa, a pesar de algunos, sigue funcionando. Pero volvamos ao que hai. Eu o que lles pediría era un pouco de coherencia, porque claro, eu cando vin as declaracións, repito, con afirmacións falsas, da que soltaron a torear, que entre outras cousas non tiña reparo en decir, que deixen encontrar aquí o periódico para leer, porque se cuadra tamén estou mentindo. Decía, chegaba a cuantificar que se veu a contratar fora un informe porque non lle gustaban os informes que fan os técnicos da Diputación. Por certo, eles xa gastaron en informes un da Universidade de Santiago, que non sabemos todavía o que costou, eu preguntei e todavía non me contestaron, e noutro que valeu 18.000 euros. E xa levan de 18 para arriba. E iso a pesar de ter 6 informes de eminentes funcionarios desta Diputación. Pero eles sí que non se fían dos funcionarios deles. Pero vamos ao mismo. Afirma esta persona que el que ya saben, el que debajo la tiene, primero la huele. E dice, incluso cuantificando, que explican a aprobación dunha escandalosa suba de salarios en Suplusa, coa creación de soldos por importe de 100.000 euros, eso é certo, ademais de outros 1.300 por cada día de reunión. Daba a sensación que nos reuníamos todos os días. Obviamente, digo eu non quero facer propaganda de periódicos, pero está aquí, Aparte, mire, vamos a ver, por que traigo isto? Básicamente, porque me acordei, cando presentaron, estaba vendo Casa Blanca, e acordeime cando entra o inspector e dice, pero aquí se roba, pero aquí se cobra, diría eu, porque daba a sensación de que só se cobraba en Suplusa. Pois parece ser que non. Dime conta que despois tamén de moitos esfuerzos deste diputado durante anos para que os grupos da oposición e os do goberno tuveran dedicacións, tuveran medios e recursos, resulta que aquel que defendeu eso moitos anos e que os conseguiu xunto con outros diputados, pois negábanselle e síguenselle nevando. Incluso, bueno, deixar para despois. Pero, bueno, eso é o que hai. Entonces, como se pode dicir que Suplusa gasta 1.300 euros ao día en dietas e en kilómetros, que parece ser que non cobran. Entonces, isto é o que hai. E aproveitan os fondos públicos para pagar favores. Vaya a ver se hai favores. Pero é que isto encima faise utilizando os recursos de propaganda. Eses 8 millóns, porque cando se vai a unha emisora de radio pagado con estes fondos, pois en vez de defender a función do goberno, que se fai é insultar e descalificar, que xa sei que se abriu a caza do diputado non adscrito, xa fai tempo, e fusilalo mediáticamente. Tamén é certo que isto que busco é que se retrate cada un, porque Manolo Martínez está disposto a non cobrar ningún euro da Diputación. Incluso, se me apuran, hasta ni do Concello de Becerrea. Pero vamos a ver se ustedes están dispostos a facer o mismo. Porque ustedes nun panfleto, bueno, nun panfleto non, que eu tamén utilicei naquele momento, destos, como se chaman, desta documentación que se envían nos partidos, non me acordo ahora como se chama, porque no meu partido non hai información ninguna, falaban da comparación do persoal de confianza noutras diputacións. Isto é un papel oficial do Partido Socialista que facía o gabinete de prensa, non sei se o actual ou o anterior, donde se falaba de 1,5 millón de euros o que se gastaba en Lugo en personal de confianza, cargos políticos e grupos políticos. Pois vamos a reducir esa cantidad, porque é certo, e repito, botei noites sin dormir e por eso decidí presentar a moción, que eu podo fundir Suplusa. Quizás non traballo suficiente, nin teño o esforzo que fan ustedes aquí. Pero claro, si non me mire, doña Sonsoles, porque despois de verla e de conocerla e lo que saben los pasillos desta Diputación, que encima se ría, manda narices. Pero no diga, no mienta, no mienta. Aí mentió eso. Le paso la fotocopia despois. Entón, que busca isto? Se hai que traballar sin recursos nesta Diputación, este diputado, eu pediría que me aplique a mesma regla a min que a don Lino. A vara de medir cae dúas, unha po escrito e outra po don Lino. Entonces, vamos a eso. Que hai que renunciar ao sueldo? Renunciamos, pero non mintan nin tergiversen, nin cando ustedes pagan, parece que é correcto, e cando os outros deciden nun organismo normal cobrar ou non cobrar, ustedes poñen o grito no ceo, que me parecería ben políticamente, pero, repito, utilizando esos medios non, porque aquí cobra a Fundación TIC, ten un sueldo bastante elevado, e nadie protesta por iso, porque fai un traballo. No Consorcio de Bomberos, o mismo.
Ahora, a ustedes molestalles que Suplusa, que, por certo, son presidente de Suplusa cos seus votos. Despois cambiaron de parecer, porque deron incluso unha palabra e non a cumpriron. Pero, bueno, para entendernos, conten o que hai, a proposta eu creo que é clara, vamos a ver quen está disposto a traballar políticamente, cobrando ou sin cobrar, porque isto é o que busca esta moción, e repito, este diputado estuvo moitos anos diputado aquí, sin cobrar nin un euro, e dando a cara polo Partido Socialista. Nada máis e moitas gracias. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Moi bo día de novo. Señor presidente, nesta primeira intervención vou renunciar a intervir. Entendo, ademais, que esta guerra non lle afecta a este grupo político. Só unha pequena matización. Cando o deputado non adscrito decía que empregaba os medios para desacreditar, hai que correxir normalmente a quen desacredita. O voceiro do Partido Socialista non é o deputado non adscrito, senón o Grupo Popular e nomeadamente a persona que lles fala. Pero creo que esta guerra non vai con nós. Creo, ademais, que a coherencia ten que ser o que nos inspire, por moi difícil que non lo poñan durante esta legislatura, e agardo escoitar a contestación do Partido Socialista. 3 minutos o vocero do Partido Socialista. Non vai haber intervención en este turno, señor presidente. 3 minutos. Tampouco fala. Despois de ter dito aquí que escaqueábamos a responsabilidade, non, de sonada aquí de eso, como dice o meu compañeiro aquí de partida de póker nada, e cada un ten que dicir o que considera oportuno, e incluso digo eu que non cobro nada para a miña actividade política, quede claro, por se alguén pensa que estou defendendo unha postura persoal, estou defendendo unha postura meramente política. É moi fácil, é moi sinxela, non? Aquí óense expresións que eu creo que son moi duras, sobre todo son moi duras para aquelas persoas que teñen que traballar como condenados un montón de horas cada mes para sacarse un salario moitas veces miserento. E claro, aquí que se fale de comprar con 90.000 euros, que se fale de darlle 100.000 euros, etcétera, etcétera, para unha persoa dese tipo ten que facerse moi duro, enténdese ás veces porque no conxunto da ciudadanía hai a opinión que hai sobre a política, que, dende logo, esa opinión xeralizada que hai sobre esta institución, eu creo que foi ganada a pulso por todo o que aconteceu aquí nestes últimos anos. En canto a que vai facer o BNG nesta proposta, pois é moi fácil, porque cando, neste caso, a este voceiro se lle ofreceu que recuperara a súa dedicación exclusiva, daquela dixen eu, porque era unha cousa que me afectaba a min, o mismo que vou dicir agora. No último pleno da organización, creo que lembrar, do 4 de novembro de 2015, que prexudicou dun xeito moi importante ao BNG, pero foi o que se acordou naquel momento. E para nós dixemos desde aquel día que ese era o equilibrio que había nesta legislatura, que desde logo o BNG non iba a aceptar ou non iba a votar ningún cambio nos acordos daquel día. Beneficiárannos, como era o caso das propostas que se facían naquel momento, ou quedaríamos como estamos, ou nos prexudicara, como é o caso que pode haber neste momento. Acordouse ese día, fíxose unhas táboas de dedicacións exclusivas e de persoal eventual, e iso, para nós, vai ser o que vai durar hasta o que acabe a legislatura. Pero, cada máis, pareceme que hai que ser un pouquiño serios neste asunto, non? É unha cousa tan delicada como esa non pode estar o libre albedrío de os conflitos que pode haber entre os distintos grupos políticos ou dentro dun grupo cada día, non? Non se pode estar cambiando cada semana ou cada mes ou cada semestre este tipo de cuestións simplemente porque houve unha discusión ou porque houve unha desavenencia ou, como neste caso, se rompe un grupo político. Hai que ser máis serios e hai que ter un pouquiño de visión máis ampla, non? É evidente que a actividade política ten que ser remunerada de forma xusta. Todo o mundo ten que cobrar polo seu traballo, polo menos cando fai ese traballo. A discusión é se fai ou non. É máis, a dignificación da actividade política con un salario xusto, isto que quero matizar moito de xusto, pois é o que faría, o que democratizaría realmente a vida política, pois senón deixaríamos o que é a política en exclusiva para algúns funcionarios de élite e, sobre todo, porque son millonarios e non necesitan un salario para poder vivir. O que máis garantiza que todo o mundo poida acceder á actividade política
significa que haxa uns salarios dignos por un traballo político. E volvo a subrayar o de traballo político. E máis, este tipo de debates, e traído desta forma, ademais, desvirtúa outros debates que ao mellor sí teríamos que dar, que é aqueles diputados que están cobrando unha dedicación exclusiva desta Diputación se realmente fan o traballo po que se lles paga, se realmente teñen de verdad esa dedicación exclusiva ao traballo político da Diputación ou non. Tiñamos que estar falando ou debatendo se unha persoa que é alcalde dun concello e, por tanto, como todos e todas sabedes, sobre todo os que tedes esa responsabilidade, necesita esa dedicación continua no Concello, é xusto que a Diputación lle esteja pagando o salario á parte por un traballo que non fai. Por moitas veces vir a asinar un día ou con moito 2 á semana, dependendo da distancia que esteña da Diputación, e por eso se leva 53.000 euros ao ano, que me parece con auténtica barbaridade. Ese era o debate que tíamos que estar dando, non? Ou tíamos que estar aquí falando se aquelas persoas, aqueles diputados ou deputadas que teñen dedicacións exclusivas, é xusto que sigan cobrando dietas cando van a unha reunión dun organismo autónomo da Diputación. Na propia Diputación sabemos que os diputados e diputadas que teñen dedicacións exclusivas non cobran dietas. Que alguén me explique por que se poden cobrar ou se cobran en aquelas reunións dos organismos autónomos da Diputación na que o propio diputado ou diputada está por o feito de ser diputado, por o feito de ser diputado, non por outra cuestión persoal. Non? Ese é o que tiñamos que estar falando aquí, dunha forma seria, sosegada, tranquila, e non con este tipo de fórmulas que o único que fai é envenenar máis o ambiente e non vai solucionar absolutamente nada. En todo caso, insistir que nós vamos manternos en que se manteña, en que se siga en vigor o que se acordou o último período de organización e non vamos a aceptar ningún cambio. Por certo, que temos tamén as nosas dúbidas que eses cambios tuveran legalidade. O do persoal eventual temos claro que non, porque a lei é clara e o persoal eventual dio claramente a lei só se pode cambiar vía lei xeral de orzamentos, vía lei anual de orzamentos. E incluso o persoal con dedicación exclusiva, según algunhas sentencias que houve por aí adiante, sería tamén, en todo caso, discutible se non cambiaron as circunstancias do diputado ou diputada que no momento dado se lle puderan sacar. Pois xa sin entrar niso, non? Xa sin entrar en cuestión de legalidade que terían que debatirse ou terían que dirimirse no futuro, só por unha cuestión de estabilidade e de seriedade, desde o BNG vais a votar en contra desta proposta. 3 minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Dar por rematado o debate, dado que a incomparecencia do Grupo Socialista, que foi o que montou o escándalo, que, repito, pareceme ben que ustedes protesten dunha decisión que toma un órgano como Suplusa, pero creo que o escándalo que montaron, a saña co que fixeron e as mentiras que explicaban no periódico, pois obviamente merecían unha resposta. E creo que a resposta xa está clara. Pero tamén recordarlle, xa o decía Ferlosio, o fariseo agradece o escándalo, e entón o que vou decir é que te doy gracias, señor, porque yo no soy como los otros hombres. Por eso ustedes non interveñen, porque son incapaces de defender o que dicen na prensa cando están solos do que tiñan que defender aquí. Entón, recordarlles que o traballo dos demais ten tanta dignidade como a de ustedes. Tanta, igual ou máis. E entón, cando sea así, igualen e opinen en función desa coherencia. Si pode ser, e se non, seguiremos así. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o vocer do Partido Popular. Presidente, probablemente esta foi unha das principales razóns por as que este grupo someteu ao pleno, que foi votado favorablemente a súa reprobación. Evidentemente non serveu de moito, as dificultades de entendemento a moitas veces, como en este pleno unha vez máis, a faltas de respeto, increpacións constantes entre uns e outros, alteran a normalidade, o normal funcionamento desta institución e xeran un espectáculo absolutamente dantesco da que este grupo, na medida das súas posibilidades, vai intentar sempre manterse ao marxe. Algúnas veces ausentámonos desta sesión ou de sesións anteriores. Vamos a intentar evitar renunciar ao uso da palabra e, ao final, a ver se entre todos somos capaces de que impere a responsabilidade, actuemos cunha mínima coherencia e a xente que nos escoita, aí poido hasta coincidir co que dice o deputado do Bloque Nacionalista Galego, toda vez que
miña mãe non ten unha pensión que non chega aos 600 euros, e cando falamos de cifras que probablemente en 2 meses se cobran ou que outros cobran en todo o ano, pois evidentemente hai que falar con responsabilidade e pensando especialmente na xente que nos elixeu, na xente que nos está escoitando. Pois chegado a este punto no que parece que todo vale, pois evidentemente o mellor que se pode pedir é responsabilidade. Non todo o mundo incurre na mesma irresponsabilidade nesta corporación, incluso dentro do mesmo grupo político. Iso tamén hai que dicilo. As palabras que dirixeu frente ao Grupo Popular fundamentalmente o voceiro do Partido Socialista son absolutamente indignas dunha persoa que sabe e que coñece o funcionamento desta institución, indignas, ademais, dunha persoa que nace nun Estado democrático e que coñece, que xa nos coñecemos, porque evidentemente a política é algo provisional, que estamos aquí un tempo, pero que despois nunha provincia tan pequena, e cunha población, ademais, desgraciadamente, pois tampouco tan masificada, todos nos conocemos, e o máis elegante desta profesión é atoparnos na rúa e saludarnos con educación e que quede o recordo de haber traballado polos veciños. Cada vez que remata unha sesión plenaria nesta institución, todos nos sentimos, en parte, avergonzados, esta vez, especialmente nesta moción tamén. Toda vez pedimos que se intenten conciliar as cousas. Hoxe, por exemplo, a acta que xerou debate estaban perfectamente advertidos de que iba a pasar, nunca toman medidas, parece que buscan o espectáculo e a confrontación. En este caso, hoxe, unha vez máis, este grupo vais a apartar dun debate no que creo que non facemos ningunha aportación intelixente para a provincia. Pero, sobre todo, si sirve, unha vez máis, para que alguén, non sei se o presidente, se o secretario, se algún dos deputados ou alcaldes que están integrados no Grupo Socialista poden realmente tomar rendas deste despropósito e obligar a que, unha vez máis, cando chegamos ao pleno, falemos dos problemas dos nosos veciños e deixamos de falar dos problemas do resto dos grupos políticos, pois, sen dúbida, cando remate esta legislatura, que cada vez queda menos, esta deputada e o grupo que represento felicitaráo e, ademais, tamén lle ofrecemos a absoluta colaboración. Podería facelo por alusións da voceira do Partido Popular, pero por ceñirse ao asunto sobre o que non temos absolutamente nada que decir, pois eu creo que todo o mundo coñece os antecedentes da proposta e o que significa, e todo o demais son capaces de valoralo, non utilizarei este turno de intervención. 3 minutos o vocero de BNG. Pois creo que tamén xa manifestamos o que tiñamos que manifestar, non hai moito máis que engadir. En todo caso, simplemente, se sirve para algo, volver a pedir un pouco de sentido común e incluso, se é posible, que veía a xunta de portavoces ou vía o que sella, se intente de poñer un pouquiño de sentido común e orden en todo isto, porque senón creo que vamos salir todos prexudicados e, sobre todo, a propia cidadanía da provincia, que mentres que discutimos desto, mentres que falamos destas cousas, proxectos que sí serían interesantes para eles, quedan paralizados ou sin facer. Pediría incluso ao señor presidente, se quere, que, por menos no BNG, estamos á súa disposición, que nos convoque cando os cree oportuno, igual que os demais, por suposto, e se intente chegar a un acordo en todo este tipo de cuestións. Un minuto para rematar o diputado non escrito. Renuncio ao turno. Proceda á votación. Procedemos entonces á votación. Votos a favor da moción. Abstencións. Votos en contra. Queda rechazada a moción. 12º punto. 12º. Conta dos informes do primeiro trimestre de 2018 relativo ao cumprimento de prazos da Lei 15/2010 da Deputación, da Sociedade Urbanística, do Consorcio de Incendios e da Fundación TIC, e informes dos meses de xaneiro, febreiro e marzo do Real Decreto 635/2014.
13º, conta da Información Económica da Deputación de Lugo, 31 de marzo de 2018. 14º, conta do Informe de Avaliación de Cumprimento de Obxectivos que contempla a Lei 2002-2012 de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera, 31 de marzo de 2018 e previsións a 31 de decembro. 15º, conta do Informe de Avaliación do Cumprimento do Obxectivo de Estabilidade Orzamentaria da Regra de Gasto, Débeda Pública e Seguimento do Plan Económico Financeiro 2016-2017 con motivo da liquidación e contas anuais a 31 de decembro de 2017 para acompañamento da conta xeral de 2017. 16º, conta do Informe de Intervención da Auditoría de Sistemas Anual do exercicio 2016 de verificación do cumprimento das condicións de funcionamento do Rexistro Contable de Facturas. 17º, dase conta das resolucións da Presidencia adoptadas durante o mes de maio correspondentes aos números 906 ao 1202. 18º. Creo que hai unha moción do Partido Popular de urgencia, non? Vamos a debatir a urgencia. A xustificación da urxencia vai bastante ben explicada, polo menos dende a miña humilde opinión, no propio texto da moción, toda vez que o 18 de abril rexistramos unha iniciativa neste sentido para a modificación do Regulamento Orgánico da Deputación Provincial para o seu debate. Nese pleno, o presidente, alegando ou aportando un informe dos servizos xurídicos da institución, decide deixalo sobre a mesa, desoindo a advertencia que no seu momento lles poñíamos, no que, ademais, claramente había un erro, non sei se intencionada ou non, sobre que este procedimento se prescindiera total e absolutamente do seu procedimento legalmente establecido, cando este mesmo documento xa estaba informado favorablemente pola correspondente comisión. Aínda así, como procedería ao deixalo sobre a mesa, entendimos que se debatería no pleno seguinte. Non foi así, solicitamos por rexistro que se incluíra na orden do día da sesión de hoxe, tampouco foi así, tampouco entendíamos que tuvésemos que renunciar ás nosas iniciativas, toda vez que había, entendíamos nós, un dereito que nos asistía por quedar sobre a mesa na sesión plenaria do 18 de abril, e toda vez, como non foi posible que se incorporara pola vía ordinaria, pois sometemos justificando desta maneira a importancia para nós e evitando que se bloquee o que entendemos que é un debate necesario, que é unha modificación das reglas do xogo, tendo en conta o escenario que temos neste momento na corporación. Ben, pasamos á votación da urgencia, entonces. Votos a favor da urgencia? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a urgencia. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Señor presidente, para repartir unhas emendas que xa había presentado ese regulamento, entonces, se faz o favor, daslle unha a cada grupo e outra ao secretario. Al bloque, a ella. Eu, se lle parece, como se retrasa bastante a sesión, podo ir explicando a nosa proposta cando teña todas as emendas, pois no segundo turno comento, non? Dende novembro do 15, que é dicir, fai máis de 2 anos, adoptouse un acordo en donde estaba de acordo este pleno que era preciso unha modificación do regulamento orgánico. A partir de aí, e intentando resumir, que insisto, pasan das 3:30 da tarde, por contextualizar na última iniciativa, intentamos, en varias ocasións, que este pleno se posicionase sobre o que era
unha modificación que entendemos necesaria das reglas ou do Regulamento Orgánico de Funcionamento, normativa básica para o funcionamento da institución. Por ser tamén moi breve, que buscamos con esta modificación? Bueno, adaptala á normativa que está en vigor e que entendemos que o regulamento non cumpre, facilitar a transparencia e, moi concretamente, reforzar o control do Pleno sobre o exercicio das competencias orixinais que foron obxecto de delegación, co gallo de garantir que o alcance da delegación se corresponda ca vontade do Pleno que existe en cada momento. Vou a insistir neste eido máis que no resto porque entendemos que ningún grupo político podría opoñerse a unha modificación do regulamento que traslade toda a normativa de transparencia ou de outra índole que entrou en vigor posterior a este regulamento. É verdade que, como calquer norma de funcionamento, sobre todo pola súa importancia, sería vital un traballo codo con codo de todos os grupos políticos, pero a ninguén se lle escapa que a estas alturas desta fatídica telenovela, pois evidentemente o Goberno escapa dese debate e a oposición temos a obligación de facer valer os nosos dereitos, que é basicamente o que traemos hoxe aquí. Creemos que se deben respetar o dereito das minorías, creo que temos que garantir regras iguais para todos e temos que favorecer unha maior fiscalización da xestión desta institución, pero tamén temos que obrigar a que moitos dos acordos, moitas das pretensións que esta sesión plenaria, que é o órgano que máis representa a vontade dos veciños e veciñas desta provincia, pois teña forza, evidentemente, nos acordos que aproba, porque, desgraciadamente, dun xeito político, pois se lle ven dando a espalda. É un documento moi extenso, que ten un título preliminar, 6 títulos de 130 artigos, unha disposición derogatoria e unha disposición final. Non sei agora o deputado non ha escrito o resto das forzas políticas que teñen este documento, pois dende fai máis dun ano non trouxeron ningunha proposta de enmenda, nin de sustitución, nin de matización. Insisto neste tema porque, indudablemente, en aras a buscar o consenso, pois tempo tuveron de facer as aportacións que quixeron durante moitos días e moitos meses e con escasa vontade. O que se busca é iso, fuxir de que o Pleno teña máis competencias e de que o Pleno adopte as decisións, entendemos, que se executen, non? Que é realmente o máis importante, porque de titulares, e quizá neste pleno que se intentou xustificar a inacción no INCIO durante 12 anos ou que se pretendía defender os traballadores da Radio e Televisión de Galicia cando miles non, pero centos de familias neste momento están moi preocupadas polo futuro de Suplusa, por exemplo, pois cando menos, ademais de ser irresponsable e incoherente, pois parece, como dicía o meu compañeiro, unha auténtica estafa política aos veciños e veciñas desta provincia. Dito isto, sempre buscando o mellor para a provincia e con humildade, enténdame ben, non quere dicir que o mellor sexa o que propón este grupo, porque, insisto, leva máis dun ano cun documento que puderon facer aportacións. Non vou entrar a valorar no que pasou o pleno do 18, porque que esta institución diga que se omitiren trámites fundamentales cando había un informe exhaustivo, minucioso e detallado dos servizos xurídicos desta institución ou que incluso parte dos deputados asistiron a esa comisión en donde puideron constatar que o informe era favorable, pois cando menos xa non é faltar a verdade e mentir descaradamente, ese tipo de comportamentos entre todos temos que conseguir erradicalos. O regulamento, o noso documento, o noso regulamento, probablemente poida ser mellorado ou mellorable e neste segundo turno agradezolle que os que faigan enmendas as expliquen. O Partido Socialista, o Grupo Socialista, presenta unha emenda en donde nos pide derogar o regulamento orgánico da excelentísima Deputación Provincial de Lugo na súa totalidade. Supoño que se está referindo ao que está en vigor. Bueno, é un primer paso, señal de que tampouco logo non lles gusta moito. Aceptamos a derogación, evidentemente, si automáticamente leva implícito a aplicación do que agora lle traemos a debate. E dito iso, sempre buscando, pois, o mellor funcionamento para a institución, pensando, ademais, no que pode ser, dende logo, máis coherente co que pide a veciñanza desta provincia, neste primer turno, nada máis. 3 minutos ou 6 minutos o BNG. Ben, tamén intentando ser o máis breve posible dada a hora que nos atopamos,
Bueno, dicir que por parte do BNG enterámonos ou fomos conscientes de que iba a haber se iba a debatir isto hai un par de horas e non tiñamos ni idea de que isto iba a vir nin pola vía de urxencia nin por outra vía. Vimos o orden do día, non estaba, e atopámonos con eso agora. Co cal, é certo que podemos ter unha boa memoria, pero hasta o punto de poder enmendar sobre a marcha ou presentar enmendas sobre a marcha a un documento que pode ter perfectamente, non sei, 60, 70 ou 80 páxinas, pois pareceme cando menos un pouquiño temerario, non? Bueno, en todo caso, como a postura do BNG foi clara sempre ao respecto, pois volves a poñer encima da mesa e non pasa nada. Nós sempre dixemos que o que estaba a propoñer o Partido Popular falo en termos xerais porque non podo poñer casos concretos porque, sencillamente, hai meses que non, meses que non vimos isto, non? Tiña propostas que podían ser perfectamente aceptables, perfectamente podían ser positivas para o BNG, pero había outras que eran completamente inasumibles, incluso que tiñamos dúbidas sobre a súa legalidade. En todo caso, fora como fora, que estábamos ante un regulamento que fora aprobada pola unanimidade deste pleno, feito co traballo conxunto de todos os grupos naquel momento, que se foi elaborando pouco a pouco ese regulamento, aprobado por unanimidade, como dicía, e sempre mantivemos que calquer cambio que se impuxera debera ser tamén feito por esa mesma unanimidade e con ese mesmo traballo previo de estudio por parte de todos os grupos políticos. Se este regulamento se aproba hoxe, a parte que supoño que quedará paralizado ou cando menos será desmontado dentro de uns meses pola propia xustiza, na xurisdicción que toque, vai ser o regulamento solo dunha parte, co cal non vai ter ningún tipo de valor de futuro. Un regulamento, unha lei xeral que regula o funcionamento dunha institución, ten que ter unha vontade de permanencia no tempo. E esta, desde logo, non a vai ter en ningún caso, se que algún día chega a entrar en vigor. Co cal, insisto, teria que ser eses cambios feitos nunha comisión creada a tal efecto. E aí tamén ven un pequeno tirón de orellas, pequeno non, un gran tirón de orellas, neste caso, para o propio Goberno da Diputación, porque eu lembro que a última vez que se debatiu, non agora, senón hai ano e pico, creo que foi, máis dun ano seguro, quedouse en que non se aprobaba, ou se retiraba, non lembro ben, que se chegou a retirar incluso, pero a condición de que se formara unha comisión para ir estudiando que cuestións se podían cambiar ou cales se deben cambiar ou non. Eu estou convencido que se esa comisión se creara, se ese traballo se fixera, agora non estaríamos con esta discusión, estaríamos probablemente falando de un regulamento que se ven non iba a ser de consenso total, iba a ser parecer bastante, ou cando menos non íbamos estar co problema que temos neste momento. Tamén me consta que existe, había un informe do anterior secretario, é certo, pero tamén me consta que existe un informe do actual secretario en canto ás propostas que aquí se fan, non? Co cal, dende o BNG, gustaríanos, antes de poder decidir, en todo caso, ou incluso antes de poder facer as emendas correspondentes a aqueles artigos cos que non estamos de acordo, coñecer ese informe, ou por menos coñecer, según o criterio do actual secretario, que modificacións, segundo el, non se cinguen ao que é a lei actual, non? En todo caso, non sei se é posible deixar, se é posible que esta proposta que vai pola vía de urxencia, insisto, sin poder releer ou repasar as propostas que aquí se fan, queden de forma xa automática para tratar de forma ordinaria no seguinte pleno, ou se vai intentar que se vote agora. Eu sigo insistindo que se vota agora o seu valor vai ser mínimo, pero bueno, alá vostedes que a súa decisión, en todo caso, se vota agora, nós non podemos, baixo ningún concepto, votar a favor, porque en todo caso non sabríamos nin tan sequera o que estamos votando. 6 minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Eu vou ser moi breve, aceptar ou compartir parte do discurso do Bloque Nacionalista Galego, pero é que levamos con esta música desde o ano 2015. É certo que cando a mí me engañaron do Partido Socialista, pois obviamente unha proposta que había xa para debater en pleno, eu cumplindo o acordo que cheguei, pois collín e votei non contra, que foi o mismo regulamento que hai ora. Quero dicir que este regulamento leva pululando por aquí desde o ano 2015. Daquela eu cumplín o acordo e
unha vez que se volve a incumplir, pois eu vou a votar este regulamento. Por qué? Pois por moitas cousas. Mire, porque eu estou sufrindo, non sei ustedes, que ustedes a veces son cómplices necesarios, outra non, estou sufrindo a arbitrariedade constante do presidente da Diputación e o Grupo Socialista. Artimañas, con artimañas legales. Incluso vimos como este mismo regulamento se deixou sobre a mesa porque se impediu debatir por parte do presidente con artimañas ou con informes, etc. Que a trayectoria destos señores, cando non teñen maioría, pois siguen pensando que a teñen, entonces, pois fan o que lles parece. E o que quero ter, según antes dixen que luitara para que os grupos tuveran medios e recursos moito tempo, creo que eu tamén, inda que sea un diputado putativo, teño o mismo dereito tamén a ter esos medios e recursos que incluso, podo enseñar aquí un papel, non lle vou enseñar, no último acordo, figuraban esos acordos a petición do presidente e tampouco se cumpliron. Pero por qué? Artimañas que se veñen utilizando pleno tras pleno. Incumplimentos, como usted mismo dixo, reconoceu no pleno pasado, volveu a reconocer neste, dos acordos de pleno. Solo se cumplen aqueles que lle gustan ao presidente ou ao Grupo Socialista. Actuacións arbitrarias deixando sobre a mesa as propostas dos outros grupos, non deixando votar a urgencia. Hoxe, por certo, teño que agradecerlle que deixara votar a urgencia. Por un día está cumplindo o que dice o regulamento actual e o que dice a lei. Gracias. Laminación da Lei de Bases de Régimen Local e dos dereitos dos diputados. E como ustedes, ademais, repito, se amparan esos artificios e esos artilugios para non respetar nada do que fai o Pleno, co Pleno me parece que, según a lei actual en un Estado de Dereito, o máximo órgano soberano desta institución, pois por eso vou a votar a favor. E as emendas, o que se trata é de que non nos tomen o pelo. O que se trata é de que cumplan, que o publiquen, porque xa vimos en Suplusa como facían cas actuacións que non se lle gustaban. O Consello aprobaba unhas modificacións ou tomaban os acordos e o presidente da Diputación deixaba as calendas grecas hasta que se cansaba ou a base de recurrir, e tendo medo tamén, que parece que van a recurrir, e pareceme perfecto e legal, pois a xusticia podía dicirlle algo. E iso é o que hai. E para evitar esas cousas, van nese camiño as emendas do grupo do diputado no escrito. Nada máis. 6 minutos ao vocero do PSOE. Non é sinxelo pronunciarse sobre a totalidade da proposta de regulamento, como ben dixo a portavoz do Partido Popular, o seu regulamento, o regulamento deles, o que eles lles interesa e convén, pero non é doado pronunciarse sobre el cando non dixo se admitía ou non admitía as enmendas, co cal hai enmendas que propoñen modificacións sustanciais importantes, interesantes para unha análise xurídica seguramente, encima da mesa, que cambian totalmente o enfoque do regulamento que propón. De todos modos, máis alá deso, voulle explicar a nosa emenda. Non lles gusta o regulamento actual, pero saben que calquera regulamento que se aprobe non pode contravir as normas de rango superior que non son imperativas. A Lei de Bases de Réxime Local, a Lei de Administración Local de Galicia, ou o propio ROF, o Reglamento de Organización e Funcionamento das Administracións Locais. Se derogamos o reglamento actualmente vixente, evidentemente, quedamos supeditados ao que marca esa normativa, esa regulación de rango superior, con lo cual non debatimos sobre se o regulamento recolle millor ou recolle peor. É verdade, e sábeo, que o regulamento actual merece ser revisado. Pero é verdade que con esta aprobación que vostede, ou así o dixo, se aceptaba esa enmenda, se isto era de aplicación inmediata, eso creo que non depende de usted nin de nós. Creo que eso depende dos plazos que hai que cumplir nas aprobacións de reglamentos e de demais normas ou asuntos de carácter normativo das administracións locais. Vamos a ter en vixencia este regulamento para a seguinte corporación provincial.
É dicir, están planteando vostedes que se aprobe un reglamento que vai a ter efectos fundamentalmente sobre a seguinte corporación provincial, sobre o seguinte goberno da Deputación, é dicir, sobre os compañeiros e compañeiras que ocupen os escaños a partir das eleccións municipais do ano 2019. Dende logo, parece un pouco ilóxico que nós decidamos ou marquemos ese marco para outras persoas. É máis sin que haxa consenso, porque é unha norma sobre a que debería haber consenso. E se ese consenso é imposible, porque parece que sexa imposible, esa é a proposta do Partido Socialista. Vayamos ao que non podemos discutirnos. O ROF, a Lei de Bases de Réxime Local, que tuvo a súa modificación no ano 2013, tamén pola súa parte, ainda está en vigor, ou a Lei de Administración Local de Galicia, ou a Lei de Transparencia, porque vostedes propoñen cousas que non sei se as habilita un reglamento, pero propoñen cousas que son difíciles de entender. Pode parecer lóxico que un asesor, como vostedes din na súa proposta, acceda a un expediente da Deputación de Lugo, pero é que ese é un dereito reservado aos membros da corporación, non aos traballadores ou ao personal eventual dun grupo político. É un dereito reservado aos membros da corporación. E membros da corporación somos os diputados provinciais. Vostede fala de transpoñer a Lei de Transparencia. Se o reglamento colisiona coa Lei de Transparencia, é evidente quen ten ganada esa discrepancia, a Lei de Transparencia, que é posterior ao reglamento da Deputación. E, polo tanto, é de plena aplicación. Co cal, eu creo que lle estamos facendo unha proposta ben sencilla, que podemos traballar na redacción dese reglamento para que no momento en que tome posesión a nova corporación o atopen o máis traballado posible. Totalmente de acordo. Ahora, máis alá de eso, a súa proposta de reglamento non lle ven a solucionar nada do outro mundo. Ven a tratar de desvirtuar unha realidade democrática que é a política representativa, as corporacións representativas, e ven tratar vostede de otorgar un hiperprotagonismo a aqueles deputados ou deputadas que poidan adquirir a condición de non adscritos. E, de feito, con ese plantexamento que vostede fai, que o Grupo Popular fai de reglamento orgánico, se realmente os 25 membros da Deputación nos vamos ao grupo de non adscritos, imagínese vostede que cambia a realidade económica, funcional, estrutural, completamente da Deputación. É dicir, podemos pasar de ter un pleno de organización no que determinemos un funcionamento da Deputación durante os próximos anos a ter unha corporación representada por 25 persoas, con 25 espacios, con persoal, con dedicacións, con todo o demais. Eu creo que en eso hai que ser prudente e apelar ao consenso de como regulamos. Nada máis. Ou outras cuestións que vostede sabe que non están perfectamente dentro do encaixe normativo e regulativo. Por eso eu creo que lle facemos unha proposta bastante saludable, que necesita a súa transitoriedade. Vostede imagínase cambiar de hoxe para mañán completamente o modo de funcionamento de toda a Diputación Provincial. A que pode levar? Pois pode levar, a que nese período de adaptación que se suprime pola vía da imposición do cambio das reglas de xogo, como lle chama vostede, eu prefiro chamarlle de funcionamento dunha institución seria, a un colapso. A un colapso porque podes estar tramitando expedientes donde hai que trasladalos a outra unidade, ou con outro procedemento, ou con outro camiño para seguir. E iso é o que está detrás do reglamento. O reglamento non vai a alterar maiorías na sesión plenaria. O reglamento non impide nin habilita a capacidade de fiscalización
do Pleno ou dos membros da corporación ao Goberno. Eso está recollido no ROF, eso está recollido na Lei de Bases, eso está recollido na Lei de Administración Local de Galicia, que conocen perfectamente, ademais, todos os habilitados que prestan o seu asesoramento ou que son responsables de velar pola legalidade dos actos que se adoptan nunha corporación, co cual non deixa lugar a interpretacións, nin hai colisións como ten habido en esta sesión entre o que di unha norma e o que di o reglamento. Eliminamos o reglamento e poñémonos a traballar noutro para que esa corporación que emane das municipais do ano 2019 teña o traballo desenvolto e a principios de legislatura poida adoptar ou dotarse de unhas normas que que decidan e que ratifiquen entre todos eles. Senón, é verdade que, polo que trascende do debate, que van a ter capacidade de impoñer a aprobación do seu reglamento. Do seu reglamento, que non ten por que ser moito máis alá que un reglamento que, evidentemente, con estas premisas e sin saber se se aceptan as enmendas ou non, que o modifican sustancialmente, pois é, cando menos, moi discutible. 3 minutos, o vocero do Partido Popular. Non pode haber consenso cando se fuxe del. Non pode haber consenso cando non se convoca para traballar sobre o tema. Eu poido lle ler un informe da multitude de documentación que obra, porque, claro, se vostedes interpretan ou se alguén que esteña escoitando neste momento o debate que este grupo presenta un documento desta envergadura por urxencia fai 2 horas, evidentemente sería unha actitude absolutamente reprobada. Pola nosa parte tamén, que o levamos criticando en moitas ocasións, como pasou aquí recentemente cando se pretendía desmantelar Suplusa cunha moción de urxencia. Pero se a esas persoas que nos escoitan lle decimos que este texto estivo no poder do Grupo Provincial do Partido Socialista e no poder do Grupo Provincial do BNG dende o 2015, pois claro, a cousa obviamente cambia. E que se trae a debate deste xeito porque dunha maneira reiterada, consciente e intencionada se evitou o debate. Se evitou o debate e tamén se evitou intentar o consenso, porque é verdade que con vostede non, porque é moi difícil, pero evidentemente, tendo o resultado final de moitos episodios nesta institución, probablemente o problema seña seu, non noso, pero co resto dos membros do seu grupo, e nomeadamente co presidente, o Grupo Provincial do Partido Popular chegou a moitos acordos. E hai que decir que cada vez que nos sentamos, chegamos a máis acordos que a desacordos. O que pasa que vostede, probablemente este sexa, ademais, un proxecto que leve a súa sinatura, fuxe dese encontro, fuxe de chegar a acordos, porque, evidentemente, será o principal responsable da inestabilidade que ten esta institución. Pero chega un punto que ten que fuxir, pero que non lle vai a salir ben, porque chega un momento en donde non pode evitar o debate. Vostede trae unha emenda que casualmente reproduce o que xa recolle na disposición derogatoria do noso regulamento. Non aporta nada novo. Está recollido, queda derogado o regulamento orgánico desta institución. Tampouco lle oculto que a necesidade dun novo regulamento non só dixo o Partido Popular. De feito, e voulle dicir, a redacción dun novo regulamento preséntase como unha oportunidade para compensar eses documentos cas novas realidades, aproveitando a experiencia e coñecementos acadados na súa aplicación. É dicir, hai un informe do 18 de decembro do 2015 en donde as persoas que teñen a responsabilidade de asesorar o Goberno lle indicaba da idoneidade e da necesidade e incluso da oportunidade de acometer esta modificación. Xa lle dixen que o noso podría ser mellorado, claro que sí, eu non teño ningún inconveniente en aceptar algunha das engádegas, a do 114 sobre o cumplimento dos acordos, a do 112 sobre a posibilidade de presentar enmendas, un tema ademais que deu lugar a bastante debate aquí, a 58 para a convocatoria de reunións, a 48 sobre a encomenda de xestión.
teño algunha dúbida de algún outro artigo que o que vostede dixo que iba a apoiar a nosa proposta, non sei se o dixo condicionado a que nosotros lle aceptáramos as emendas ou non. En todo caso, unha vez que interviron os outros grupos, queda patente que sin o seu apoio non sae adiante, si lle invito, polo menos, a intentar decirme cales son aqueles artigos que consideraría usted imprescindibles para que a proposta salise adiante. Entendo, efectivamente, que hai algúns de calado e que incluso necesitaríamos o correspondente informe xurídico. O noso está perfectamente contrastado dende a nosa humilde opinión e despois de moitos meses de estudio e de intento de debate, hoxe por fin creo que pode sair adiante. Sin ningún tipo de intención máis alá que defender os dereitos dos deputados, limitar, pois moitas veces, as imposibilidades que se nos deu nestas sesións plenarias de debates, interpretacións moitas veces intencionadas para que as nosas propostas non prosperasen, en definitiva, un documento que se axusta ás leis en vigor neste momento, que non estaba no momento da aprobación do regulamento que nos rixe actualmente, e reforzando, non lle oculto, a postura do Pleno, pero tamén por unha razón. Nós sempre dixemos, de feito, repetino na intervención anterior, que desencontros no seno interno dos partidos pode ocurrir en calquer momento. E todos os grupos políticos deben actuar con responsabilidade. Claro, tamén é certo que aquí déronse varias circunstancias con acordos que nós non coñecemos, con actitudes pois que poñen en evidencia que temos un goberno en minoría. Nunha minoría, ademais, moi importante, que o Bloque Nacionalista Galego, que moitas veces nos sorprende porque é evidente que se foi do goberno porque non, bueno, interpreto eu, ao mellor estuve equivocada, porque non coincidía, non, ca forma de facer as cousas, por decir un termo que englobe todo tipo de discrepancias, pero non é ningunha mentira que se empezou cunha situación de 13, se pasou a unha de 12, se volveu a unha de 13, se pasou a 11 e agora son 10. Entón, claro, que o regulamento protexa de situacións que entendemos, vaya por diante, que o reto a que traiga e poña en riba da mesa algunha iniciativa que presentou este grupo que fora absolutamente irrespetuosa ou que non fora defendendo os intereses dunha parte ou de toda a provincia ou dun sector determinado. E sempre intentando sacar adiante propostas que xa sacaba cando estaba na oposición, porque ademais este grupo, intentando ser coherente, é moi predecible, non hai ningunha sorpresa. Entón, este é un mecanismo que se axusta máis á lei, que nos dá máis participación, e é indudable que o Pleno tamén lle dá máis forza. Iso non ten nada de malo. Si aceptamos que estamos nun goberno minoría e que o traballo de negociación e de consenso ten que ser absolutamente obrigatorio para poder chegar a acordos, este regulamento non ten por que asustar a ninguén. Se o que se busca é facer o que a un lle dé a gana ou aprobar aquí titulares de prensa para o día seguinte e facer o contrario, claro, evidentemente este regulamento molesta. Por iso chegamos a este punto. É evidente que ocasións tuveron de facer as achegas que consideraron. Dentro do 18 de decembro de 2015 teñen ustedes este documento. Non se cambiou ningunha coma. Se non lles gusta, pode traer, como o deputado non adscrito, que trae, pois non sei, 7 ou 8 modificacións de artigos. Agora, tanto vostede como o Grupo do Bloque Nacionalista Galego, que temos falado deste tema en moitas ocasións. Agora, chegado a este punto, é o noso regulamento por acción, pero tamén é o voso regulamento por omisión, porque tempo tiveron de corrixir o que non lle gustara e a actitude de chegar a consensos por parte deste grupo, evidentemente vostedes non están en absoluto legitimados para cuestionalo. Pasa 3 minutos o deputado non adscrito. Gracias, señor presidente. É verdade que a ignorancia e a manipulación non teñen pai, porque, como dixo o portavoz do Partido Popular, levamos 3 anos dando largas, e agora estamos ante un regulamento que é o caos, que
malo, que non lle gusta a nadie, etc. Non lle gusta aos que levan incumplindo o regulamento e rozando a legalidade da Lei de Bases de Régimen Local durante moito tempo, porque se por ustedes fora o pleno non existía. Xa o demostraron cando tomaron acordos na Xunta de Goberno que tiña que tomar o pleno. E incluso se o puderan facer por decreto, eu creo que moito mellor. Gustaríalles moito máis. Claro, entón, escutar estas cousas, tal, que vai haber 25 diputados adscritos, Dios non lo quiera. Eu non os quero ver fora do Partido Socialista, que é unha cousa moi dura, moi dura, moi dura. Pero, se me fala usted de intereses, manda narices. Ustedes os levan utilizando este regulamento que hai e ignorando a Lei de Bases de Régimen Local, que ahora depende, porque dá a sensación de que nos vamos a incumplir todas as leyes que hai hoxe na legislación española. Pois non, señor Álvaro Santos. Lea ese regulamento que usted quere derogar, que se vai derogar se se aproba isto. Dice exactamente o mismo no artículo 1. E vou ler, como dice o mismo, non vou ler todo que é largo, estamos tarde, pero vou ler o final. Con carácter supletorio, non previsto no presente regulamento orgánico, estará a ser o disposto do Real Decreto 2568/86 do 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento da Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locales. E moitas coincidencias máis. Pero é que isto que ustedes non cumplían xa. Cando non lle gustaba o que viña aquí, ustedes, a pesar dos informes que hai tamén a favor e en contra, non utilizaban este artículo nin utilizaban as normas supletorias porque non lles interesaban. Entonces, por exemplo, non se votaba a urgencia. Pois non se preocupe que estas disposicións xerais son as mesmas que tiñan ustedes. Non vamos a transgredir nin a utilizar este regulamento, polo menos por parte deste diputado, da forma torticera, e sei que non lles gusta, pero da forma trilera que o viñan utilizando ustedes. Que lle vamos a facer? A min váleme, repito, eu creo que as emendas son razonables, basicamente porque son para evitar que estes señores sigan facendo o que lles dé a gana, que non o publiquen, que o deixen morrer aí. Claro, porque co consenso levamos 3 anos co consenso. E a última vez que veu, e eu aceiteino e declaro meu mea culpa, pedironme no acordo que non se apoyara ese regulamento, porque o acordo que iban outras cousas, que as cousas que se debatían ou se debatiran hasta o día do acordo, pois que se respetaban e eu respetaba o que tiña. E iso hasta pido perdón, non o respetei porque estaba no grupo e tamén era a primeira vez que ustedes tamén se apuraron moito e non sería cuestión de entrar por un lado ou polo outro porque eu xa dixen ao presidente que a miña intención era volver e estar aí estas eleccións municipales. Non pudo ser, mala suerte. Por iso agora, se é o artículo 33 non hai problema, se algún máis dígamo, mirámolo, pero eu vou apoiar obviamente este regulamento porque me parece que vai permitir, incluso pos que non o voten, moita maior libertad e moitas máis facilidades para facer o traballo nesta institución. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o vocero do PSOE. Moitas gracias. Sigue existindo unha importante inconcreción. Que texto é o que se vai a someter a votación e, polo tanto, a debate? O proposto polo Partido Popular ou o proposto polo Partido Popular incorporando as modificacións presentadas pola vía da emenda do deputado non adscrito. É que eu non sei que é o que estamos debatindo, nin cal é o que vamos a aprobar. Admítese algún artigo, non se admiten todos, hai unha admisión parcial, é que é moi diferente o debate. Eu non sei se ten vostede, non sei se me permite que lle conteste. Ten vostede as emendas, citei os artigos que se aceptaban, do 48 ao 114 incluído a 100. Porque entraron dúas emendas distintas. O artigo 100, que é da moción de urxencia que cito ahora, e do 48 a 114. As que se aceptan. Que artículos se aceptan en definitiva? Porque tampouco son tantos na emenda do deputado non adscrito. Así lle contestei da outra vez, pero como non me entendeu, así fixo no revés. A 48, 58, 74, 100, 102 e 114. Sí. Non vamos a ter comida. Bueno,
No propio artigo... Pode volver a repetir? Artigo 48, 58, 74, 100, 102 e 114. 100 anos atrás. Sí, sí, sí. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, eu creo que hai incongruencias na redacción dos propios artigos que eu creo que deberían ser subsanados antes de someter a votación, pero parece que isto xa está acordado. A parte que isto, evidentemente, tratándose dun acordo que require maioría absoluta e, polo tanto, ditame o informe do secretario xeral da Deputación Provincial, proposta que se ve alterada no seu contido e que, polo tanto, non está informada, nós non podemos votar a favor desto. A parte de outras cuestións importantes como cando se entende que entre en vigor deste novo reglamento. É a aprobación definitiva e, polo tanto, entrada en vigor inmediata, é a aprobación inicial e iniciase todo o... Que é o que propoñen vostedes? Que entre en vigor mañán? Que entre en vigor despois de outro procedimento? É dicir, isto non é serio. É dicir, evidentemente non cumple ao meu entender, cos preceptos necesarios para someter a aprobación unha vez aceptadas esas enmendas sin ser valoradas legalmente pola instancia, polo órgano, servicio ou como se queira chamar competente para facelo e que ademais, se non me engano, é preceptivo. Sí, en contestación á súa pregunta tamén lle vai no propio texto do regulamento. Explica o prazo de exposición e cando entra en vigor. Pero eu gustaríame facerlle unha pregunta, porque o texto íntegro, sin as enmendas, xa se trouxo a debate na sesión plenaria anterior. E consta no expediente informe xurídico asinado polo señor Castiñeira. Daquela, vostedes non nos lo deixaron votar dicindo que incumplía o procedimento. Cando alegamos que o procedimento si se cumplía, non nos escoitaron e deixáronos sobre a mesa. Eu agora, como normalmente estou bastante acostumbrada ás súas intervencións, pero teño que reconocer que nesta confundeume. Vostede, se sometera a debate o noso texto sin as emendas do deputado non adscrito, entendía entón que estaba informado como nosotros habíamos anunciado na sesión plenaria anterior e votaría a favor. Porque, mire, se a vostede non lle gusta o regulamento, vostede podría facer como deputado non adscrito e dicir, mire, relación de artigos que o Grupo Socialista modificaría ou redactaría de outro xeito, o 3, o 15, o 27 ou o 93. E igual que estamos facendo agora, pois chegaríamos seguramente a un consenso, porque o máis importante non é cuestión de redacción, é cuestión de tomar unha decisión, no de reforzar un órgano, por exemplo, ou no de cumplir a lei. Non hai máis. Vostede eso non o fixo, nin o Bloque Nacionalista Galego tampouco. Por eso digo que o regulamento do Grupo Provincial do Partido Popular por acción e do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista por omisión, que teñen o documento desde o 2015 e non lle cambiaron ningunha coma. Entón, se vostede non quere cambiar o regulamento, dígoi. Se o quere cambiar e non lle gusta algún artigo, dígoi tamén, que seguro que chegamos a un acordo. Simplemente, se o que quere é que tuvo que, con perdón da expresión, agora, votalo, e non ten máis fundamentación que dicir non, pois digoi tamén claramente. Chega un momento en donde nosotros non nos consideramos unha minoría, somos un grupo que ganamos as eleccións. Temos 12 deputados. Vostede toma decisións sobre o orzamento con 10 deputados. Nós temos 2 máis que ten vostede. Entón, nós o único que intentamos é que o que nos pedimos seña escoitado, e que o acordo que se tome no pleno se execute. A marxen de calquera consideración xurídica, que hasta si me apura, para entender isto non é necesario, é unha petición de sentido común. E se quere vostede chegar a un acordo,
chámenos. Cantelación de unha hora ou media hora, nos asistimos á reunión que se nos convoque. E tamén hai moitísimos exemplos que se poden poñer en riba da mesa. Pero, claro, non confunda, non confunda. Aquí agora xa non hai mecanismos de medo, porque ademais están practicando iso, non hai irregularidades, non hai, pois eses informes que a veces predín o que nunca nai de lera nun informe de asesoramento xurídico. Agora, simplemente di que non sabe o que está votando. Primeiro, que derogue o que está en vigor, cando é un dos artigos que se aportan no regulamento que vamos a aprobar. Despois di que cando entra en vigor e non o sabe, por eso non o vota, cando está recollido tamén expresamente nun dos artigos do regulamento. Despois di que non sabe que emendas acepto, repetinlo hasta en 3 ocasións, e sigue sin gustarlle. Simplemente, o que vostede non quere é que se cambie o regulamento. E unha vez máis, con total humildad, pois será o pleno desta institución o que se pronuncie. Aparentemente pode parecer un asunto sin importancia para os veciños desta provincia. E intentamos fuxir da explicación xurídica porque xa bastante cansos estamos de convertir en problemas xurídicos o que son problemas políticos. Pero certamente, se despois de 4 intentos, se despois de constancia na acción desde o 2015, ou se conseguimos que o regulamento se modifique, créame, aínda que despois vostedes o xudicialicen, que normalmente é o que suelen facer, o que no ganan do debate político pretenden ganalo nos tribunais, co correspondente paralización e bloqueo, pois, indudablemente, seguiremos traballando porque, ao fin e a cabo, iso é o máis importante. Agradezcolle a explicación moitas gracias, presidente. Voulle explicar, doña Elena, que só judicializamos unha cousa e ganámola, de momento. Unha, e ganámola. Tamén que lle quede claro. Pasamos á votación. Que vamos a votar? Eso sí que me quede claro. O regulamento seu, que as emendas dos artículos eses, non? Bien. Votos a favor do cambio do regulamento? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobado o regulamento. Seguinte punto. Rogos e preguntas. Hai unha pregunta. Señor presidente, unha pregunta. Do grupo non adscrito non hai ningunha, non? Preguntas non. A que presentei noutro pleno non me atrae este, non? Obviamente foi contestado naquele pleno e está na acta. No, bueno, non contestou, que ella utilizou pues eso, esas artimañas que tratamos de evitar. Gracias. Pero usted denuncio e o recurro. Sí, que xa o sei o que teño que facer, señor presidente. Gracias, xa me vou eu. Bien. Hai pregunta do Partido Popular sobre... É certo que no 2015 se lle ofreceu ao señor Manuel Martínez ser xerente de Suplusa e cobrar 90.000 euros? Vai contestarla o portavoz. A este grupo non consta semellante infamia. Hai outra pregunta do Partido Popular sobre Lugo Sala, creo que hace de Lugo, de que subvencións se lle concederon, así tamén tiña un plan ben empregado concedido. Vai contentar o diputado de Deportes. Concretamente, a esa pregunta, te digo que hai 4 anos en Lugo Sala non existía, xa vexo informada que está, pero, bueno, xe como se falou de deportes, creo que me vou satisfeito. No 2014, 0 euros, no 2015, 655, no 2016, 2.091, no 2017, 6.862 e no 2018, 7.000 euros. En canto ben empregado, non no 2014, non no 2015, non no 2016, non no 2017, non no 2018. Hai unha pregunta do BNG no sentido de referido ao proceso de selección para a explotación do Club Náutico Belesar, que tamén vai contestar o diputado de Turismo. Moitas grazas, compañeros do BNG, en relación á primeira pregunta que formulan, pois, dicirlles que entre o 31 de decembro do 17 e o 21 de febreiro do 18
31 de decembro, cando remataba o contrato da anterior adxudicataria, non foi posible acceder ás instalacións, dado que, despois de innumerables intentos e requerimentos a persona que tiña esa concesión, pois hasta ese día non foi posible. Todo ese proceder está a disposición dos diputados e de calquera persona que teña que quera consultalo cos correspondentes comprobantes. O que quere dicir que a iniciar un procedimento como debía de ser suficientemente aberto de publicidade por la premura de tempo, dado que a Semana Santa estaba moi encima, non foi posible. Fíxose, evidentemente, un contrato especial polo cual se convidaron a todas aquelas persoas, todas aquelas entidades que tiñan comunicado ao Departamento de Turismo intención de participar nese procedimento. En relación á segunda pregunta que dice cal é o motivo pola que dúas teóricas ofertas por invitación, aquí debe de haber algún malentendido porque este procedimento foi levado por dous servicios distintos da Diputación. A primeira parte foi levada polo Servicio de Turismo e a segunda polo Servicio de Patrimonio. E eses, en concreto, que esas dos ofertas que en concreto manifesta nas súas preguntas, quero entender que son as que están precisamente no Servicio de Turismo, e, de alguna maneira, aí debeu de haber, o solicitar ou revisar esa información, se debeu de non digo olvidar ou traspapelar, ni moito menos, se calquera justificación, calquera explicación está evidentemente documentada e a disposición para que os poda haber. Podo dicir que unha delas foi unha oferta que na mesma oferta, digamos, unha entidade fixo dúas ofertas e ningunha delas chegaba a cubrir os mínimos técnicos establecidos, e a segunda era dunha entidade que non, como obxecto social, non podía ser adxudicatario porque non se correspondía ao obxecto social co fin que se pretendía. E na terceira, cando foron os motivos por que se adxudicou a explotación deste negocio a esta persoa en particular e non nun concurso aberto. O concurso aberto xa está explicitado e expresado na primeira cuestión que se contestou, e se fai en base á legislación básica contida no artigo 93.1 da Lei 33/2003 do Patrimonio das Administracións Públicas, que establece que o outorgamento das concesións de maneais se efectuará en réxime de concorrencia, non obstante, pode acordarse ou outorgamento directo cando concorran os supostos previstos no artigo 137.4 desta lei ou cando se deren circunstancias excepcionais debidamente justificadas ou outro suposto que establece que se poda esteña reconocido nas leis. Evidentemente, a xustificación está sobradamente justificada e así entenderon tanto os servicios administrativos como xurídicos desta Deputación Provincial. Non sei se quere algunha aclaración máis. Como lle digo, o expediente ao completo está, e a xustificación e as fotografías e as demandas de comparecencia da anterior adxudicataria está tamén a súa disposición. Se non hai máis temas, levantamos a sesión.